el pleno ordinario del 28 de noviembre del 2024. O primeiro punto da orde do día, que é a aprobación do borrador da acta da sesión anterior, retírase da orde do día porque houve un problema técnico a hora de montar o videoacta, de asinar o videoacta. Entonces, traerase a aprobación na vindeira sesión. Punto segundo, é a dación de conta da información trimestral de execución orzamentaria correspondente ao terceiro trimestre do exercicio 2024. O terceiro punto da orde do día é a dación de conta do informe da Tesorería Municipal do terceiro trimestre de 2024 de cumprimento de prazos de morosidade, de acordo coa Lei 15/2010. E o punto cuarto, a aprobación inicial se procede do orzamento municipal para o ano 2025. Intentémonos asustar os tempos marcados. A primeira intervención vai comenzar o concelleiro de Servicios Económicos. Bo día a todos e a todas. Quero comenzar agradecendo a todos os partícipes na elaboración deste orzamento. Vou facer unha breve descripción do que son as magnitudes e o que consta no documento. Este orzamento que presentamos no día de hoxe ven a dar conta dunha programación da actividade económico-financeira do noso Concello. Buscamos a estabilidade orzamentaria, a sostenibilidade e prudencia financiera e a eficiencia na asignación dos nosos recursos. A pesar de ter a vixencia dun ano, encaixa dentro dun marco de políticas de carácter plurianual. É importante resinar que se trata do primeiro orzamento dende o ano 2020 dentro do novo marco das regras fiscais para as facendas locais, que ata o de agora estaban derogadas. Isto require dunha maior análise e da toma de decisións estratégicas en aras dunha boa xestión dos recursos. Así mesmo, é un acto de responsabilidade política e unha vantaxe para todos os departamentos poder comenzar o ano con un novo orzamento, sen ter que prorrogar o do ano anterior como ocorre en outros concellos ou institucións que vostedes gobernan. Este orzamento acada unha cifra consolidada de 73.725.421 euros. No referente ao do Concello, a cifra é de 70.125.000 euros, que, como viñamos comentando estes días nas diferentes comisións, vese alterado por un axuste contable, o cal de non terse producido asemellaríase máis ao orzamento do pasado ano. Está formado por dúas grandes áreas, a de ingresos e a de gastos. Comenzarei a exposición pola parte dos ingresos. Correspóndenlle a operacións correntes, que son aquelas que abarcan os capítulos do 1 ao 4, a cantidade de 53.767.000 euros, e operacións de capital, que son as conformadas polos capítulos 6 e 7, 16,3 millóns de euros. No capítulo 1 encóntranse os impostos directos. Acadan a magnitude de 19,5 millóns de euros. Incrementamos as previsións con respecto ao exercicio precedente, motivado polas modificacións levadas a cabo no IBI industrial, no BICES, e un proceso de inspección que se está a levar a cabo en materia de IAE. Pese a isto, seguimos sendo un concello que aposta por un modelo impositivo moi contido de cara á cidadanía de Arteixo. Exemplo disto é o IBI, que o temos no 0,4%, taxa mínima permitida por lei e a máis baixa de todo Galicia e de todo España, onde a media se sitúa en torno ao 0,6%, que ven a ser un 50% superior á nosa taxa. No capítulo 2 refírese ao que son os impostos indirectos, o ICIO. Orzamentamos a cantidade de 5,7 millóns de euros. Existe unha previsión de obras a executar tanto nos polígonos de Sabón, Morás, como no Porto Exterior que ascenden aos 240 millóns de euros. Trátase de proxectos que contan coa autorización administrativa. No capítulo 3, tasas, precios públicos e outros ingresos, orzamentase a cantidade de 12,6 millóns de euros. Previsión levemente superior á do ano pasado polo incremento da taxa do lixo. Este capítulo vese alterado pola contabilización do ingreso contable de 2,67 millóns do tema de Augarsa. Capítulo 4. Transferencias correntes,
15,3 millóns de euros. Aquí recóllense as achegas do Estado, das comunidades autónomas e do exterior. A previsión de ingresos por este concepto vai en liña ca estimada no exercicio anterior, levemente superior polo incremento que se nos comunicou na participación dos tributos do Estado e o incremento no plan concertado de servicios sociais. Aquí agradecer a colaboración do compañeiro Raúl, que, como sempre, pois, está disposto e nos aporta datos neste sentido. No capítulo 5, ingresos patrimoniais, 473.000 euros. Inclúe o canon de Pisa, o canon do parque eólico, os xuros do depósito a plazo fixo que temos ahora mismo e a remuneración dos saldos á vista das contas do Concello. No capítulo 6, alleamento de inversións reais, orzamentamos a cantidade de 500.000 euros, xa que valoramos distintas parcelas que posúe o noso Concello no entorno do polígono de Sabón. Ata aquí chegarían o que é as operacións correntes. Capítulo 7, transferencias de capital, 6,6 millóns de euros. Recóllense aquí as achegas do Estado, das comunidades autónomas, das entidades locais e do exterior. Prodúcese unha notable reducción na previsión con respecto ao exercicio anterior. Pese ao incremento das achegas por parte da Xunta de Galicia, 2 millóns de euros para a recuperación das augas termais do noso Concello, e estimar que se producirán os mesmos ingresos das entidades locais que no exercicio anterior, redúcese notablemente as achegas de Europa. Capítulo 8, activos financeiros, 40.000 euros. Aquí non sofre variación con respecto ao ano anterior, sempre se dota a mesma cantidad que é suficiente. Aquí recóllense as devolucións dos anticipos do persoal do Concello. No capítulo 9, pasivos financeiros. Esta baza que contemplamos nos últimos tempos e que ata o de agora nunca tivemos a necesidade de levar a cabo, permitirános afrontar con axilidade determinadas accións no caso de seren precisas, máis en este momento coas regras fiscais de novo en vigor, que impliquen, como vimos comentando, acometer decisións estratégicas na aplicación do artigo 12.5 da Lei Orgánica de Estabilidade Presupuestaria e Sostenibilidade Financeira, que non ven ser outra que encontrarlle acougo ao remanente de tesourería. Rematando con esta área de ingresos, podemos concluir que a saúde financiera do noso Concello é boa e que o porvir é esperanzador e que somos un Concello saneado. Paso agora a expoñer a parte dos gastos. A cifra do gasto, coincidindo, evidentemente, ca dos ingresos, sitúase por ano 2025 nos 70.125.000. Correspondente a operacións correntes, que son as do capítulo 1 a 4, 49,2 millóns de euros, e de capital, que son os capítulos 6 e 7, 20,8 millóns. Capítulo 1 está composto polos gastos de persoal, 16,07 millóns. Recóllense os custos de persoal en concordancia coas correspondentes modificacións na RPT derivada da creación e modificación do número de prazas dos distintos postos de traballo. Ademais, consígnase un 2% adicional en ausencia do proxecto de lei de orzamentos do Estado a fin de garantir a correspondente actualización retributiva toda vez sexa legalmente determinada. No capítulo 2 inclúense os gastos en bens correntes e servizos. 25,8 millóns de euros. Este capítulo reflite todos os compromisos de carácter contractual e outros gastos necesarios para o bo funcionamento operativo dos servicios e das prestacións. Increméntase o orzamento en un 10% sobre o ano anterior e ven a supoñer un 37% do total. No capítulo 3 incluímos os gastos financeiros, que son 223.000 euros, e recóllense, entre outros, os gastos destinados aos xuros de demora para atender posibles retrasos ou pronunciamentos judiciais que poidesen recibirse. No capítulo 4, as transferencias correntes, 3,9 millóns de euros. Recolle este capítulo as axudas económicas a diversas entidades deportivas e culturais do noso Concello, así como a de emerxencia social a familias, a achega para o servicio de transporte metropolitano, escolas infantís, centro de día, residencia de maiores, axudas comedor e un longo etcétera. No capítulo 6, recóllense os investimentos reais, 20,1 millón de euros. O contido íntegro deste capítulo está recollido no anexo de investimentos, documento que tivemos a oportunidade de compartir e comentar nas distintas comisións levadas a cabo estes días e que reflite un plan plurianual de inversións. Capítulo 7, transferencias de capital, 739.000 euros. Inclúense aquí as subvencións para equipamento a entidades educativas, AMPAs e consellos escolares, a entidades culturais, subvencións para accesibilidade, eficiencia enerxética, etc.
No capítulo 8 sitúanse os activos financeiros, 40.000 euros, igual co de ingresos, e reflicte os anticipos concedidos ao persoal do Concello. No capítulo 9, pasivos financeiros, refírese ao importe destinado á amortización da deuda durante o exercicio, que no noso caso é cero, xa que o noso Concello carece de endebedamento. Este equipo de goberno ten ilusión e proxectos e seguiremos poñendo todo o noso empeño en que Arteixo siga sendo un concello de referencia para moitos outros. Gracias. Bos días a todos e a todas. Primeiramente, teño que dicir que non me parece serio nin respetuoso que se convocase un pleno extraordinario para o pasado mércores día 20 e minutos antes de dar comezo se teña que acordar a suspensión do mesmo como consecuencia de que non se nos achegase a documentación relativa ao orzamento en tempo e en forma. Se os concelleiros e concelleiras da oposición xa non contamos con ningún tipo de asignación que nos permita poder dedicarnos con plenitude e desenvolver as nosas funcións tal e como nos gustaría e como tamén lle gustaría a veciñanza que nos elixiu para iso, onde a maiores da dificultade que supón temos que compaxinar e coordinar os nosos traballos coa labor e as funcións que desempeñamos como concelleiros desta corporación municipal, aínda por riba temos que sufrir a insensibilidade deste goberno que, aínda por encima de ocasionarlle un gasto ao Concello e a veciñanza de máis de 1,5 millón de euros en salarios, tal e como se detalla na proposta orzamentaria que se presenta hoxe a este pleno, pois nin tan sequera foron quen de presentar a proposta orzamentaria a este pleno en tempo e en forma. A proposta orzamentaria para o exercicio 2025 chega tarde e fora de prazo. Que non se diga que o pleno extraordinario do pasado mércores para tratar os orzamentos se suspendeu por culpa do Grupo Municipal do PSOE, que foi quen solicitou a suspensión, xa que neste caso tiñan os membros do Grupo Municipal do PSOE toda a razón, xa que o día antes do pleno, ás 7 da tarde, aínda nos estaban enviando documentación relativa aos orzamentos que se debían tratar e debater ao día seguinte. Eu estaba disposta a celebrar o pleno, xa que despois de facer o esforzo na medida do posible de revisar e estudar toda a documentación, non me parecía xusto suspender o citado pleno minutos antes da súa celebración. Igualmente, repito, entendo e comparto neste caso a postura e o cabreo do PSOE, xa que isto non é a primeira vez que sucede e, polo tanto, non é de respeto aos concelleiros desta corporación. É verdade, e tamén o quero dicir aquí que, polo menos no que a min se refire, que tanto o concelleiro de Economía como os funcionarios e funcionarias sempre estiveron en disposición de colaborar e aclarar calquera cuestión, pero non se trata diso, senón que precisamos contar coa documentación con máis marxe de tempo para poder realizar o noso traballo e poder preparar os plenos como desexamos facer. Deberían ter vostede un pouco máis de respeto cara aos grupos da oposición, e digo isto cara a vostedes e tamén cara a todos os equipos de goberno nos diferentes municipios, sexan da cor que sexan, porque esta situación, por desgracia, non pasa só en Arteixo, senón que tamén sucede noutras moitas administracións locais. Non deben esquecer vostedes, señores do equipo de goberno, que nós, aínda que neste momento sexamos concelleiros da oposición, temos o mesmo dereito que vostedes de desenvolver e de desempeñar as funcións que nos encomendou a veciñanza de Arteixo. Hoxe son goberno, pero a mellor dentro duns anos son oposición e seguro que lles gustaría recibir un bo trato o mesmo que nos gustaría a nós. Logo, tamén teño que dicir que non entendín a postura do PSOE en negarse a celebrar o debate dos orzamentos en pleno extraordinario. Digo isto xa que foi precisamente o grupo do PSOE que o ano pasado solicitou en pleno celebrar o debate dos orzamentos nun pleno extraordinario, como único punto na orde do día. Non digo isto como unha crítica, senón que o digo porque a vosa postura do mércores para min neste caso foi incoherente en relación ao solicitado ano pasado. Cito isto principalmente porque eu tamén considero que o debate dos orzamentos deberíase de levar a cabo nun pleno extraordinario e a poder ser como único punto na orde do día. Ao final, isto que vai suceder hoxe aquí é o que quere o Partido Popular de Arteixo, un pleno interminable de horas e horas que se converte nun mitin en modo espectáculo. Un pleno que ao final non verá case ninguén xa que quen se vai a poñer a ver un pleno de 7 ou 8 horas.
Dito isto que debía dicilo, dou paso a comentar sobre a proposta orzamentaria que se trae hoxe a este pleno. O orzamento é o documento máis importante que se pode traer ao pleno, un documento imprescindible para o bo funcionamento da administración, para o progreso do municipio e para mellorar a calidade de vida dos veciños, un documento que permite deseñar as condicións e posibilidades de acción municipal, un documento que o Goberno ten a responsabilidade de deseñar e, dado que conta con maioría, salvo sorpresas, iría adiante. Que o Goberno teña a responsabilidade de deseñar o documento orzamentario non quere dicir que teña outorgado o poder de exclusividade. Digo isto porque o equipo de Goberno do Partido Popular non conta para a súa elaboración co resto de grupos desta corporación e tampouco conta coa opinión e coas achegas das numerosas entidades veciñais coas que conta o municipio de Arteixo. O Goberno utiliza a maioría absoluta coa que conta para afastar os demais grupos municipais e para afastarse da veciñanza. E o noso grupo non comparte este xeito de proceder e de traballar. Non teño ningunha dúbida que o documento orzamentario sería moito máis representativo se se tivese contado e escoitado as diferentes sensibilidades e as diferentes entidades do Concello. Mesmo era tan sinxelo de escoitar aos diferentes grupos da corporación, en consecuencia tamén a veciñanza, se simplemente se tivese en conta os acordos acadados nos plenos desta corporación. E aquí non hai excusa que vaia, xa que estamos a falar dun orzamento de 70 millóns de euros que, consolidado, supera os 73 millóns. Chegará o momento de que os mesmos orzamentos que lle están permitindo gañar as eleccións faganlle perder como consecuencia da súa autocracia. O proxecto de orzamento consolidado que se presenta para o exercicio 2025 prevé ingresos por importe de máis de 73 millóns de euros, un incremento de máis do 7% respecto dos ingresos previstos no orzamento consolidado do ano 2024. Aquí a verdade que non se pretendan colgar ningunha medalla, nin tampouco tentar enganar a cidadanía, xa que o sablazo en forma de subida de impostos e tasas á veciñanza ten moito que ver neste citado incremento, tal e como van a poder corroborar os veciños e veciñas de Arteixo a partir do mes de xaneiro nos seus recibos de cobro relacionados cos servicios municipais, principalmente nos recibos de servicios básicos como poden ser lixo, auga e sumidoiros. Enténdese como incremento dos ingresos para o exercicio do ano 2025 os sablazos en forma de impostos e tasas que aprobou o Goberno do Partido Popular no pleno de outubro utilizando a maioría absoluta coa que conta nesta corporación. Como me refiro ao orzamento consolidado Concello máis Sumarte, expoño o seguinte. A subida da tasa de auga un 5%, o que se prevé que supoña un aumento de ingresos de 180.000 euros anuais que saen dos petos de todos os veciños e veciñas de Arteixo. No presuposto de ingresos do exercicio 2024, no capítulo referente a ingresos de tasas, prezos públicos, etc., tiñase unha previsión de 10 millóns de euros e no orzamento que se presenta para o próximo ano faise unha previsión de máis de 12 millóns de euros, é dicir, un incremento de ingresos neste capítulo de máis de 2 millóns de euros. Aquí, neste incremento que se prevé de máis de 2,5 millóns de euros, ten moito que ver a subida do recibo do lixo e máis dun 28%, que tamén se aprobou no pasado pleno do mes de outubro entre a subida de outras tasas, recadación e incremento de ingresos a costa do peto da veciñanza. Logo, véndenos que somos un concello rico, pero máis ben deberían vender vostedes que están a converter o Concello de Arteixo nun concello onde únicamente van a ter cabido ricos. No presuposto de ingresos do exercicio 2024, no capítulo referente a ingresos de impostos directos, tiñase unha previsión de 17 millóns de euros e no orzamento que se presenta para o próximo ano fais unha previsión de 19,5 millóns de euros, é dicir, un incremento de ingresos neste capítulo de 2,5 millóns de euros. Aquí hai que decir que o importante incremento no capítulo de ingresos directos ano tras ano e orzamento tras orzamento ven como consecuencia de que a industria segue crecendo, o cal é unha moi boa noticia, xa que temos un maior potencial económico, o cal repercute favorablemente nas arcas municipais, pero tamén debería repercutir favorablemente nos petos da veciñanza, especialmente daqueles que máis o necesitan. Pero xa quedou claro... Mira, ajustamos los tiempos también al mismo que dimos a Emilio. Ah, vale. Ya llevas 5 más 4, ¿vale? Vale, vale. Vale, sí, vale, perfecto.
Pero xa quedou claro no pasado pleno de outubro que vostedes diso non entenden, aplican rodillo, suben tasas e impostos nos servizos básicos. Logo, imagínense vostedes se o municipio de Arteixo chegase a contar cun plan xeral de ordenación municipal. O crecemento de Arteixo sería aínda moito máis maior a todos os niveis e sería un crecemento ordenado e sostible, nin as vivendas no medio da industria, nin a industria no medio das vivendas. Paro aí e despois sigo na segunda. Gracias. Sí, bo día a todos e a todas. Ben, volvemos un ano máis a debatir aquí os orzamentos que preparou o goberno local, porque non son da corporación, son do goberno local, neste outono para o ano que ven para o exercicio 25, sin que de verdade que o BNG vexa ningún proxecto de futuro para o noso concello. Un orzamento, seguímoslo dicindo, continuista, que en ningún concepto, en ninguna partida, vexamos algo diferente, novedoso, ningunha inversión, ningún investimento do que podas decir isto ten visos de crecemento de futuro. E é que o orzamento está cheo de partidas económicas engordadas, bolsas ás que se lle meten cartos, pero sin ningunha idea, sin ningún proxecto no seu interior, cheas de cartos e baleiras de contidos para o noso concello. Un concello como o de Arteixo que, como xa teño reiterado, ten o orzamento máis alto despois das 7 cidades, ten o orzamento máis alto do noso país. E ten que apostar por un futuro para a súa xente, para os arteixáns, para as arteixás, e o futuro, a verdade que debería comezar xa, sin máis dilación, no ano 25, pero vemos que isto non vai ser posible. Nun país como o noso, e no tempo no que vivimos, no que é tan importante que saiban de nós, que nos coñezan, e porque se non se nos coñece, non existimos, non pode ser un documento orzamentario onde, por exemplo, a partida de turismo estea rozando o ridículo con apenas 190.000 euros dos 726.000 do ano pasado. Este ano leva un 0,27% no orzamento. O turismo debe ser un deses piares fundamentales e aínda que Arteixo sexa un concello industrial, temos que apostar polo turismo como un factor económico importante de crecemento con capacidade para xenerar grande cantidade de recursos e riqueza, porque Arteixo ten esa capacidade. Pero está claro que este goberno non aposta como apostan a maioría dos concellos e administracións públicas neste campo. E a maior demostración é que temos a oficina de turismo pechada desde hai anos porque este goberno só aposta polo turismo e abren a oficina cando reciben unha subvención. E así non é, señor alcalde. Polo que sí apostan neste goberno é por subir os impostos. Tivemos un claro exemplo o mes pasado, no que foi un pleno basicamente recaudatorio. E tendo en conta que o concello é dos que teñen a fiscalidade máis alta da comarca, deberíase notar nos servizos e no investimento do concello para o ano 25. Todo aquilo que se cobra débese revertir na sociedade na que vivimos. Polo que tamén apostan é por subir os cartos da partida do goberno local. Esa sí que se sube porque, bueno, o goberno local traballa moito. No ano 23, os orzamentos marcaban 807.230 euros. Os orzamentos do 23. No ano 24 marcaban 1.365.000. E para o ano 25 marcan prácticamente 1,5 millón. Co cal prácticamente se dobla en 2 exercicios. E repito, prácticamente se dobla en 2 exercicios. Isto de recibo, eu pregúntolle se a sociedade arteixán, se aos arteixáns, isto lle é de recibo. Este ano, con respecto ao ano 24, o goberno vaise subir ese soldo, como decíamos, un 16%. Cando o incremento dos ingresos do concello son un 7,25%. E está nos informes.
Por certo, en teoría ao persoal municipal se lle sobe un 2%, aínda que segundo informes esta cantidade se excede. Por que non se lle sobe un 16% ao persoal municipal? Aforraríamos moitos cartos en certos departamentos que reparten gratificacións e productividades, perdón. Pero hai unha partida que sobe máis do 16%, que é a de propaganda. Esa sobe nin máis nin menos que o 57%, pasando de 175.000 a 275.000 euros. Poderíamos pensar, isto xa non se pode superar, pero sí que se pode superar. Hai unha bolsa neste ano 24 que contén 125.000 euros e que proxectamos para 2025 nada máis e nada menos que 3.290.000 euros. Multiplicamos por 26 a partida do ano pasado e chámase xurídicos e contenciosos. Que sabe o goberno local do señor Calvelo para multiplicar esta partida por 26,5 veces? Que vai suceder no ano 25 para engordar este programa? Pero non se aposta así, como decíamos, polo turismo, pero tampouco pola cultura, onde as maiores partidas as levan festas como o Antroido, o Nadal ou a Feira Histórica, que prácticamente quitan ou restan ou suman, como queiran chamarlles, prácticamente o 50% de toda a promoción cultural. Deberíanse sacar estes festexos para outros programas e apostar por promocionar socialmente a cultura con tantas e tantas organizacións culturales do noso concello que elas sí apostan e de onde se quitan grandes cantidades de eventos, de artistas, etc. etc. Estes eventos, como os tres que comentei, cunha orixe posiblemente cultural, hoxe en día non deben formar parte da cultura. E poñemos, por exemplo, porque non se sobe o destinado para a escola de música. Un exemplo, que hai varios. Por que non se sobe o capítulo destinado á escola de música, por exemplo, ese 16%? A partida desta escola é a mesma que a do ano anterior. Poderíamos pensar que sí se aposta polo deporte, por exemplo. E as asociacións deportivas e deportistas, pero tampouco se aposta por eles. É así porque, ademais de continuar coas subvencións nominativas, que en realidade deberíanse meter dentro dunha subvención de concurrencia competitiva, lévase 3 exercicios, o sea, 3 anos, sen aumentar as cantidades dedicadas ás subvencións por concurrencia competitiva. Nos últimos 5 anos, as subvencións de concurrencia van inversamente proporcionais ás nominativas. Canto máis suben as nominativas, menos cartos teñen as de concurrencia competitiva. E así, deste modo, cada vez teñen menos cartos as asociacións deportivas que van a este tipo de subvencións. A vida sube, os IPC soben, o salario do goberno local sobe un 16%. Por que non se sube a partida de subvencións un 16% en vez de telas estancadas ao longo destes 3 últimos anos? O BNG opta porque se suban estas partidas, ese 16% do que tanto estamos a falar, como o que se sube o soldo o goberno municipal. Un goberno local do BNG nunca abandonaría deste xeito as entidades deportivas e municipais en xeral. O mesmo poderíamos dicir das subvencións destinadas á educación para os colexios e institutos. Surso, lo mismo que Noelia, lo mismo que Emilia. Vale. Acabo despois logo. Sí, gracias, alcalde. Comezar por agradecer o traballo que todos os traballadores desta casa fan todos os anos para traer este documento a aprobación. Por lo tanto, no nome do interventor secretario, agradecerle a todos os traballadores o traballo que fan e ao mesmo tempo poñer encima da mesa a falla de colaboración e de respeto polos grupos da oposición que tivo
o grupo de goberno que en vez de facilitar o traballo e dar as explicacións oportunas, semella que están máis ocupados en ocultar e non explicar aquilo que logo si explican nos medios de comunicación. Non se nos din algunhas inversións onde van a ir e logo salen reflexadas nos medios de comunicación. Esa é a forma de actuar. E, por certo, o que decía a voceira da alternativa, nós, evidentemente, pedimos que se deixara encima da mesa o punto de aprobación do orzamento, porque non tiñamos a documentación, tal e como di a lei, non pedíamos o aplazamento do pleno, solo deixar ese punto de orde do día encima da mesa, e logo a celebración a decidiu o alcalde. Nós, evidentemente, seguimos apostando porque isto sexa un debate único e exclusivo dunha sesión na cual podamos explicarnos con tempo, non como agora que se nos restringe pois esa capacidade de poder debatir. Hoxe o grupo de goberno ven a aprobar un orzamento de máis de 76 millóns de euros, sumando de Sumarte, un orzamento que está ao nivel de cidades casi como Ferrol ou Pontevedras. É dicir, estamos cun orzamento casi igual que cidades que teñen máis do doble, casi o triple de poboación que ten Arteixo. Un orzamento que duplica o que teñen povos como Vilagarcía ou Narón, que son maiores de máis poboación que o noso, o que dá a entender a capacidade económica que ten a súa disposición o grupo de goberno para poder atender as necesidades da cidadanía arteixá e a capacidade que ten de facer multitude de inversións e poder dotar duns servicios de calidade aos nosos cidadáns. Se facemos unha análise da capacidade de inversión no noso Concello durante os 14 anos de goberno do Partido Popular con datos dos propios Concello, dos diferentes orzamentos, o grupo de goberno actual tuvo a súa disposición máis de 190 millóns de euros en inversión real para facer obras e infraestructuras. 190 millóns de euros. É dicir, máis de 1.100 millóns das antiguas pesetas. E digo isto porque non se lle pode pedir o mismo nivel de xestión a quen dispón dun soporte económico moi potente que a quen ten que facer números e pedir colaboración de outras administracións para poder, por exemplo, asfaltar un camiño como pasa en moitos concellos. Non é mesmo ter que atender a unha familia de 5 persoas cun salario de 1.500 euros na casa, un único salario, e facer números para chegar a fin de mes, que ter un salario de 12.000 euros ao mes e non ter que pararse no que se gasta, nin o que se deixa de gastar, xa que, aínda que os tiraras, pois a túa familia tería asegurado un benestar. A pregunta é, como un concello como o noso, con 76 millóns de orzamento, o ano pasado de 66, pode deixar sen becas comedor a familias e non se que a necesitan por falla, evidentemente, de fondos, como pode ser que se suplementen e modifiquen créditos para cuestións menores, ou que se faga unha pista multixogo, se desmantele e se construa unha nova e se deixe a familias con dificultades económicas sen fondos para poder darlle de comer aos seus fillos. Esa é a pregunta do Grupo Socialista. Me gustaría poder desmontar algunhas das falacias vertidas polo alcalde de Arteixo cando insulta ao presidente do Goberno de España dicindo que lle rouba aos nenos e aos maiores deste concello. Se un analiza o capítulo de ingresos, o capítulo, como decía o Concelleiro de Economía, de transferencias correntes, e sen entrar noutras partidas, simplemente nesa, podemos ver como o Goberno do Estado transfire en tributos do Estado 10.300.000 euros a Arteixo. E xa sei que o alcalde dirá que estes son fondos que pertenecen ao noso Concello e que son para financiar os nosos servicios. Estou de acordo. Pero saben vostedes canto destinaba a Arteixo o goberno de Mariano Rajoy no 2017? O seu último ano de goberno? 5.600.000. A metade. Xusto a metade. Que tamén pertencían ao noso Concello, señores do Partido Popular. Este goberno, que vostedes din que lle rouba a Arteixo, transfiren tributos do Estado o doble do que transfería o goberno do Partido Popular de 5 a 10 millóns de euros. E xa non vou a falar dos máis de 2 millóns de euros que chegarán do goberno do Estado na xestión dos fondos europeos para o noso capítulo de inversións de 2025. Pero poderíamos falar tamén de outra administración que, segundo o noso alcalde, lle rouba ao noso Concello, a maligna Diputación da Coruña. Saben vostedes canto aporta no capítulo de transferencias corrientes dita a Administración ao Concello de Arteixo? 1.295.000 euros. E xa sei que estes fondos son do Concello de Arteixo, como dirá tamén o alcalde, pero saben vostedes canto consideraba o goberno do Partido Popular na Diputación da Coruña no último ano de goberno, no 2015, o último goberno que ademais pertencía ao goberno, o señor Carlos Calvelo? Canto merecía? 250.000 euros. 5 veces menos. E non vou a falar tampouco dos 2.400.000 euros que recibirá no capítulo 7 de transferencias de capital da Diputación, cando no 2015 recibía 570.000 euros, unha terceira parte. Iso é o mal que se portan as institucións gobernadas polo Partido Socialista co Concello de Arteixo,
dende o Goberno Central e da Diputación, e o ben que se portaban cando gobernaban os do Partido Popular. Os papéis calan bocas. Cousas que deixeixo comentar dos orzamentos. Dende o Grupo Socialista seguimos sen entender como entidades deportivas que teñen escolas deportivas, con multitude de nenos e con deportistas, en algún caso de éxito internacional, reciben do Concello a metade de subvención que recibe un deportista único individual por poñer o nome do noso Concello na súa indumentaria deportiva. Como pode ser que o Clube de Fútbol de Meicende, con 400 nenos xogando, reciba como subvención nominal do Concello de Arteixo 15.000 euros e un deportista do mundo automobilístico reciba el só 50.000 euros? E xa non vou a falar das de concurrencia, porque a pesar de pedir os datos que chegaron, pois evidentemente non chegaron para o primeiro pleno, pero ahora sí, poderíamos decir que hai entidades que todos coñecemos o traballo que fan, como o Clube de Baloncesto Arteixo recibe 33.000 euros, o Clube de Balonmán 16.000, e todo isto comprado con 50.000 euros que lle dan a un só deportista que logo, evidentemente, prácticamente non ten actividade despois, nin escola deportiva, nin forma os nenos do noso Concello. E tampouco vou entrar no capítulo de inversións, e cada unha das partidas que suman nada máis e nada menos que 20 millóns de euros, porque o Grupo de Goberno non ten a ben facilitarlle aos grupos de oposición todos os proxectos ou memorias valoradas destas partidas. Se nos dan algunhas, pero outras se nos dicen, bueno, esta partida de 1 millón de euros va a ser para expropiacións, pero non se nos dicen para que expropiacións van a ser, e así en multitude de partidas, e, polo tanto, non sabemos exactamente a onde van a ir estas partidas de inversión. E tamén me gustaría dicir onde están as mocións que aprobamos neste pleno, o decían anteriormente. Que se fai con elas? Por que non figuran despois nos orzamentos? Onde está a partida para mellorar e volver a sumar novo persoal no Centro de Información á Muller? O aprobamos aquí. Por que non ven reflexar os orzamentos? Por que non se creou máis? Onde está as inversións necesarias? Por exemplo, vou falar de cuestións que se aprobaron fai pouco. Onde está a inversión que se dixo que se iba a facer en Bordoa para mellorar a súa mobilidade? Onde está orçamentada a residencia de maiores que tamén se aprobou aquí? Onde está orçamentado o Pazo dos Deportes que tamén se aprobou aquí? Onde está a Casa das Artes que fai xa moitísimos anos que tamén se aprobou aquí e que había un compromiso por parte do Grupo do Goberno? Evidentemente, se aproban mocións simplemente por quedar ben e despois pasan a historia sen facerse. Saben do que non se esquece nunca no Partido Popular? O decían anteriormente. Dos seus salarios. Dos salarios do alcalde e dos seus concelleiros e tamén dos seus asesores a dedo, que suben ano tras ano nada máis e nada menos que se orzamentan este ano 1.194.000 euros en salarios para vostedes. Saben canto se dedicaba no ano 2011 nese denostado goberno que tiña capacidade? Que tiña 300.000. 300.000. Esa era a cantidade que tiñan para poder dedicarlle ao persoal concelleiros e persoal e asesores que tiñan a súa disposición. Hai unha cuestión esencial para nós, para o Grupo Socialista, que é todo o que é a inversión en materia social. Ao final, isto é o que move ao Partido Socialista e vemos que no orzamento do 2025 o programa de asistencia social primaria, un programa que eu creo que esencial, era de 7 millóns ou é de 7.717.000 euros, o que supón un descenso de máis de 1.800.000 euros, xa que no 2024 este era de 8.999.000 euros. Este descenso nun orzamento que medra de 66 a 76 millóns de euros, pois, evidentemente, vou acabar xa, é un porcentaxe, pois, evidentemente, maior, que pasa de ser dun 13,6% a ser do 10,1% do orzamento. E isto é máis que suficiente para anunciarles que o Partido Socialista votará en contra dos orzamentos. Nada máis e moitas gracias. Pois ben, vou tratar de resolver algunhas das cuestións aquí planteadas nas que non estou casi nada de acordo. Pedir disculpas, como xa pedí no seu día, do tema da documentación, vale? Para eso estamos neste pleno, tuvestedes o tempo suficiente, entendo que agora, para ver a documentación, e xa sabedes que non foi culpa do noso grupo de goberno, vale? Porque trátase de poñelo en dúda, tal, non foi culpa nosa. Houve que facer unha modificación, bueno, xa sabedes como foi o tema. Dicía Noelia, opinión, que non temos en conta a opinión dos veciños para elaborar estes orzamentos. É totalmente, totalmente falso. É un erro acometer
esa afirmación, en canto que sí que nós nos preocupamos da nosa veciñanza e así non lo fan a saber pois, cando teñen que facer. Do tema que tamén facía Xurxo a afirmación esa, a fiscalidade máis alta de toda a contorna. Gustaríame que o explicara na seguinte intervención, porque ir a esa guerra cun tirachinas, creo que é un erro. Creo que é un erro, porque teño un estudio económico, hai un estudio económico feito, e reflite que o Concello de Arteixo é o concello con menos carga fiscal á súa cidadanía. Teño un estudio económico aquí a disposición vosa, a disposición da prensa ou de quen faga fallo. A carga fiscal, vale, hai dous tipos de fiscalidade, vale, de tasa fiscal. A parte da industria é a parte que afecta ao pobo. Da parte da industria, unha cousa é a tasa e outra cousa é a magnitude, a cantidade. Nós somos o concello, o quinto concello de España en produción industrial. Un dato que vostedes probablemente non saiban. Está Madrid, Barcelona, Bilbao, Alcobendas e Arteixo. Quinto concello en produción industrial de España. Non é o mesmo aplicar unha tasa dun 2%, por exemplo, a 2.000 millóns de euros que a unha tasa dun 20% a 200. Evidentemente, a cuantía é superior. Daquela, quere dicir que nós cunha tasa moi reducida obtemos o mesmo ingreso que a outros que teñen que facer unha tasa moito superior. Eso no eido industrial. No eido que afecta aos cidadáns, vale? Cales son os principais impostos que pagan os veciños? Pois o IBI urbán, o IBI rústico, o ICIO e o imposto de transmisión ao rodaje dos coches, o imposto de vehículos de transmisión mecánica. Aplicando a fiscalidade que ten Oleiros, por exemplo, vale? A recaudación deste concello sería 2.636.000 euros máis, é dicir, un 41% máis. Vale? Aplicando a política fiscal de Oleiros un 41% máis. Aplicando a de Culleredo sería un 29,55% máis. Aplicando a da Coruña un 23,22% máis. Cambre un 12,74%, Sada un 7,37%, Pontevedra un 37,97%, Vigo un 90,58%, é dicir, o doble, ou Ferrol un 38,11% máis. É dicir, que Arteixo é donde menos presión fiscal hai en media de todo Galicia. Cabe dicir tamén, e hai que reconocelo, que Carballo está á altura da presión fiscal de Arteixo. Vale? Daquela, cando falen de presión fiscal e queiran vender todo eso, fágano con datos, por favor, fágano con datos. O tema que decía Raúl de gastos xurídicos que se incrementa un 700.000%, vale, está explicado todos estes días que se debe a un axuste contable, que é o axuste de Augarsa, vale, Raúl? Ou, perdón, Xurxo, perdón. Tema de cultura, non se aposta polo cultura, non se gasta, podemos facer comparacións co que se gastaba anos que vostedes facían, o sea, que formaban parte do goberno, pero por darlle un dato, o que gasta este concello en cultura, gasta 150,82 euros por habitante, mentras que Cambre gasta 82, Oleiros 110, Carballo 108 e Culleredo 102. É dicir, máis dun 50% que calquera dos concellos. A Escola de Música, gustaríame saber canto tiña de subvención no ano 2010. Agora, a Escola de Música simplemente esta agrupación ten unha subvención de 32.000 euros. Que máis? Presupostos continuista, nada novedoso. Bueno, pois é unha opinión persoal, deixémosla aí. O PSOE, becas comedor, tributos do Estado. Só faltaría que non tuvéssemos participación nos tributos, e, bueno, está ben que nos vendan os favores do equipo do goberno, está ben, pero inversión en materia social, un descenso, non estou nada de acordo.
o descenso en asistencia social, se o fai en comparación co do ano pasado, é debido ao capítulo 6. Vale? A edificación que se fixo ano pasado, este ano, evidentemente, non se fai. Pero en asistencia social, para que o teña a ben, nos últimos 4 anos investironse en gasto social a cantidade de 32 millóns de euros. 32 millóns de euros nos últimos 4 anos. Dentro desta área de gasto atópase o noso centro de maiores, onde contamos con 32 plazas para xente empadroada en Arteixo. Dende a súa apertura, alá polo 2015, este Concello leva investido a cantidade de 7 millóns de euros. 7 millóns de euros. Este centro tamén conta con a escola infantil e un centro de día. Dispoñemos tamén de centro de atención temperá. Temos dinamización en todos os centros sociais de todas as parroquias e contamos con un contrato de axuda no fogar, que é o maior contrato do Concello, por 2.575.000 euros, o cal se lle aplicou unha subida de case 1 millón de euros nos últimos 3 anos. Tamén contamos con conciliación no balneario, meicende e servicio comedor a domicilio, axudas de emerxencia social, etc. Nos últimos 4 anos, a cantidade destinada a axudas de emerxencia social, de mobilidade, axudas a escolas infantís e entidades sociais que traballan con persoas de risco de exclusión social e de diversidade funcional no noso Concello supera os 4 millóns de euros. Estas cantidades estratosféricas refliten a importancia que lle dá ao noso Concello ao gasto social. Triplicamos a media dos concellos da contorna. E vostede di que hai un descenso, tal, eso é de coña. Como estou fora de tempo, despois, se queres, comento o das nominativas, que me parece unha falta de... Estás en tempo, porque 5 más 4, como tú eu creo que é unha postura totalmente errónea o de cargar e ir en contra de 2 deportistas de élite que ten o Concello, vale, que firmaron un convenio de colaboración, participan na carreira popular, no Día do Deporte na Rúa, na campaña de seguridade, dan charlas educativas en todos os concellos de Arteixo, e non só subvencionamos eses 2 deportistas arteixáns, senón tamén que vendemos a marca Arteixo por todos os países do mundo, nun escaparate inmellorable. Dánselle subvencións nominativas a ASPACE, de Asociación con Parálisis Cerebral, a Cáritas, a DACECO, Asociación do Daño Cerebral, a PEN, Asociación de Enfermedad Mental, a todos os colexios de Arteixo, a todos os IES, a todas as escolas infantiles, a todas as AMPAs, a Asociación Agarimo, a Asociación Xuvenil Xiradela, a Banda de Música de Arteixo, a Orfeón de Arteixo, a Asociación Tropicalia, un longo, etc. As subvencións nominativas ascenden a cantidade de 358.650 euros, mentres que as de concurrencia, as de libre concurrencia, 3.436.000 euros. Neste orzamento que hoxe traemos aquí para a súa aprobación, van en axudas 4.700.000 euros. Canto era a cantidade, se acordan os compañeiros, no ano 2010? Porque se vamos a comparar, canto era a cantidade no 2010? 1 millón e pico contra 4.700.000 euros. Nada máis de momento. Bueno, eu xa comentei o ano pasado que non vou entrar a valorar a distribución das cantidades para cada capítulo e a comentar as diferentes partidas que se recollen no programa de gasto, xa que facer isto supoñería facer unha intervención de horas, dado que estamos a falar dun orzamento de 70 millóns de euros. Tamén dicir que, ao final, o proxecto orzamentario de gasto que se presenta non deixa de ser un copia e pega do proxecto do ano 2024. Simplemente se fan certas modificacións económicas nalgunhas partidas, polo demais é moi similar. Ao final, a previsión que ven presentando o Goberno para cada exercicio nunca resulta axustarse á realidade. Xa contamos con que se van a levar a cabo numerosas modificacións orzamentarias durante o exercicio e que o equipo de Goberno nos vai dicir que o orzamento é un documento vivo. É claro que o orzamento é un documento vivo, pero isto non quere dicir que se teñan que facer numerosas modificacións sustanciais ao longo do exercicio. Non estou a dicir que durante o exercicio non poidan xurdir cousas que impliquen a necesidade de facer unha modificación ou realizar algún axuste orzamentario, pero que non pode ser é que cada peche de exercicio teñamos unha execución orzamentaria que dista moito da previsión realizada no momento da súa aprobación. Se sucede isto é por falta de previsión, falta de capacidade de xestión e por carecer dun proxecto definido para o municipio de Arteixo.
Como xa dixen, eu non vou entrar a valorar cada partida do presuposto de gasto, pero sí quero comentar algunha cousa que vin e que me parece importante comentar. Primeiro, no referente ao capítulo 1 de gastos de personal, hai un incremento significativo en comparación co exercicio 2024, pero creo que está perfectamente xustificado e informado, ademais informado favorablemente pola técnica de persoal neste caso. O que sí decir que eu non estou de acordo coa amortización ou eliminación de 6 postos de traballo, xa que nós entendemos o que se debería de facer é dotar económicamente esas prazas no orzamento e sacalas a concurso. E tamén decir que no referente ao proxecto de plantilla para o ano 2025 recollese un total de 274 prazas, unha praza menos que no 2024. Segundo, no referente ao gasto en órganos de goberno tamén quero puntualizar que se propón un incremento de case 100.000 euros máis en relación co exercicio 2024. 100.000 euros máis para seguir nutrindo o que teñen montado entre soldos e dedicacións ao que logo temos que sumar os seus asesores como persoal eventual. Terceiro, no referente ao gasto do programa de recollida, xestión e tratamento de residuos, quero citar o importante incremento de gasto en 800.000 euros. Como se pode comprobar, o que segundo vostede sería unha ganga para o Concello e para a veciñanza, resultou ser un burato negro que hai que tapar subindo a tasa de liso a toda a veciñanza de Arteixo no próximo ano, case 28 euros máis a cada vivenda, afectando gravemente tamén as diferentes actividades económicas do municipio, como poden ser cafetería, restaurantes, supermercados, industria, etc. En conclusión, outra aventura fraudulenta do goberno do Partido Popular de Calvelo. Cuarto, no programa 231 referente á asistencia social primaria redúcese o gasto en máis de 150.000 euros, facendo un recorte de case 2 millóns de euros, pasando de contar cun orzamento de 9 millóns de euros no ano 2024 a contar con un orzamento de pouco máis de 7 millóns de euros para o próximo ano. Entre a reducción de outras partidas, doulle especial importancia a reducción de máis de 150.000 euros na partida de actividades socioculturais, pasando de 660.000 euros no 2024 a 500.000 euros para o 2025. No programa 171, referente a parques e xardíns, reducen a inversión en case 1 millón de euros en comparación co exercicio 2024. Aquí dá a entender que os parques e xardíns non interesan nin crealos nin mantelos. Parece que soamente interesan os parques e os xardíns cando se achegan as eleccións. Por certo, reducen o programa de parques e xardíns nun 1 millón de euros. Debe ser polo ben que temos os parques, os xardíns e as áreas recreativas que existen no municipio. No programa de gasto 312, referente a hospitais, servicios asistenciais e centros de saúde, que conta cunha partida de 54.300 euros para o exercicio 2025, decirlles que deberían acordar cos Sergas a cesión patrimonial dos centros de saúde de Arteixo, para que fosen eles os que pasasen a asumir a totalidade de gastos de mantemento. Con isto, poderíamos aforrar o diñeiro que se destina a este programa e tamén poderíamos ter un centro de saúde en Arteixo cunhas mellores prestacións. E sétimo e por último, quero facer fincapé no programa de gasto 432, relativo á información e promoción turística, xa que no proxecto que se nos achegou, onde se describe cada unha das partidas, xa que nin tan sequera aparece a contía total do programa en cuestión. O mellor non é que se trate dun erro, senón que atendendo á contía irrisoria que se lle otorga o programa de información e promoción turística xa se optou por tentar escondela. Xa tiñamos claro que a este equipo de goberno non lle interesa a información e moito menos a promoción turística, xa que nunca mostraron nin o máis mínimo interese en informar e promover o turismo no noso municipio. Pero neste proxecto orzamentario que presentan para o ano 2025 xa deixan máis que claro que nin van a facer nada en relación coa promoción turística no noso municipio, porque xa non se suprimiu directamente este programa. Digo isto porque o ano pasado este programa contaba cunha partida de 726.000 euros e para este ano prevese unha partida que non chega aos 190.000 euros. É unha auténtica mágoa que non crean vostedes no potencial turístico do noso municipio, que non crean nin poñan en valor o noso patrimonio natural e cultural. É unha mágoa que non queiran abrir o municipio de Arteixo ao mundo, xa que como consecuencia desta nefasta xestión en promoción turística estánse a perder múltiples oportunidades, tanto por o Concello como para a veciñanza.
Podería seguir comentando moitísimas máis cuestións e non menos importantes en relación co proxecto orzamentario que presentan hoxe este pleno. Ya fueron los tres más otros 3 minutos, ¿vale? Xa terminei? Sí, lleva 6 minutos. Bueno, pois quedaba meio... Ya. Vale, Xurxo. Veña, haberá que facer un resumo, unha recensión aquí de... Claro, en principio es 3 más 2, ¿vale? Ben, estábamos a falar no capítulo 1 da primeira intervención sobre as subvencións tanto de concurrencia como nominativas. Neste caso, poderíamos volver a falar das subvencións ás que xa fixo mención o concelleiro de Economía, as subvencións destinadas á educación para colexios, para institutos, que prácticamente non se moven. Antes comentamos de que a vida sobe, os IPC soben, e sería bon que estas partidas non se quedaran estancadas como si sucede para este ano 2025, non? Por certo, animamos ao goberno local que no canto de ano tras ano subvencionar nominativamente coles, institutos e escolas rurais cree unha concurrencia competitiva porque tanto os beneficiarios como os conceptos son sempre os mesmos, os xetos e as finalidades son sempre os mesmos desde hai anos. Por tanto, co ánimo de que concurran, non de que compitan, e doten esa cantidade, esa bolsa, cunha suficiente, emolumentos para cubrir as necesidades e polo menos con esa subida do 16%, igual que o fai co goberno coa súa partida. Decíamos antes tamén que acabamos de subir un sinfín de impostos, temos un orzamento de 70 millóns, vamos a falar do Concello, e as entidades que moitas veces son sen ánimo de lucro, onde a xente traballa por amor a aquilo que fan e vense afogados porque o goberno local non lle importan estas asociacións nin o seu traballo, senón subiríalles a cantidade, polo menos o IPC, a bolsa de subvencións. E a este goberno, xa digo, non lle interesan os arteixáns, iso sí, cando se consigue algo meritorio deportivamente ou culturalmente, pois daquela sí que hai foto. As necesidades básicas que un concello pode dar aos seus veciños e veciñas son, sen dúbida, tamén a xestión da auga e a recollida de residuos sólidos urbanos. Sen dúbida, temas que son difíciles de afrontar, non o poñemos en dúbida, mas no século XXI temos que ter previstos fallos tantos nas conduccións da auga para actuar rapidamente. Precisamos unha unidade de vixiancia maior que a que temos para que os feitos non se repitan como os do mes pasado de outubro. Pola súa banda, a recollida do lixo debe mudar tamén. Non chega a conter 5 contedores que garantan unha mellor depósito do lixo. Temos que facer unha mellor reciclaxe e, por tanto, unha mellor sostenibilidade do sistema. O BNG apostou sempre e aposta e apostará pola educación medioambiental da recollida do lixo. E as campañas divulgativas, neste caso, son fundamentais. Debemos reciclar e saber reciclar, aínda que Sogama queime e enterre os residuos que lle cheguen. O modelo Sogama, todo hai que dicilo, que non é o futuro. Pero se hai un programa fundamental tamén é o de asistencia social, donde os cartos redundan moi ben sobre os veciños e veciñas. Un programa que sempre ten que estar en continua mellora, aínda que vemos como descenden as partidas de actividades socioculturais, de subvencións de libre concurrencia. Todas estas partidas descenden, como xa ben dixo tamén a voceira de Alternativa dos Veciños. E, bueno, teño que dicir aquí tamén que un programa que sempre vai estar aí mentres non se modifiquen as súas condicións vai ser
o do Servicio de Axuda no Fogar. Por este concello pasaron moitas empresas e ningunha deu nin bo servizo nin logrou estabilidade coas traballadoras. E estamos falando de decenios xa, decenios. Nin siquiera dividir o servizo en lotes fai que se solventen os problemas. Nin tan siquiera subir o precio que se deu, nin que se fai, provoca un servizo adecuado ao que merecemos en Arteixo. O goberno ten que ser valente. E isto sí que sería un medio minuto. Acaba, vale. Medio minuto. O goberno ten que ser valente e municipalizar este servizo elemental para o noso concello. Comecen a estudiar esta municipalización. Este sí que sería un proxecto de futuro, como sería tamén que o concello liderase a outras administracións no traslado das torretas de alta tensión de Solemar, por exemplo. Hai proxectos que definen un camiño, pero non vemos neste orzamento ese camiño nin ese futuro. Máis continuistas e continuamos a perder un tempo precioso para meter Arteixo no futuro e no século XXI e por iso o noso voto vai ser en contra. Nada máis. Gracias, alcalde. Varias consideracións. Unha cousa é escoitar a cidadanía que un quere escoitar, e outra cousa é facer que a cidadanía poda expresarse libremente para poder chegar ao goberno e expresar aquelas cuestións que quere que se reflexen nos orzamentos. Aquí non hai orzamentos participativos, en todos os concellos se están facendo. Se deberan reunir os concellos veciñais, pero non se fai, porque o grupo do goberno prefire unha xestión moito máis caciquil, moito máis ligada a ven por aquí e pasa por aquí polo despacho, pero non fomenta esa participación real. Con respecto ao que decía tamén o concelleiro de Economía, non é unha venta de favores. Eu o que poño de manifesto é cando se di que o Goberno de España ou a Diputación roban os veciños de Arteixo, o que poño de manifesto é que gasta actualmente en transferencias. Estamos falando única e exclusivamente de impostos que transfire ao Goberno do Estado ou a Diputación ou que transfire ao Concello de Arteixo, que é o doble no caso do Estado que facía con Mariano Rajoy e 4 veces máis co que facía co Goberno de Diego Calvo, o señor Carlos Calvelo, na Diputación da Coruña. É unha realidade, por lo tanto, eu quería poñelo de manifesto. Con relación, por exemplo, nas inversións, eu sí que estou de acordo no que dicen os grupos, o resto dos grupos da oposición. Aquí hai un déficit absoluto dende a chegada deste goberno en materia de cultura, de dinamización, de comercio, de todo o que significa poñer vida neste concello. Creo que hai un déficit absoluto e unha falta de dirección política evidente, pero, bueno, é unha cuestión que ten que analizar o goberno do Estado. En canto ás inversións, eu voto de menos o que decía outro día o señor alcalde. Decía, por exemplo, na parroquia, no barrio da Esquipa, en Monteagudo, nunca se fixo absolutamente nada, pero volvemos a levantar a Plaza do Balneario. Cantas veces levantaron vostedes a Plaza do Balneario dentro do ano 2011? Pregunte aos cidadanos, cantos millóns de euros van gastados nesa praza, cando, por exemplo, na Esquipa non hai un euro de inversión. E vostedes din, na EMMA se mellorou moito. Se deron máis prazas, pero non se mellorou moito, señor Maceiras. Non se mellorou moito. Por qué? Porque non se fai esa inversión que se prometeu aquí de facer unha nova Casa das Artes para que haxa máis locales e poder mellorar a atención que se dá na EMMA. Porque se poderían dar máis clases, se poderían dar outras materias, se podría dar máis horario. Que fixo o goberno local? O que fixo é coller moitísima máis xente, pero reducir horarios e ter a xente sen unha mellora evidente. Se queremos mellorar a EMMA, mellorar as instalacións para poder logo dar mellores servicios. Eso é o que pensa o Partido Socialista. Con relación a vostede decía o tema da atención social. Se queremos apostar pola atención social, vayamos xa a segunda residencia de maiores. Vayamos xa. O demanda a xente, unha das maiores demandas que ten a cidadanía de Arteixo hoxe en día. Por lo tanto, se queremos mellorar eso, vayamos precisamente hacia esa segunda residencia maior, se vayamos hacia a municipalización, como pediu este grupo, do servicio de atención a domicilio, porque é certo que hai moitos cidadáns que todavía non teñen unha atención estando completamente sós. Eu teño un ao lado da miña casa. Completamente sós, sin atención de ningún tipo, sin que entren a poder formar parte deste sistema. E con respecto ao que decía tamén, eu non poño en dúbida que ese deportista merezca 50.000 euros ou 50 millóns de euros. Eu o que estou poñendo é equiparando e dando un equilibrio en que como pode ser que un deportista individual de élite que xa ten as súas patrocinios reciba 50.000 euros cando, por exemplo, como decía vostede, a PEN ou Cáritas ou as Paz reciben 8.000. O sea, o traballo que fai Cáritas se lle dá 8.000 euros. A un deportista por levar o nome se lle dá 50.000, ou a Xiradela, que se lle dan 8.500 co traballo que fai, para falar de outros ámbitos que non se xoga o deportivo. E logo o clube de balonmano, que todos coñecemos, ou que se lle dan 13.000 euros, o de natación, o de salvamento, o de natación 17.000, o de salvamento 16.000, e aí tamén hai deportistas que ganan títulos internacionais,
E tamén levan o nome de Arteixo por todo o mundo. Por tanto, falo de equiparar, non de que merezca un ou non merezca outro, senón de equiparar precisamente o que se dá e a quen se dá. Porque creo que aí sí que hai escolas deportivas, hai fomento do deporte, e creo que hai moitos nenos e moita xente involucrada dentro destes clubes. E logo hai un pecado que non se debe cometer. Comparar o orzamento do 2010, cando Arteixo contaba con 24 millóns de euros, co orzamento do 2025, cando ten 76, é dicir, casi 4 veces menos, eu creo que é un pouco de trampa. Evidentemente, un goberno con 24 millóns de euros de presuposto, tendo que darlle os seus salarios aos seus funcionarios, todo eso non ten a capacidade de inversión en todos os ámbitos que pode ter un goberno con 76 millóns de euros, que, por certo, volvo a repetir, é un goberno que debera de aproveitar esta capacidade inversora que ten. Decían aquí, eu creo que seguramente é o Concello de Galicia, non, seguramente non, é o Concello de Galicia que máis orzamento ten por habitante, seguro, seguro. E, por lo tanto, debería eso de redundar nunha maior inversión por habitante a nivel de benestar social. É iso que nos demandamos, que Arteixo sexa modelo a nivel social, porque ten capacidade de 76 millóns de euros por 30.000 habitantes. Ames, Carballo, Culleredo, Oleiros, concellos que están máis ou menos ao noso nivel de habitantes, están con 20 e pico millóns de euros, como tiñamos no ano 2010. Aproveitemos esa capacidade económica que nos dan as empresas que temos no noso entorno para utilizalo para darle unha mellor prestación social aos nosos veciños. Nada máis e moitas gracias. Vale, eu comparei co exercicio 2010 porque é o que hai referencia nos que vostedes gobernaban, porque vostede tamén fixo comparación a ese período. Entón, nada. Falar de o que o gasto social baixou con respecto ao ano pasado, o orzamento é totalmente erróneo. O sea, a diferencia que hai para baixo, o sea, é debido ao capítulo 6 de investimentos, que este ano, evidentemente, xa se fixo o ano pasado, non hai que facelo. Pero que 32 millóns de euros que gaste este Concello en 4 anos, 32 millóns de euros que gaste este Concello, para vos sexa algo paladí, cando é, o sea, gastamos 4 veces máis que calquer concello da nosa contorna. Pero, bueno, os pilares do estado de benestar non só é o gasto social, que aquí reflite que lle damos moita importancia, xa digo, 32 millóns de euros, cando temos 35.000 habitantes, casi 1 millón de euros por 1.000 habitantes, comparativamente, díganme, que concello da contorna fai semellante inversión. Despois dicía Martín tamén, a segunda residencia de maiores, desde o ano 2015, 7 millóns de euros levamos invertido na residencia de maiores. Este grupo municipal, este concello, en gasto non competencial, asume en torno a 8 millóns de euros todos os anos, gastos que non son da súa competencia. O da residencia de maiores, se nos dotan, o sea, non hai problema en facer a residencia. O problema que poden ter os cidadáns de Arteixo é aguantar o custo desa residencia, cando non é competencial, que as entidades superiores, que sí que teñen a competencia, que nos asignen os recursos suficientes. Vale, pero, como digo antes, temos moitas cousas que facemos ben, daquela, os pilares do estado de benestar son o gasto social, o emprego, a educación, a cultura. Pois ben, no eido do emprego, nos últimos 4 anos se investiuse a cantidade de 5 millóns de euros, dotándose este ano 1.410.000 euros. Arteixo contribúe de forma activa á creación de emprego, activando a actividade económica e axudando e orientando a aquelas persoas que se atopan en situación de desemprego. Contamos con talleres de emprego, programas de formación, de promoción económica a emprendedores, os cais tamén lle concedemos axudas, que superan os 2 millóns de euros nos últimos 10 anos. A labor que se está a facer, a pesar de non ter competencia en políticas activas, é fundamental. En maio do ano 2018, o número de desempregados era 3.600. E foise baixando ano tras ano para chegar ás 1.521 persoas, o último dato que temos de outubro. Mentras que a taxa de desemprego do Estado é un 33% superior á que temos nós. En educación, nos últimos 4 anos investimos en educación 11 millóns de euros. Este ano a partida ascende a 3.112.000 euros. Levamos adicando a axudas desde o ano 2015 a cantidade de 7 millóns de euros.
No noso concello danse subvencións a todos os colexios do municipio, a todas as AMPAs, concédense becas comedor, axudas á mobilidade, axudas para material, axudas para equipamento. Temos asinado un convenio con Agarimo de 45.000 euros anuais. Dispoñemos do servicio de madrugadores financiado polo Concello, etc. etc. Ademais de todas estas axudas, nos últimos 10 anos investimos máis de 5 millóns de euros nos nosos centros educativos. Levamos a cabo o proxecto de Ponte dos Brozos, que é a Aula do Futuro e Arteixo Innovación. Reformamos as 3 escolas unitarias, ampliamos os servicios da Escola Infantil de Villarrodrís e Barrio Novo e os patios das mesmas, e fixemos tamén e dotamos todas as cociñas de todos os colexios de Arteixo. No eido da cultura, vale, que gastamos moito máis que todos os concellos da contorna, orzamentas unha cuantía de 1,6 millóns de euros. A programación é moi variada, desde festivais musicais, obradoiros de teatro, de curtometraxes, de pintura, a feira histórica, que xunto co Festival de Sisalde forman parte dos días principais do ano para nós, para os arteixáns. Sin olvidarnos dos certames de poesía, os campamentos de verán e Nadal, talleres de danza e un longo, etc. En axuda repartiránse ao longo do ano 2025 en cultura a cantidade de 332.500 euros. Becas á investigación, axudas a entidades culturais, etc. Deportes. Para o vindeiro exercicio dótase cunha cuantía de 3,28 millóns de euros. Nos últimos 4 anos levamos invertida a cantidade de 16,24 millóns de euros. Arteixo é referente a canto a instalacións deportivas se refire. O esforzo e compromiso do equipo de goberno nesta materia considero que queda suficientemente demostrado con semellante inversión. As axudas aos nosos deportistas nos últimos 4 anos acadan unha cifra cercana ao 1,5 millóns de euros. Unha aposta clara polo deporte no noso concello. Pero o éxito máis grande é, sin lugar a dudas, que máis do 50% da población este inscrito en algún programa de deporte municipal. Quizáis dispoñer dunhas boas instalacións, de 2 piscinas, de actividades extraescolares, de escolas deportivas e ter as tasas máis baixas de toda a contorna axuden bastante. No eido do medio ambiente, levamos empregados case 20 millóns de euros nos últimos 4 anos, case 20 millóns de euros. Con un orzamento para o vindeiro 2025 de 5.075.000 euros. Vais a poñer en marcha un programa de educación ambiental para a xente adulta e escolares, visitas a Sisalde, roteiros ambientais, etc. Non debemos esquecer a recente ordenanza ambiciosa en materia de residuos, que nombraba antes Raúl, Xurxo. No, vale, nin as bandeiras azuis que ten o noso concello, nin a Escola de Agricultura Ecolóxica. O importe que se destina á xestión da biomasa é moi considerable. Estamos levando ano tras ano un plan de sendas que nos permite comunicar amplias zonas verdes, moitas delas ao carón do río, que lle permite a nosa veciñanza poder disfrutar de moitos kilómetros para pasear e gozar da natureza, porque Arteixo non só é industrial, hai cada vez máis arteixos. Teño tamén o do transporte público de viaxeiros, pero, bueno, xa vou pasar deso. As axudas parecerán poucas, pero 4.700.000 euros. Está claro que sempre nos quedarán cousas por facer e por mellorar. Ese debe ser o noso empeño de cara ao futuro, pero creo que temos moito camiño andado, temos a día de hoxe unha base moi sólida para asegurar o progreso de Arteixo. Gracias. Bueno. Lo primero que tengo que destacar es que este es el 15º presupuesto que aprueba en este caso este grupo de gobierno, el Partido Popular. 15º. ¿Qué quiero decir con esto? Ustedes pueden comparar seguramente la situación de otros ayuntamientos. Este concello, el concello de Arteixo, el Partido Popular, ha conseguido todos los años aprobar su presupuesto. Y ha creado una situación que yo creo que es muy importante para la gestión de los recursos, para los servicios de los vecinos, de crear la mayor estabilidad política y presupuestaria en la historia de Arteixo. 15 presupuestos aprobados. Vemos ejemplos. Coruña, gran ciudad, no hay presupuestos. Culleredo, ayuntamiento de referente del PSOE, no hay presupuestos. Creo que es muy importante la aprobación de los presupuestos. Efectivamente, las intervenciones de la oposición, totalmente esperadas. A mí me recuerda pues la intervención de Noelia
la portavoz de Alternativa de Veciños, que es la misma intervención que hizo el Partido Popular de Oleiros en Oleiros. La misma, exactamente clavada. Si cogen las grabaciones, exactamente con el mismo contenido. Y la grabación, la intervención, en este caso, del Bloque Nacionalista Galego, es la misma intervención que hizo el Partido Popular en Carballo. La misma. Yo no interrumpí a nadie en la intervención, no interrumpí. Yo creo que, y he escuchado aquí cosas que muchas van con la demagogia y otras son totalmente falsas, ¿no? Y la intervención, pues oye, del Partido Socialista, pues puede ser la misma que puede hacer también en Oleiros, o que puede hacer en este caso en Carballo, o que puede hacer donde están también en la oposición. Es decir, la misma. La política, yo prácticamente no he visto ninguna propuesta, no he escuchado propuestas, a no ser que sean cuestiones genéricas. Sí que es verdad, oye, Noelia, nosotros quisimos y nuestra intención era hacer un pleno extraordinario. Yo creo que ahí, no voy a defender yo, en este caso al portavoz del PSOE, pero no fue Martín quien pidió la suspensión del pleno, Fue en este caso el Bloque Nacionalista Galego que dijo que no se cumplían los plazos y pidió que se aplazara el pleno. Yo en este caso no era, el Partido Socialista no pidió que se aplazara ese pleno. Bueno, como decía, esta situación, Noelia, Alternativa dos Veciños, falaba de a carga impositiva, a subida de impostos. Pues mira, Oleiros llevó a estos presupuestos la subida del IBI. Y el IBI para todos los vecinos, está en Oleiros en 0,6. ¿Qué quiere decir 0,6? Pues mira, en Arteixo está el 0,4. Un vecino de Oleiros, el IBI, pagan un 50% más que el concello de Arteixo. Un 50% más, Un 50% más. Donde nació Alternativa dos Veciños e donde gobierna Alternativa dos Veciños durante moitos anos. La basura. Yo escuché aquí aventura fraudulenta. Lo dijo Noelia. Aventura fraudulenta do lixo. Claro, si usted pasea por los ayuntamientos del consorcio, no solo por Oleiros, pues mire, el sistema de recogida de basura de los ayuntamientos del consorcio son 2 contenedores, donde allí no se recicla nada, absolutamente nada. Se mete el orgánico en el inorgánico, no hay el sistema que tenemos nosotros aquí de los 5 contenedores, no hay nuestra recogida, no hay, en este caso, nuestro servicio. Y qué casualidad, Oleiros, aquí, subida de impuestos a los vecinos. Oleiros, la basura, que es un auténtico sistema que va al fracaso, 170 euros. 170 euros pagan los vecinos en Oleiros, en Culleredo, gobernado por el Partido Socialista, en Bergondo, gobernado por el Socialista. 170 euros por un servicio que no cumple ningún requisito de calidad. Aparte, no está adaptado a la normativa. 170 euros. Y nosotros, que hemos hecho una apuesta brutal, importante, con muchísimo esfuerzo, por tener un servicio público y que la gestión de los residuos de basuras se gestione de manera pública, aventura fraudulenta. Teniendo los 5 contenedores, teniendo la renovación de los camiones cada 6 años. Cada 6 años. ¿Saben cuánto renuevan los camiones en el Consorcio das Mariñas donde estábamos nosotros antes? No lo renuevan. Hay veces que no lo renuevan. Y nosotros tenemos que escuchar aquí, oye, no lo sé, yo me extraña, y efectivamente, que decía que aquí en Arteixo da cabida aos ricos. No, si os ricos sabemos onde viven, en Oleiros. E a mellor nos importa que lles paguen ou os crujan a impostos en Oleiros. Pero bueno, son 2 maneiras, ao mellor neste caso, de facer política.
sí que quiero... mira, las cifras se dicen como cada uno quiere, ¿no? Y las utilizan de manera totalmente interesada. Es totalmente falso que los sueldos en este caso, de los grupos de gobierno, se suban un 16%. Es totalmente falso. Porque, en primer lugar, hay una cuestión que se llama la ley. Y la ley, que la marca, en este caso, el Estado, y la subida de los sueldos, en este caso, tanto a los concejales como al personal eventual, va siempre de acorde con las subidas que marca el Estado para los funcionarios, que el año pasado fue un 2% más 0,5, 2,5%. Y que en el año 25 va a ser lo mismo. Los sueldos de los políticos de este concello van a subir lo mismo que sueldos, en este caso, de los funcionarios. Ni un euro más. Se refieren a una partida genérica donde, oiga, en esa misma partida genérica están las asistencias que cobran ustedes a este pleno. No pueden decir una cantidad al aire sin saber todo lo que es el detalle. Las cifras. A mí me parece muy bien la interpretación de las cifras, en este caso, que hace el portavoz del PSOE. La Diputación nos va a dar este año 1.290.000 euros. 1.290.000 euros. Y cuando gobernaban ustedes, en ese caso les daban, creo que dijo, 250.000. Es verdad, la Diputación nos da 1.200.000 euros y el Concello de Arteixo paga religiosamente, por ese impuesto abusivo que tiene la Diputación del 5% de porcentaje, 770.000. 770.000. 1.200.000, 770.000. Pero claro, cuando se quiere hablar de las cifras en global, oiga, ¿sabe cuánto era el presupuesto de la Diputación cuando gobernaba el Partido Popular? ¿Cuánto era? 100 millones de euros. ¿Sabe cuánto es ahora? Que nos van a dar 1.200.000. 245 millones de euros. Hombre, si no nos dan más también, entonces no sé quién se queda el dinero. No sé quién se queda el dinero. Es que, y no solo eso, sino que la Diputación tiene a día de hoy un remanente de más de 315 millones de euros. Espero que nos den algo más de esos 1.290.000. Pasa lo mismo con los ingresos del Estado. Hombre, normal, porque cuando el Estado cada vez hace una mayor presión fiscal a todos los ciudadanos de este país, cuando consigue una recaudación muy superior a la que tenían planificada y cuando los presupuestos del Estado también, en este caso, aumentan, por supuesto que le den más a los ayuntamientos. Es más, lo digo aquí, lo que es la financiación local por parte del Estado está mal. El Estado debería contribuir más para que los ayuntamientos tuvieran una mejor financiación, que no la tienen. Pero claro, lo que daba cuando gobernaba Mariano Rajoy en una situación de crisis económica que había, por supuesto que era inferior a lo que está dando ahora el gobierno con una recaudación brutal que tiene. Pero los datos son los datos. Oiga, ¿quiere que le diga yo los datos? También, porque podemos hacer todas las cifras de datos. Cuando gobernaban ustedes, el coste del gobierno, no solo el coste eran las dedicaciones exclusivas, ni lo que era el personal de confianza, que por cierto, no llegaban ustedes a acuerdos, que estaban en minoría, no se aprobaban presupuestos, pues el coste del gobierno, con los presupuestos que había entonces, era aproximadamente de un porcentaje del 2,5% del presupuesto. Cuando gobernaban ustedes, el porcentaje que le costaba a todos los vecinos de Arteixo era un 2,5%. ¿Sabe cuál es el porcentaje que le cuesta, en este caso, el gobierno actual a los vecinos? Un 1,4%. Un 1,4%. Muchísima diferencia. Y muchísima diferencia también en caso de la gestión, que nosotros, cuando entramos, hemos gestionado 15 presupuestos y ustedes en esos años creo que aprobaron uno en una moción de confianza. No todo vale a la hora de defender o atacar unos presupuestos, ¿no? Porque es lo que digo, las partidas de turismo,
pueden decir lo que ustedes quieran, lo pueden decir. En turismo lo que había eran partidas del capítulo 6 en el año 24. Pasa lo mismo en servicios sociales, en educación, en las distintas concejalías. Si ustedes si hicieran un análisis del presupuesto quitando el capítulo 6, en asistencia social estaba la construcción de centros sociales y el año 25 no se van a hacer nuevos centros sociales o la partida de centros sociales minora, pero sí que la cantidad económica que asigna el concello a esos presupuestos es la cantidad económica más elevada de todos los concellos del área. Lo que decía en este caso también mi compañero Emilio es: ¿qué ayuntamiento ha destinado estos años 7 millones de euros para que los vecinos de Arteixo puedan estar aquí en una residencia? ¿Qué ayuntamiento? Muchas veces tenemos que escuchar pues, el palo y la zanahoria, ¿no? Vamos a decir así. Se nos da el palo a este grupo de gobierno diciendo que reclamemos las competencias, le mandemos al SERCAS las competencias de los centros de salud, ¿no? Correcto. Y por otra parte se nos dice, oiga, hagan ustedes una residencia, que no es competencia de ustedes. Yo soy incapaz de entenderlo. Dentro de que, en este caso, pues oye, pues no sé si es a lo mejor pues, hacer un ataque político interesado. Por un lado, tenemos que las competencias de sanidad que las pague la Xunta y, por otro lado, las competencias de residencias que las pague el concello. No lo sé, no sé cuál es el criterio de ustedes, podían aclarármelo, sabiendo que las residencias, igual que el servicio de asistencia a domicilio, es una competencia que no es del concello. Y siendo el servicio de asistencia a domicilio uno de los mayores contratos que paga este concello. 2,5 millones que paga el concello, que le falta la financiación del gobierno central, que se comprometió a financiar este servicio y que no lo pagan. Lo vuelvo a reiterar, que paguen lo que deben. Que paguen lo que deben. Que sería importante. Una cuestión que decía también, introducía el Bloque Nacionalista Galego. En estos 10 años pasaron moitas empresas polo servicio de asistencia a domicilio. No es para hacer una reflexión. ¿Qué pasa? Ninguna empresa vale. Ninguna. Pasaron moitísimas empresas y ninguna vale. Y probablemente el precio que estamos pagando, precio hora, pues pasó de 14 a 24. Casi lo duplicamos. Hemos incrementado el precio hora 80%. Y ninguna empresa vale. Y ustedes dicen, vamos a municipalizar lo que es el servicio de asistencia a domicilio. Si me acaban de decir que la municipalización de las basuras es una aventura fraudulenta. Municipalizamos la basura, cometemos aventuras fraudulentas. Yo, si se municipaliza el SAT, no sé qué, vamos a decir así, cuestión nos van a decir. Oiga, yo quiero ver a Carballo municipalizando el servicio de asistencia a domicilio, lo quiero ver. Quiero ver a Coruña municipalizando el servicio de asistencia a domicilio, lo quiero ver. Todos los alcaldes tienen clarísimo la imposibilidad, en este caso, de municipalizar un servicio tan complejo como es el servicio de asistencia a domicilio. Para que, oye, la gente lo comprenda. Imagínense ustedes que una trabajadora social a las 7 de la mañana se pone enferma. ¿Cómo puede, en este caso, el concello, dentro de un servicio público, sustituir en ese momento a esa trabajadora? Porque los procesos de sustitución en la administración no son inmediatos. Porque estoy seguro que si a lo mejor procedemos a sustituirla de manera inmediata, nos van a decir aventura fraudulenta. Es decir, esto siempre va a ser la pescadilla que se muerde la cola. No. Y muy importante, y lo dijimos aquí y se habló aquí, el concello de Arteixo tiene sobre todo que dedicarse a las competencias propias del concello. Decía, yo creo que en este caso el portavoz del PSOE nombró a Esquipa, yo creo que equivocadamente,
Porque no vio que en presupuestos, en capítulo 6, hay una inversión de 380.000 euros para hacer el saneamiento da Esquipa. Yo creo que, fruto de la casualidad o del malentendido, porque nombró que en la Esquipa, o que era una zona olvidada que no se hacía nada. Pues qué casualidad que en este presupuesto haya una inversión para hacer lo que es el saneamiento de 380.000 euros. Hombre, la Asunta, no es la Asunta, hombre, es que deben ver, como no preguntan, está muy bien, porque cuando usted solicitó los proyectos, está bien decirlo, es que no me facilitaron los proyectos que he pedido. No, se le han facilitado los proyectos que tiene este Concello para la aprobación de estos presupuestos, que no tiene que tener el 100% de los proyectos, no. Y en el proyecto de la Esquipa, que no sé si se le facilitó, no ha tenido ni abrirlo porque el 50% de esa financiación corresponde al ayuntamiento. El 50%. Es que el 50% lo paga el ayuntamiento. Oiga, bueno, pues es una cosa. Cuando hablan de becas comedor, becas material, becas transporte, el proyecto Ponte dos Brozos, son todos planes y proyectos y planificaciones que ha incorporado desde que está gobernando el Partido Popular. Nunca, cuando gobernó el Partido Socialista, había este tipo de ayudas. Todo lo que es los programas que hemos planificado en estos años, que han servido para mejorar la calidad de vida de los vecinos, y lo vuelvo a decir, no es que lo diga yo, lo dicen, oye, sucesivamente, cuando los vecinos ejercen democráticamente su derecho a voto. Y lo hemos comprobado en los últimos años cuando las políticas, en este caso del Grupo Popular, del Grupo de Gobierno, mayoritariamente van siendo apoyadas por los vecinos. Nosotros no estaríamos aquí gobernando durante 4 legislaturas si no tuviéramos el apoyo de los vecinos y si los vecinos no refrendaran todo el trabajo que estamos haciendo. No es, oye, por supuesto que ustedes están en la oposición y tienen que hacer su trabajo político. Y efectivamente que aquí se habló de que, oye, que non sabemos o que lle interesa aos arteisáns, dijo el Bloque. Yo creo que sí que lo sabemos. Y esto, pues, oye, se va refrendando en toda la programación que hemos hecho todos los años. La apuesta por el transporte público es una apuesta por parte, en este caso, del Gobierno del Partido Popular, siendo que ayer hubo una comisión de transportes y se dijo claramente, oye, que el transporte que lo arregle la Xunta, y nosotros tenemos un servicio interparroquial que da servicio y conexión a todos los vecinos de Arteixo, un circular que conecta las zonas urbanas, un bus que permite en verano evitar el problema de aparcamiento en las playas para desplazarlos y que gastamos anualmente más de 600.000 euros en transporte público. 900.000. Es 7 millones en que nuestros mayores tengan la posibilidad de estar aquí en una residencia. Xurxo, hablas de una partida también que yo te agradecería que preguntaras, que era el tema de los jurídicos, que se incrementó exponencialmente el tema de las partidas de jurídicos. Como ese tema se trató el pleno pasado y usted no se acuerda, es la incorporación de la partida para pagar la liquidación de Augarsa. No es que nosotros, que... El tema de Augarsa. Acuérdese que es 3 millones de gasto, 2,5 millones de ingreso. Entonces, eso hay que contemplarlo contablemente. No es que se aumente por aumentar, sino es un tema, un ejercicio presupuestario. Nada más. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Perdona. ¿Abstenciones? Perdona, no. Punto quinto da orde do día.
a aprobación provisional se procede na modificación da relación de postos de traballo 2025 en adaptación ao contido do expediente orzamentario 2025, capítulo 1, plantilla orzamentaria e anexo de gastos de persoal. Intervencións, Noé? Ahora sí que nos ajustamos a los tiempos, ¿eh? Sí, pero dicir que nós tamén contamos cunha intervención menos no de orzamentos. No. Sí, porque No. Emilio interviño 3 veces e ao final a túa. No, lo vuelvo a reiterar. Y todos los plenos, durante 15 presupuestos, se hicieron de la misma manera, que era, en este caso, Emilio, el concejal, hacía una exposición de la presentación de presupuestos, una exposición, y después se hacía el turno normal. Ustedes tienen 2 intervenciones y el concejal o el grupo de gobierno tiene 2 intervenciones y cierra el alcalde. Se lleva haciendo durante 15 años, pero bueno. Xa, pero polo menos deberíamos ter a opción de dicir o que íbamos a votar e justificar o noso voto, porque eu quedei ca palabra na boca, en plan, voto a abstención, por qué? Bueno, yo te digo cómo está planificado y cómo se hizo durante 15 años. Y reitero que el otro día estaba convocado un pleno extraordinario para hablar solo de este tema. Xa. Bueno, como tenemos la aprobación de un RON y como en el RON lo tenemos claro, no es así, pero bueno, la interpretación, no es así. Presenta la moción y tienen las intervenciones que tienen. Como se ha hecho, lo vuelvo a reiterar, durante los últimos 15 años en este pleno. No se ha cambiado nada en los últimos 15 años. Noé, vamos con el punto y empezamos con tu intervención, ¿vale? Vale. O punto 5. Con esta aprobación, o que se pretende modificar na relación de postos de traballo é o seguinte. Primeiro, amortización de 3 operarios ou operarias de obras e servicios. Segundo, reconversión de outro operario ou operaria de obras e servicios en operario ou operaria do Servicio de Recollida de Transporte de Residuos Urbanos. Terceiro, amortización dun electricista. E cuarto, amortización de 2 limpiadores ou limpiadoras. O noso grupo só pode estar de acordo coa reconversión dun operario ou operaria de obras e servicios en operario ou operaria do Servicio de Recollida e Transporte de Residuos Urbanos, se lóxicamente existe previo acordo da mesa de negociado. Pero non podemos estar de acordo coa amortización e eliminación de 6 postos de traballo, xa que nós entendemos que o que se debería de facer é dotar económicamente esas prazas no orzamento e sacalas a concurso. Agora preténdese amortizar 6 postos de traballo, 3 operarios de obras e servicios, 2 limpiadores e un electricista, pero logo terase que acudir a contratacións externas. Nós non estamos de acordo con isto e por iso votaremos en contra. Nada máis, gracias. Sí, bo día a todos e a todas de novo. Pois, basicamente, a nosa maneira de pensar é un pouco a que acaba de comentar Noelia de Alternativa. O goberno decide, pola súa conta e risco, amortizar tres prazas de operarios de obras e servicios, unha reconversión dun operario e unha amortización dun electricista de 2 limpadoras. Nun concello que vemos no que o orzamento aumenta cada ano, que aumenta o seu persoal incluso, que aumenta e que non vemos a necesidade que haxa de amortizar estas plazas. En todo caso, deberíanse manter dentro da RPT vacantes por se no futuro fosen necesarios, pero a necesidade de amortizalas non a vemos. E por iso tamén o noso voto vai ser en contra. Por que esa necesidade agora de amortizar estas prazas? Cando, vemos que no futuro ao mellor pode ser posible. E un concello que vai medrar e aumentar en todos os sentidos, e económicamente, demográficamente, etc., e non vemos a necesidade que hai de amortizar estas plazas. Por iso tamén o noso voto vai ser en contra, nada máis.
Sí, gracias. Quería primeiro, porque eu creo que é importante para desenvolver os plenos, pedirlle interpretación ao señor secretario que debería ser o que nos dera esa interpretación. Dice o RON directamente, cando fala de desenvolvemento do debate, dice os diversos grupos municipais consumirán unha primeira quenda por orden decrecente de representatividade na corporación, o sea, fala do orden de intervención. O sea, estamos falando dos debates, de todos os debates. Se hai unha inicial de exposición, non ten que consumir ese debate, porque senón a primeira intervención de cada moción teria que facelo, por exemplo, neste caso, Noelia, que é o grupo con menos representación. Eu creo que debería de ser así. Entón, pido interpretación. E tamén pediría que se hai un debate e se hai uns tempos reglados, se son 5 minutos, se o alcalde ten a ben decir, oye, como é un debate importante e hai que consumir máis tempo porque os presupostos teñen máis contido, se diga, pois tedes 10 minutos ou tedes 15, non que se establezca o tempo según o que consuma o portavoz do Partido Popular. É que non ten sentido. Como Emilio consumiu 9, ti tes 9. Eu creo que poñamos unha cifra para eu saber a que me ateño para poder intervir, porque non vou a expoñer o mismo en 10 minutos que en 20, evidentemente. Por tanto, pediría que houbera pois, unhas situacións claras e outra cousa é eso, pedir pois, esa interpretación que lle pido ao secretario para ver como é realmente, porque ele sí que ten que ter a capacidade de interpretación de todo isto. Con relación, non sei se agora ou despois, con relación a este punto da modificación da RPT, que aquí se di que é só para amortizar 6 prazas, 3 de operarios de obras, unha de electricista e 2 de limpiadoras, un traballo que seguramente pois, o grupo de goberno ten previsto continuar externalizando a empresas privadas, como leva facendo ademais estes 13 anos, nos que se nos conta que o goberno municipal municipaliza servicios, pero non se conta como se van amortizando ano tras ano os postos de operarios, de limpiadoras e oficios. En este caso, outros 6 e outro que pasa a recollida do lixo. No noso grupo non imos a apoiar dita privatización e a eliminación de postos de traballo, polo que vamos a votar en contra. A maiores, tampouco non entendemos como só se fala de amortización de prazas cando observando a RPT, vendo os documentos que vostedes van a aprobar e comparando a coa que hubo no ano 2024, vemos outros cambios aos que non se fai referencia na documentación, na proposta e nos informes. Quería preguntarle ao concelleiro responsable se hubo reclasificacións de persoal do Concello neste documento, porque si aparece neste documento con respecto á RPT anterior. Hai unha serie de técnicos, nun concreto 2, que pasan de ser B-C1 a 2B. Non sei se é un erro ou se houve alguna negociación para reclasificar algúns postos. Gustaríame saberlo. Tamén vemos que aumenta a partida destinada á productividade. O ano pasado era de 436.000 euros e agora pasa a ser de 500.000 euros. Que me gustaría preguntar se foron utilizados, que me dá a sensación de que non, porque vostedes, ou polo menos somos descoñecedores, se vostedes ao final fixeron ese reglamento que hai que establecer para poder darlle productividade aos funcionarios e persoal, me refiro, para pagarles unha productividade terán que ter uns criterios de traballo. Non entendemos por que se fala só destas 3 amortizacións de operarios, un electricista e 2 de limpiadoras, porque simplemente vendo o documento un pouco por encima, sen entrar moitísimo ao fondo, vemos estas reclasificacións de algúns postos e tamén que se cambian os gastos de productividade. Non sabemos se estas cuestións foron, ademais, negociadas cos representantes dos traballadores, porque tampouco consta na acta que se nos facilitou da mesa xeral deste mes. O que si consta, falaba o alcalde deso, é os salarios, que vostede volve a decir. Vostedes, evidentemente, teñen a súa posibilidade de cobrar deste Concello, pareceme ben, logo teñen que mostrar cosas de xestión, pero o grupo de goberno consume ese 1,5 millón de euros. E o que destinan a dietas do resto da corporación é, evidentemente, unha cousa moi pequeñita con relación a eso. Porque o alcalde, o ten que saber o pueblo, cobra deste Concello, entre gastos, entre salarios, e despois o que hai que pagar de Seguridade Social cobra 85.582 euros. Ese é o gasto que ven aquí reflexado, eu non invento nada. E logo hai 4 concelleiros que cobran 76.500, 5 que cobran 62.600 e un que cobra 57.000. E dos asesores hai 2 que cobran 76.000 euros, 4 que cobran 58.000 e un 46.000. Evidentemente non o cobran. E, a parte do salario, tamén, evidentemente, a parte que lle paga o Concello da Seguridade Social, que é parte tamén que paga o Concello. Eso é a realidade. O alcalde de Arteixo, entre eso, o que cobra da Diputación en dietas, cobra máis que o presidente do Goberno de España. Eso é a realidade. Entonces, vostedes non se deberían de avergonzar destas cousas porque son realidades que están encima da mesa e que figuran nos documentos deste Concello. Nada máis, moitas gracias. Bueno, el alcalde de Culleredo, que no tiene aprobados los presupuestos, entre la Diputación y las comisiones de su concello, cobra más que el presidente del Estado.
el alcalde de As Pontes, entre el sueldo de la Diputación más las comisiones, cobra más que este alcalde y que el presidente del Estado. El portavoz del bloque, concejal de Carballo, del bloque, pues entre el sueldo de la Diputación y lo que cobra del Ayuntamiento, cobra más que el presidente del Estado. El alcalde de Oleiros, que está en la misma situación que el alcalde de Arteixo, lo que pasa es que tiene un sueldo mayor que el alcalde de Arteixo y cobra las mismas comisiones que tengo yo en la Diputación, cobra, en este caso, más que el presidente del Estado y más que el alcalde de Arteixo. Martín, usted entra en un debate. Mire, usted, cuando estaba de diputado, y su declaración es pública, cobra más que el sueldo del alcalde. Bueno, pues usted cobraba... No. Usted cobraba 70.000 euros. Lo tiene usted en la declaración de bienes. Claro. Vale. Bueno, pues usted lo que declara son 70.000 euros. Declara 70.000 euros. 70.000 euros. Bueno, hombre, pues entonces yo, si cobraba usted más cuando estaba trabajando que cuando estaba en política, empieces a preocupar todo el mundo. Pero bueno, no, yo lo vuelvo a decir, se podrá ver y todas son públicas. Lo que dice es, mire, sí, su empresa le pagaba eso más lo que eran las comisiones que cobraba aquí en este concello. Y, claro, hay que ver el trabajo que hacía aquí en este concello y el trabajo que hacía en la empresa, liberado sindical. Claro. No, pero a usted le corresponde valorar que yo cobro más que el gobierno del Estado. Sí. Y usted también era un puesto público. Estoy en mi turno de intervención. Sí. Oiga, se refirió usted a mí, ¿eh? Y yo estoy diciendo el salario que tiene usted. El salario que tenía usted en la declaración de bienes cuando era diputado. Y usted estaba también en la declaración de bienes. Es que yo no sé qué le... A ver, centrémonos. Vamos a centrarnos. El Parlamento es público. Pero si mire, el sueldo del Parlamento es público y el sueldo del Parlamento más estar en una comisión, en la Comisión de Industria, tiene un incremento, más unas dietas. Bueno, vale, no voy a entrar. Sí, Sí, efectivamente. Oiga, pues no será ese. No sé qué le molesta. Se puede rectificar. Bueno, hombre, que no llegue a 50.000 euros, entonces yo no creo que los diputados no lleguen a 50.000 euros, porque entonces no entiendo cómo en las diputaciones tienen sueldos de 70.000... recentramos o debate ou tú cobras máis, tú cobras menos. Diputados no, pero bueno, ten sentido. Es una cuestión que sacó usted, y hay que decirlo aquí públicamente, es el alcalde de Oleiros, el presidente de la Diputación, el alcalde de Culleredo, el alcalde de Puente de Eume, el diputado del bloque, los diputados del bloque que están en la Diputación cobran sueldos más grandes que el presidente del gobierno. Y yo creo que aquí el trabajo, en este caso, que hace este grupo de gobierno o lo que hace el propio alcalde, pues oye, pues al final serán los vecinos quienes dictaminen si le corresponde o no le corresponde. Y las horas de dedicación que tiene en este caso en este alcalde, pues probablemente sean muy superiores a las horas de dedicación que tienen otros compañeros de usted en otras instituciones. Pero quieren entrar en ese debate, nosotros no tenemos ningún problema en entrar. Porque además, los sueldos son públicos. Los sueldos son públicos para todos. Y hay que saber, oye, lo que... Pois se van a entrar nese debate, nos marchamos e nos chaman cando haxa que votar este punto que non ten en absoluto nada que ver co que se está dicindo aquí. Vamos a, efectivamente, entrar en la aprobación de la RPT. Claro. Las amortizaciones... Mira, ustedes no se dan cuenta, o tampoco piden, o informan, o consultan,
que nosotros amortizamos 6 puestos en esta aprobación de presupuesto, de RPT del presupuesto, amortizamos 6 plazas y en agosto del 24 creamos 13 nuevas. Plazas que yo creo que deberíamos estar todos de acuerdo, como es el incremento de 4 plazas de policía o como es el incremento de 2 trabajadoras sociales. En agosto del 24, porque ustedes no se acuerdan o no han leído o no han mirado la referencia de la modificación de agosto del 24, se crearon 13 plazas. Es más, en la aprobación de la RPT del 22, se crearon 15 plazas nuevas, 9 funcionarios y 6 laborales, con la asunción de servicios públicos que mucho dicen ustedes de la apuesta por los servicios públicos y los concellos en los que gobiernan no hacen ningún servicio público, pues entre el agua, entre los residuos y entre ahora la limpieza viaria hemos creado más de 52 plazas públicas. ¿Qué quiero decir? Que en total, estos años, este grupo de gobierno, el Partido Popular que gobierna Arteixo, en este caso ha creado 80 plazas de trabajadores públicos. ¿Qué ayuntamiento, gobernado por ustedes, ha hecho una apuesta tan importante por el servicio público o el trabajo público? ¿Qué ayuntamiento? Entonces, en este caso, primero, sí que es una preocupación importante que hay una situación que nos condiciona a todos los ayuntamientos, que es la tasa de reposición. La tasa de reposición no está eliminada, con lo cual es difícil y cuesta crear plazas de puestos de trabajo. Cuando se nos decía, todas estas modificaciones están negociadas en este caso con los sindicatos, en este caso este punto que viene a aprobación tiene los votos a favor de UGT, CESIF y comisiones obreras. Por supuesto, no tenemos el voto a favor de la CIGA. Creo que sea o cualquier propuesta que traiga este grupo de gobierno que sirva para ayudar y beneficiar a los trabajadores públicos o la creación de servicios públicos, nunca vamos a tener el apoyo por parte de la CIGA. Es más, cuando se aprobó también el servicio público del agua, tampoco hemos tenido apoyo por parte de la oposición, no lo hemos tenido por parte de los sindicatos. Cuando se trajo aquí la basura, la CIGA tampoco votó a favor de que en este caso fueran trabajadores públicos. Y lo vuelvo a decir, yo creo que las cifras que estamos diciendo, en estos años, más de 80 plazas de trabajadores públicos y de empleo público, no hay ningún ayuntamiento que la haya creado. ¿No hay? Bueno, xa aparte deste folclorio todo que se montou dos sueldos, si yo cobro, tú cobras, el alcalde de Oleiros cobra tanto, pois non sei. Eu o que digo é que todo mundo ten dereito a cobrar polo traballo que realiza, nada máis. Eu non sei o que cobra cada un, ni me importa. Sei o que cobro eu, seguramente é o que me corresponde polo que traballo. Despois o retintín ese de vos non sabedes, vos non leedes, vos non preguntades, a mí o que me parece é que nós directamente somos os tontiños e vos sodes os listos, porque ese retintín sempre de non preguntades, non leedes, increíble, pero bueno. A nós parecenos perfecto a creación de postos de traballo, somos conscientes de que este Concello si creou moitos postos de traballo, estamos a favor. O que non estamos de acordo é ca amortización destes postos de traballo, que é o punto que se debatía aquí. Sabemos que esta proposta foi aprobada polos sindicatos, o cal nos parece increíble tamén por parte deles, algo que non compartimos, pero bueno, que hai que aceptar, evidentemente. Cando hai unha mesa de negociación e cando son puntos a negociar por representantes dos traballadores e salen aprobados, pois hai que aceptar, aínda que non compartas. Nada máis, o noso voto vai a ser en contra polo que expuxen anteriormente. Gracias. Pois nada novo baixo o ceo, porque as argumentacións que eu pensaba que iba a dar o goberno local eran moito máis congruentes e non baixarse
a discutir de quen cobraba máis. De todas maneiras, tamén vexo que é incongruente por parte do goberno local. Dicir que crea moitas prazas que xa se crearon en agosto para amortizar agora. É que non ten moito sentido. De agosto aquí tampouco hai tanto tempo. Sigo insistindo na necesidade que ve o goberno, non vexo a necesidade do goberno en que agora se amorticen prazas. Pero incluso se están vacantes, deixas estar na RPT. No futuro poden facer falta. Por que? Por que esa necesidade de amortizalas e eliminalas? Pois non cabe outra maneira de pensar que para facer subcontratas no futuro. Nada máis. Retirar o noso voto en contra. Si, eu pedín dúas cuestións nas que non entran no debate. Un, pedín ao secretario de interpretación deso, que ao final do debate, se pode ser, me gustaría que se me dera. E despois, saquei a relucir aquí un par de cuestións que ni sequera se contestan por parte do goberno local, porque o alcalde empeza a falar de outras cuestións. Falei de dúas cuestións particulares. Unha, a posibilidade de que haxa un erro ou unha reclasificación de algún dos empregados públicos. Preguntaba o conselleiro de persoal se era certo isto, que hai dous técnicos que pasan de ser B-C1 a A2B, que é unha reclasificación en toda a regla, e logo se aumenta ou non a partida de productividade de 436.000 euros a 500.000, porque estes son cambios evidentes no que significa todo a RPT, e por lo tanto, eu non sei se estuvo negociado, se isto foi a mesa xeral ou se isto, que pasou con estas cuestións, porque non veñen no informe, só se fala desa amortización, que comparto cos voceiros do BNG e da Alternativa aos Veciños, que non estamos de acordo, porque ao final non é que se inicie, que este camiño de privatización dos servicios está iniciado dende fai moitísimos anos que se foron amortizando todos estes tipos de oficios. E logo tampouco, volvo a repetir, estamos falando, o punto de orden do día, este punto de orden do día é modificación da RPT e adaptación ao contido do expediente orzamentario, plantilla orzamentaria e anexo de gastos de persoal. Por lo tanto, non está fora deste debate falar do gasto que supón o grupo de goberno o Concello de Arteixo. E iso é unha documentación que ven neste punto, e eu só facía referencia ao que ganan, porque antes se falaba diso, os salarios o custe social que ten o goberno do Concello para Arteixo. Isto é un tema público que temos que falar todos. Tamén se pode falar das dietas que cobramos aquí, non hai ningún tipo de problema que cobran os concelleiros que non teñen dedicación exclusiva. Tamén se pode falar aquí sin problema ningún tipo. Outra cousa é referirse, e volvo a repetir que incluso hasta pode rayar o delictivo, incluso mentindo sobre os salarios que recibe unha empresa privada, que volvo a repetir, volvo a poner a disposición, e máis, casi eu vou a dar a acabar o pleno, porque o están enseñando aí, eu non tiña ese salario no Parlamento de Galicia, e vostede fai referencia ao meu salario na empresa privada, que volvo a repetir, é público para quen o quera observar, non para andar dicindo por aí, porque a mí na miña empresa privada me pagan o que eles queren pagarme, por facer o traballo que sexa en cada momento, que vostede nin sabe, nin comprende, nin entende. Non sabe en cada momento no que estou eu, porque non é o meu traballo na empresa privada, que non debería ser fruto deste debate, como non é o traballo que pode ejercer pois o concelleiro Camaño, a jubilación do señor Novo, o traballo de Fina ou outra xente que non está cobrando de aquí. Seguro que non debatimos sobre eso, e supoño que non nos gustará debatir sobre eso. Nada máis, moitas gracias. Aquí se puede debatir de todo lo que usted desee y puede utilizar todo lo que quiera de debates, toda la demagogia sobre el tema de los sueldos, lo que se cobra, no se cobra, incluso puede hacer y determinar las acciones que usted sea oportunas. Creo, y yo me he referido a lo que es la declaración de bienes públicas que tiene usted en el Parlamento, donde las retribuciones que ponen es el sueldo en la empresa y las comisiones que tuvo en este concello. Yo no sé lo que gana usted en la empresa. No hice esa diferencia, no sé lo que ganó aquí de comisiones en el concello, ni el sueldo que le pagan allí. Pero esto es una declaración pública que está a exposición de cualquier vecino que la quiera ver. Es así. No sé yo qué problema pueda haber en ese sentido. Sí que salen, está colgado en el tema del Parlamento. Pero se ha entrado usted en este debate. Lo vuelvo a decir, es toda la información que puede consultar cualquier vecino está en la página de transparencia del Parlamento. Está ahí, pero lo puedo mirar yo como lo puede mirar cualquiera. Entonces, oiga, pues si quiere entrar a este debate, que fue usted quien entró, lo vuelvo a decir, fue usted quien entró, no nos venga a nosotros que ahora le pueda parecer mal. Mire, en los cambios de reclasificación,
es ese cambio que pueda haber de B a C1, es el B aquí se equipara siempre a 2B es el mismo. El grupo A2B es siempre el mismo. Seguramente esa reclasificación, después hablaremos con el técnico personal, es porque hay algunas plazas, el B es para personal laboral y el A2 es para personal funcionario. Entonces, ¿sí? ¿No? El B, sí. El B ya no es un grupo que exista, ya es un tema de que es de reconversión. Y sobre la productividad, sí, en este caso hay una propuesta de productividad y donde este grupo de gobierno ha trasladado a los sindicatos la creación de una mesa de negociación para hablar sobre el tema de la productividad, con una propuesta planteada por nosotros y, en este caso, con una negociación por parte de los sindicatos. Es verdad que sabemos un sindicato que da igual lo que propongamos, lo que va a responder, pero bueno, eso ya es una decisión que conlleva lo que es el trabajo, la negociación y las aportaciones tanto de los sindicatos como del grupo de gobierno. Mire, Noé, yo no dije nunca, usted se refiere que sean tontiños, ¿no? No lo dije, ¿no? Yo eso me niego a decirlo y nunca lo diré. Lo que le dije es que no comentan estas cuestiones con nadie. Mire, en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno no hicieron ninguna sola pregunta sobre la modificación de la RPT, ninguna. Comisión Informativa, previa aquí, que se celebró, no hubo ninguna intervención, no hicieron absolutamente ninguna pregunta, pregunta que sí que trasladan ahora. Es verdad que seguramente habrá que replantearse si se convocan esas comisiones informativas o no, porque yo lo vuelvo a decir, si no tiene ningún sentido, pues no hubo ninguna pregunta, no hubo ninguna pregunta. Bueno, podemos decidir la periodicidad de las comisiones, eso está claro. Sí, no, pero podemos decidir la periodicidad de las comisiones y los puntos que se pueden tratar. Lo que decimos es que las comisiones se crean, en este caso, para que ustedes también pregunten sobre las cuestiones que van a pleno. Es que si no, no va a tener sentido ni celebrar juntas de portavoces, ni celebrar comisiones, porque al final, si ustedes no utilizan, en este caso, las comisiones que están celebradas para trasladar estas preguntas, ¿de qué sentido tienen? Y en este caso, ya a mí ya no me parece que nos pregunten a nosotros, ya estamos acostumbrados. Pero que usted aquí afirme, que lo dijo usted, que le parece increíble que esta modificación sea aprobada por los sindicatos. ¿Ha hablado con algún sindicato de los que han aprobado? ¿Ha hablado con alguno de los representantes de los sindicatos? ¿Ha hablado usted con algún representante de los sindicatos de este concellos, de UGT, del CESIF o de comisiones obreras? ¿Cómo puede usted afirmar, en este caso, que le parece increíble que los sindicatos hayan aprobado esta modificación, votado a favor, sin haber, pero ha hablado con ellos? Vale. Cuando hay alguna cuestión en la que, oiga, pues efectivamente no ha estado acertado, porque a mí me parece es cuestionar aquí, o a mí que me parezca increíble que en este caso que los sindicatos hayan votado a favor sin preguntarles, cada uno es libre de hacerlo. Y lo vuelvo a decir, Xurxo, lo más importante, aquí hay una tasa de reposición. El Estado no permite crear todas las plazas, no las permite. Y ojalá en algún momento esa tasa de reposición del gobierno del Estado, que está en la facultad de poder eliminarla, se prescinda de ella. Porque entonces, si en ese momento no hubiera la tasa de reposición, por supuesto nosotros podríamos mantener estas plazas. Y, lo vuelvo a decir, las modificaciones de las RPTs se pueden hacer todos los años. Todos los años se pueden incorporar plazas, amortizar plazas y crear plazas nuevas. En el momento que se quite la tasa de reposición, ¿no? Cuando se dice, por supuesto, ¿no se negoció estas modificaciones? Por supuesto, hay la obligación de negociar lo que implica lo que son el cambio de las condiciones de trabajo.
y en este caso cualquier tipo de incremento económico salarial que pudiera haber por parte de los empleados públicos. Crear o amortizar plazas no es obligatorio negociarlo. Aún así hemos tenido la mesa de negociación y se ha procedido a la votación en la mesa de negociación. Y en este caso es la capacidad de autoorganización de este equipo de gobierno. No lo digo yo, lo dice el Tribunal Supremo y el Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Ahí la negociación de la modificación puntual de la RPT llegó en verano. Esa modificación, la modificación puntual de la RPT fue en agosto del 24. Que ahí, en este caso, fue cuando en el capítulo 1 fue despachado en la Mesa General de Negociación y se fue, y lo vuelvo a decir, fue votado con la mayoría sindical de este Concello. Voto a favor de UGT, voto a favor del CESIF y voto a favor, en este caso, de Comisiones Obreras, que representan la mayoría sindical de este Concello. Agradecería que ustedes, si tuvieran alguna duda, hablaran con los sindicatos, con los representantes sindicales aquí de este Concello. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Vamos a continuar con los puntos de aprobación que no requieren interpretación y después vamos a hacer un pequeño receso y ya hablaremos. Lo vuelvo a decir, usted está solicitando la aclaración por el tema de las mociones. Estamos en el orden del día de los puntos planteados. Pero los debates... Martín. Ahora están la aprobación de los puntos del orden del día que propone el Gobierno, no que propone usted. En el momento que acabemos esos debates se va a hacer un receso y se va a hablar sobre la interpretación, ¿vale? Continuamos. Sí, se le va a dar la interpretación en el momento que empiecen las mociones, Martín. Tiene derecho. Pero lo vuelvo a decir, pero no es en todos los días. Martín, los puntos que hay ahora aprobación en el orden del día los propone el grupo de gobierno. Vamos a debatir y aprobar el grupo de gobierno. Después usted hace una petición sobre la interpretación de las mociones. Ya se lo trataremos en la petición de las mociones. Le vuelvo a decir, se le va a dar la interpretación en el momento que acaben los puntos de aprobación. Vale. Sí que distingue. Entonces, continuamos con la interpretación de los puntos de aprobación por parte del Gobierno y continuamos con el punto número 6. Punto sexto. A aprobación se procede da convocatoria de axudas a través de incentivos a contratación temporal por conta allea do alumnado traballador do Obradoiro Dual de Emprego Arteixo Seguro 2023-2024. Intervencións, Noé? Sí. O noso voto vai ser favorable tendo en conta que estas axudas a través de incentivos á contratación do alumnado traballador do Obradoiro Dual de Emprego favorecen a posibilidade de incorporarse ao mundo laboral unha vez rematada a formación dual que realizaron. Polo tanto, o noso voto sempre vai ser favorable a este tipo de ao que este tipo de axudas se refire. Perdón. Gracias. Sí, pois no mesmo sentido imos votar a favorable entendendo que estos 531.000 euros van destinados ao fomento do emprego, cousa imprescindible que neste Concello se desenvolvan tarefas e subvencións, bases e convocatorias como esta, non? Estes incentivos á contratación temporal sirven sempre para que empresas e traballadores pois realicen, bueno, pois se coñezan e vayan da man e agardemos que, aínda que unha contratación temporal, pois chegue a bo porto e sexa definitivo e por eso o noso voto vai ser favorable, nada máis. Sí, gracias. Nós tamén vinimos a votar a favor destas líneas de subvencións e si poñer encima da mesa un par de cuestións que eu creo que, bueno, que deberían de analizarse. Un é a falla de tempo que vai haber para acudir a esta línea de subvencións porque o prazo abre xa, cerra o 2 de xaneiro, por lo tanto,
creo que é un pouquiño xusto de tempo, e logo a pouca exixencia que se lle fai pois ás empresas para acudir a estas líneas de subvencións, porque só se lle exixe ter 3 meses contratada este persoal. Eu creo que recibir 1.500 euros por cada traballador, só tendo pois 3 meses contratados, eu creo que se podría poñer pois un pouquiño uns contratos algo máis longos precisamente para favorecer un pouco de estabilidade no traballo. Por lo tanto, eu simplemente son eses dous apuntes, votaremos a favor e animamos ademais ao grupo de goberno a que siga facendo cos obradoiros de emprego que empezan tamén este ano e que, se pode ser, pois atendan este par de cuestións, que se faga con un tempo maior para poder acudir a elas e logo que se lle pudiera exixir un poquinho máis ás empresas, máis que 3 meses única exclusivamente de contrato, que fora un poquinho máis longo. Nada máis, moitas gracias. Bueno, buenos días. A ver, o que traemos hoxe aquí son unhas bases que sirven para fomentar a contratación de 20 alumnos do obradoiro de emprego que se iniciou no mes de diciembre de 23 e finaliza o 10 de diciembre deste ano. Estas axudas benefician a empresas que contraten a calquera alumno deste obradoiro con un importe de 1.500 euros por alumno. Se darían ás empresas que os contraten. Tenía que ser con un mínimo de 3 meses e a xornada completa. Están concedidas polo Servicio de Orientación e Promoción Laboral da Xunta de Galicia e dispón dun orzamento de 531.046,20 euros. Son incentivos. Con estes incentivos, o que pretende incentivar as empresas a que poidan empregar a todos, ou polo menos a gran maioría dos alumnos deste obradoiro. Por parte deste grupo de goberno, agradecervos o voto favorable e dicir que vamos a seguir en esta línea de cursos e obradoiros e todo o que faga falta para seguir fomentando o empleo e así disminuir en todo posible a lista de parados que a 30 de outubro era de 1.529 personas. Moitas gracias. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Punto séptimo. Proposta de acordo relativa a prórroga do convenio de colaboración para o desenvolvemento conxunto do transporte metropolitano de Galicia na área de transporte metropolitano de A Coruña, asinado con data de 9 de decembro de 2020. O noso grupo vai abster na proposta de acordo relativa á prórroga de convenio de colaboración para o desenvolvemento conxunto do transporte metropolitano de Galicia na área de transporte metropolitano da Coruña. Nos entendemos que, a diferencia de outros concellos que forman parte da área de transporte metropolitano, no noso caso, no caso do Concello de Arteixo, creemos que a día de hoxe estamos bastante cubertos cas frecuencias actuais, xa que complementadas cos buses municipais está o servicio bastante ben cuberto. Por suposto, isto sempre pode ser mellorable e no momento que se considere ou se detecte calquera circunstancia ou anomalía que sexa preciso mellorar, para iso está a comisión de seguimento onde están todos os concellos representados. Nós o que sí queremos decir é que o Concello de Arteixo ten que solicitar e defender na comisión de seguimento que se cumpran os horarios das liñas que pasan por Arteixo nas diferentes frecuencias horarias, xa que temos constancia por queixas que nos achegan os veciños de que se están a dar retrasos en diferentes frecuencias horarias na liña de Arteixo-Coruña que pasa por Meicende, ocasionando isto múltiples problemáticas á veciñanza usuaria deste servicio. Nada máis, gracias. Bo día a todas e todos. Bueno, anunciar que imos votar a favor desta prórroga. Por suposto, creemos no transporte público metropolitano e mentras non se trate en serio este tema é o que temos. Pero, bueno, isto é marear a perdiz. O BNG pula por unha comarca urbana metropolitana, chamémoslle como chamemos, pois donde se poden compartir servicios de todo tipo que se van a prestar moito mellor en conxunto, porque non hai que negar que toda esta área a xente se move, ten ocio, traballa en todos os concellos e non hai diferencia apreciable. Entón, hai moitas cosas que se teñen que xestionar xuntas, que aparte de ser máis eficiente, será máis barato. E un destos exemplos é a mobilidade. A mobilidade non se pode entender sin o entorno metropolitano. Non se pode atallar só a mobilidade en Arteixo, a mobilidade Coruña Arteixo, senón en toda a área metropolitana. Entonces, isto se ten que xestionar
en este ámbito, non? O resto son, como estas, pues, solucións remendos, solucións o chou, non? O sea, se somos serios e apostemos decididamente por a área metropolitana e deixémonos destes apaños que, mentras non sexa así, pois terá que facerse desta forma, pero non é o camiño, non? O noso voto será favorable. Sí, gracias. O noso grupo tamén vai a votar a favor desta prórroga que, no caso de non realizarse, pois suporía que os usuarios do bus quedarían sin as bonificacións existentes. Por lo tanto, de aí ven o voto a favor, pero ainda así queremos poñer de manifesto un par de cuestións que sí que nos preocupan. Por unha banda, que este servicio, que debera de ser financiado pola Xunta de Galicia e non debería exixirlle aos concellos que aportaran ese 20%, sobre todo porque no seu día se lle prometeu aos concellos que ese 20% era porque se iban a facer melloras no servicio e despois pois nunca se negociou con eles e agora incluso se chega a prórroga porque non houve negociación con eles, e por outra non entendemos, e tamén queríamos pedir explicacións, porque o Concello de Arteixo non estivo presente nas reunións que mantiveron esos 6 concellos que se negaban a firmar o convenio se non había melloras no servicio. Vimos que se reunían Oleiros, Cambre, Culleredo, Bergondo, Sada e Carral, que mantiveron reunións despois incluso ca Xunta, cando dixeron que se iban a negar por firmar, por poñer en evidencia un servicio que é deficiente, algo que xa decíamos nós aquí nunha moción, non porque se nos ocurrira, senón porque recollemos simplemente as queixas dos veciños nun servicio que é moi deficiente. Todos sabemos que aquí os buses metropolitanos pasan cando lles dá gana, non cumplen as frecuencias nin os horarios pertinentes. E todos sabemos como moitos dos nosos veciños se quedan na rúa porque non poden subir no bus que va cheo, sobre todo en parroquias como Vilarrodís, porque o bus xa ven cheo e non poden montar todo eso. Eso poñemos encima da mesa nunha moción que o Partido Popular daqui se negou a aprobar porque decía que entendía que pode haber algún problemiña, pero que isto se iba a solucionar. Pero sabemos que o servicio sigue exactamente igual que estaba, sabemos que outros concellos si trataron de presionar a Xunta para que fixese melloras neste servicio e sabemos que Arteixo non estaba e non entendemos por que non estaba con estes outros concellos. Ou era única exclusivamente porque a Xunta de Galicia goberna o Partido Popular e vostedes non querían presionar a propia Xunta de Galicia, porque outras institucións vostedes as presionan sin ningún tipo de complexo. Por lo tanto, volvo a repetir que nós vamos a votar a favor porque non queremos que os usuarios perdan esas bonificacións que, por certo, noutros concellos non se vai a levar a pleno este tema, pero sí deixar encima da mesa este par de cuestións que a Xunta debera de reanalizar a situación na que está o bus metropolitano, reanalizar o convenio que ten que firmar cos concellos porque é unha competencia que é propia da Xunta de Galicia, decía que o alcalde que non vai a favorecer nin vai a pagar por cuestións que se xan de outra competencia de outra administración, pero neste caso sí o vamos a pagar máis de 100.000 euros para pagar unha competencia que da Xunta de Galicia, e vou repetir, se hai que pagar, polo menos que redunde un beneficio que sexa negociar cos concellos a mellora desas paradas, onde hai que telas, cal é a frecuencia determinada e que en ningún caso se deixe aos cidadáns na rúa como está pasando actualmente. Nada máis e gracias. Bueno, no, yo te comento, porque sí que ahí lo dijo Martín, esto es, si no se aprobara esta prórroga, no habría las bonificaciones de la tarjeta. Por eso te digo el cuestionamiento de la abstención. Ayer, en la comisión de seguimiento, todos los alcaldes que estábamos allí, que eran 17 alcaldes, votaron a favor de la prórroga de este convenio. Que además es muy importante porque es que si no se quedan sin las bonificaciones todo el mundo. En la comisión de seguimiento de transportes, pues efectivamente, pues se habló de que hubiera una reunión específica, concreta, no fueron 4 ayuntamientos, que fue Oleiro, Sada, Coruña y Cambre, a la reunión. 4 ayuntamientos. Y sí que, pues, hubo un alcalde que se quejó porque no estuviera invitado a esa reunión. Por cierto, era el alcalde de Miño del Partido Socialista, que no lo invitaron, al pobre. Sí que se quejó. Dijo, oiga, me gustaría que este tipo de reuniones que se celebraran pudieran estar invitados pues, los demás concellos que están implicados en el entorno del transporte metropolitano. Pero se quejó el alcalde del Partido Socialista de Miño, que no le invitaron. En este caso, también, con la directora xeral de Movilidad, lo que se quedó y lo que se concretó
fue, primero, que todas las cuestiones que afectan a lo que es el transporte metropolitano se deben abordar dentro de lo que es la Comisión de Seguimiento del Transporte. No vale tener cuestiones, vamos a decir así, únicas o que afectan solo a un concello. Y una de las cuestiones o de las intervenciones que fue el alcalde de Oleiros, donde estaba hablando de la situación singular del transporte público en Oleiros. Incluso de que un SIMO que tiene, que no tenía viajeros, que no lo va a continuar. Y habló en cuestiones concretas de pues, la situación de distintas parroquias que tenía el concello de Oleiros. Nosotros creemos, y así se ha trasladado también por parte de la Dirección Xeral, que las aportaciones, vamos a decir así, las quejas, las reclamaciones, las distintas peticiones de los usuarios se deben trasladar, en este caso a la Dirección Xeral, es en los próximos meses antes de tener la nueva reunión de la Comisión de Seguimiento. Se quedó así, que todos los concellos implicados en lo que es esta área metropolitana, que tengan situaciones que hayan advertido de problemáticas o deficiencias en el servicio, se trasladen a la Dirección Xeral para que se aborde. Pero todos, no solo cuatro, excepto el de Miño, que no lo invitaron, al pobre. Pero entonces, yo creo que en ese sentido es la manera de operar, que se va a hacer así, que han dado un plazo, que es el primer mes de enero del 2025, para que todos los ayuntamientos trasladen las peticiones a la Dirección Xeral y que todas las reuniones o todas las cuestiones pues, se aborden dentro de la comisión de seguimiento y no en reuniones parciales hablando de temas individuales de cada uno. ¿No? Nada, simplemente decir que nós non nos opoñemos a estas bonificacións, simplemente nos abstemos a votar este punto. Pensamos que estas aportacións que fan os concellos deberían ser menores e que deberían solventar as carencias que hai en cada concello individualmente. Nada máis. Gracias. Sí, nova de hoxe mesmo. A Xunta amplía 4 anos máis o convenio de transporte metropolitano. E non me extraña, porque sendo a súa competencia son os concellos os que teñen que pagar, incluso de sempre os concellos son paganinis, e o que venden é o que invitan, tarxeta Soben, tarxeta Maior, que esta xente pois, ten bonificaciones ou directamente que non paga, quen asume ese gasto, porque o concello sí que recibe os billetes, pero neste caso non, pois é o concello. Pasa igual nas escolas infantís, eu invito, pero ti pagas, non? Eu invito, eu digo que as escolas infantiles son gratuitas, pero son os concellos os que teñen que pagar. O sea, que é o conto de sempre. O sea, hai que deixarse destas historias, destas solucións xochos, destes remendos, e apostarse definitivamente por un área metropolitana con unha lei que a cree e na que se compartan servicios e no que se estudie en conxunto a mobilidade de toda a área. Non solucións para aquí, unha para Oleiros, outra para Arteixo, outra para outro lado. O sea, esos son remendos. Hai que votar que sí, porque se non nos quedamos en esa subvención, obviamente, pero hai que avanzar no tema, ¿no? Loitar para que isto realmente teña a solución que ten que ter. Gracias. La utopía de crear un área metropolitana pues es compleja, es muy difícil. Se propuso en la etapa que estaba el alcalde de Mareas en Coruña, en el año 2015. No se avanzó nada desde el 2015 al 2025. Es la creación o la utopía de crear un área metropolitana en Vigo, pues lleva casi 20 o 30 años. Yo voy a una situación más realista de la situación que hay ahora aquí actualmente. Entonces, este convenio, efectivamente, las cifras son enormes, son monstruosas en lo que es el propio análisis. Efectivamente, la Xunta destina 3 millones de euros, el Concello de Arteixo 106.000. 3 millones de euros, 106.000 el Concello de Arteixo. La inversión que ha hecho la Xunta en transporte público desde que se instauró el tema de
esta área de transporte metropolitana en el año 23 superan los 55 millones de euros. 55 millones de euros. Y efectivamente, cuando se creó el tema del transporte público, la tarjeta ciudadana, que gracias a esa tarjeta ciudadana, los transbordos que hay dentro también de la ciudad de La Coruña y transbordos que hacen entre un autobús o otro autobús en un determinado espacio de tiempo son gratuitos, que la tarjeta Xove creo que afecta cerca de... En esta área, pues además tenía 41.000 personas en esta área de transporte. La tarjeta Xove, que los chavales, que creo que es hasta la edad de 20, 21 años, pueden ir de manera gratuita. 41.000 tarjetas. Hombre, por supuesto que todo es mejorable, por supuesto van a seguir haciéndose las comisiones de seguimiento, es ahí donde se van a plantear la problemática que puede tener el Concello de Arteixo, que lo vuelvo a decir, la problemática del Concello de Arteixo es muy distinta a la que puede tener el Concello de Oleiros, el Concello de Sada o el Concello de Betanzos. Nuestra problemática se aproxima más, y en este caso, en los ejes estamos más unidos al corredor que viene de Carballo, Laracha, Arteixo. Y es verdad que dentro de las peticiones que se van a trasladar, pues son otros puntos a mayores. Pero son problemáticas totalmente distintas. Y yo creo que así se ha pedido que en la comisión de seguimiento se aborde de manera que cada concello haga la petición sobre la situación del transporte, las demandas y las protestas que pueden hacer en este caso los vecinos afectados. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Punto 8. Modificación da encomenda á Sociedade de Servizos Urbanos Municipais de Arteixo de prestación do servizo de aluguer de bicicletas. Simplemente decir que o noso voto vai ser favorable. Entendemos que é un trámite que o Concello ten que realizar para que Sumarte poda facer a compra e adquirir esas bicicletas. Nada máis que decir neste punto. Gracias. Bueno, neste caso, esta encomenda nova de xestión a Sumarte se propón adquirir 11 novas bicicletas eléctricas, ¿no? Asunto que xa comentamos cando empezou este servicio, que 40 nos parecían pocos, e, bueno, efectivamente se evidenciou que eran pocas. Tamén había fallos na xestión, porque estaban sempre ocupadas por outros motivos, aparte de por ser poucas, ¿no? E se van indo modificando. Bueno, pero tamén se fala aquí de modificar as tarifas. Supoño que será para adecuar os gastos, non? Entonces, pediríamos que se nos explique. En principio, nuestro voto va a ser positivo a expensas de esa explicación. A que se refire este punto de orde do día cando se expón que hai que modificar as tarifas tamén. Bueno, a nosa aposta é absolutamente firme por este servicio, que non debe entenderse solo como ocio, sino tamén como un método de transporte alternativo, pois, para ir ao traballo, para ir a recados, para ir a donde se considere ou se necesite, ¿no? Por ser un medio de transporte sostible, por eliminar tráfico, por axudar a diminución da pegada de carbono, en definitiva, para todo aquilo que todos sabemos. Para eso hai que ir adaptando os traxectos, ¿no? Os traxectos dos carriles bici para que podan servir, aparte de para ocio, para acudir ao traballo, para acudir a outros lugares do Concello onde a xente se move, ¿no? E tamén das estacións, ¿no? Ir en continuo adaptación aos requerimentos que vaya habendo e que nos convirtan máis aceitados por este propósito de que este servicio sexa integral, non só de ocio, senón para todo o que acabamos de comentar. Gracias. Sí, gracias. Dentro do noso grupo tamén anunciamos que imos a votar a favor desa ampliación do servicio, coa compra de máis bicicletas e tamén a instalación de máis puntos de aluguer, pero seguimos a ver deficiencias nesa doble vertiente que fala o propio goberno local no documento que nos aporta. Si vemos o instrumento turístico ou de fomento do deporte e de lecer, esa parte xa vemos, pero na parte de mobilidade como alternativa
Aos medios de comunicación tradicionais creemos que falla a parte de ter implementados uns carrís bicis ou sendas seguras, como sexa no caso que sexa para o uso de ditas bicicletas, que, como xa decía no pleno anterior, non basta con ter o servicio de bicicletas se logo non teño un percorrido seguro para ir a traballar, a estudiar ou facer outra actividade. En moitas das actuacións urbanísticas recentes deste goberno non vimos que foran nesa liña, xa decía no anterior pleno, nin tan sequera nas obras que se fixeron no polígono de Sabón, cando se fixeron obras importantes, estableceron esas sendas seguras para aqueles que desexen ir en bicicleta ao seu centro de traballo, e creo que traballan moitísimas persoas no polígono de Sabón. Ou tamén como pode vir unha persoa a traballar dende Vilarrodís a Arteixo, ou dende Lañas a Arteixo, ou dende Morás a Arteixo por unha senda segura. Polo tanto, queda moito por traballar, sobre todo para levar a cabo non a parte de poñer a infraestructura necesaria, senón apostar tamén por esa mobilidade sostible que faga posible que este servicio non sexa só de lecer, ou sexa só de fomento do deporte, ou sexa só para turismo, senón sexa tamén un instrumento válido para poder facer a actividade diaria de calquera cidadán que quere ir a traballar ou a estudiar ou facer outra actividade. Non máis e gracias. Bos días. En este punto, efectivamente, era unha modalidade de implantación de mobilidade sostible, alternativa, non, para o uso dos medios de transporte público e privados, e tamén como un instrumento de fomento do deporte de cara ao hábito saudable, non? É verdade que está tendo un bo uso, está tendo moito uso, dai a adquisición destas novas bicicletas, vale? E tamén das 10 novas bases que se compoñen. En canto a aprobación da forma da prestación do servizo, tamén, como dicía Raúl, da tarifa e tamén do encargo a Sumarte para a xestión do mesmo, non? Aquí, económicamente, xa falábamos efectivamente que para o exercicio 2025 falamos de 118.204,98 euros pola prestación do servicio e dos 393.250 pola adquisición desas 100 novas bicicletas, vale? Aproximadamente. En este caso, de cara ás tarifas que comentaba vostede, de como queda, temos aquí, lle digo agora, en canto ás bicicletas, o total sería aproximadamente os 230.000 euros, os anclases eléctricos serían sobre 60.000 euros, as bases de anclaxe serían sobre uns 15.000 euros e a terminal e a base uns 20.000 euros de maneira máis desglosada. Despois, de cara ás tarifas que redundan, e como pode verse, iso ven sendo en función das aportacións de recaudación que vayamos tendo, porque o incremento vaise a aumentar. Polo tanto, en función do incremento, asustaránse tamén as tarifas, vale? Porque no cadro económico poderíamos ver que os ingresos polo uso aproximadamente foron de 81.200 euros. Entón, en función do uso, así repercutirá tamén na tarifa dos mesmos. Vale, e, agradecer o seu voto favorable. Sí, entonces, polo que comenta Inés, aínda non hai fixado unha subida de tarifa concreta, senón que dependerá das circunstancias e dos gastos, non? Temos... Perdona que te interrumpa, perdona, Sí. En este caso, el punto que se lleva a aprobar no incluye ningún tipo de modificación de tarifas, nada. Lo único que aparece es la modificación de la tarifa que le va a pagar el ayuntamiento a Sumarte. Es decir, en este caso es asumida la compra de las bicicletas por el ayuntamiento, con lo cual le transfiere esas bicicletas y después tiene el coste del servicio. Pero no tiene nada que ver con las tarifas a los usuarios. Ese no es un tema que se trae aquí en la aprobación de este punto, que en algún momento se puede también hablar de él, pero no le va a suponer lo que vamos a aprobar ahora a los usuarios ningún cambio de tarifa, ¿eh? Sí, eso que en principio comentaba, ¿no? Por outra banda, temos que felicitarnos de que hasa que comprar novas bicicletas eléctricas, porque isto significa
que o servicio ten demanda e vai en aumento, non? Entón, insistir tamén sobre o que comentamos antes, que temos que entender este servicio, enfocalo como un medio de transporte alternativo e sostible, non? E ir dando pasos cara a isto, non? Para eso, pois, habrá que adecuar as bases onde se poñen as bicicletas, habrá que adecuar os traxectos, non? Facer un estudio concreto onde pola xente se move para que a xente deixe de utilizar outros medios de transporte contaminantes e opte por estas bicis. E se dentro de unos plenos ven aquí a compra de outras 100 novas bicicletas ou as que sexan, pois será que as cousas van macanudamente, non? E nos facilitaríamos, votaremos a favor. Gracias. Bueno, este es un proyecto que hubo una apuesta, muy decidida por parte también del grupo de gobierno por el tema de la instalación de lo que son la movilidad sostenible y utilizando también el sistema de bicicletas, ¿no? Se inició el proyecto con 140 bicicletas, 100 convencionales, 40 eléctricas, y ahora se amplía lo que es el servicio para tener 240 bicicletas, 140 eléctricas. Probablemente seamos el ayuntamiento, casi seguro, de España, que tenga la mayor proporción de bicicletas eléctricas dentro de lo que es el cómputo total del servicio, ¿no? En Galicia somos el único ayuntamiento de nuestra entidad, de nuestra cantidad de habitantes, que lo estamos aquí implementando, y nosotros creemos que el concepto de movilidad en Arteixo pues es un concepto que en determinados puntos y por la configuración existente que tenemos que ir hacia la tendencia de la convivencia entre el tráfico rodado y el tráfico, en este caso, peonil, o en este caso la creación de carriles bici. Los carriles bicis se podrán crear donde hay espacio, pero hay muchas zonas de Arteixo que no tienen sus calles la amplitud suficiente para hacerlo. Y luego, la configuración de nuestro territorio es completamente distinta a las configuraciones de, muchas veces, el desarrollo de este sistema de bicicletas dentro de entornos de ciudades, porque las ciudades están como más colmatadas o están los núcleos más agrupados. No, nuestra apuesta es por intentar llegar a la posibilidad de tener estaciones y bicicletas en lo más amplio del territorio del concello de Arteixo, que son 93 más 2, 95 kilómetros cuadrados. ¿Qué quiere decir eso? Que, oye, pues los vecinos de Barrañán, en este caso, que puedan estar en la zona del entorno de la playa de Barrañán, oye, pues no deben ir, en este caso, por la avenida de Callón, en bicicleta, pueden ir por lo que es el carril bici de lo que es el paseo marítimo. Lo mismo pasa que las comunicaciones que pueda haber en el entorno del centro de Arteixo, que debemos apoyarnos de manera importante, en este caso, pues el paseo fluvial, que también tiene un carril bici. Y en determinados sitios o determinadas circunstancias, el portavoz del PSOE se refirió a cómo van a moverse los vecinos de Morás a Arteixo. Bueno, Morás tiene una carretera de la Diputación, la DP, la 512, que pues también se puede plantear la posibilidad de hacer también un carril bici. Nosotros, dentro de lo que es la tramitación de las sendas del polígono que nos quedan, estamos tramitando, dudo que se pueda llevar a cabo lo que es la creación de un carril bici en la avenida de la Playa. Hemos pedido y solicitado financiación a la Diputación, que se nos va a denegar, y la avenida del Embalse se va a hacer por la situación también de la configuración del propio polígono en una senda que en este caso que haya convivencia. Villarrodrís, nuestra idea es que la comunicación sea mediante lo que es el paseo fluvial y llegar también a los puntos de Meicende y Pastoriza, pero que no las bicicletas tengan que ir necesariamente por la 415 o la 552, sino que con itinerarios alternativos que existen en ellos. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto 9. Modificación do contrato para participar como socio colaborador da Sociedade Cooperativa Galega con nome de Cooperativa Enerxética Cidadá de Arteixo, Sociedade Cooperativa Galega.
Nós neste punto imos absternos. De momento, nin tan siquera está constituída como cooperativa. Igualmente, nós non teríamos inconvinte en que o Concello participe na mesma como socio colaborador, ni en que conte con 3 representantes no Concello Rector, para así poder ter maior peso e impulsar as accións que se pretenden ou poidan pretender no futuro. Ahora ben, nós temos que ver como se vai constituir isto e logo tamén ver como se elixen os 3 representantes que se propoñen. Non imos votar a favor de algo que aínda está por constituir. Por ese motivo, imos absternos. Nada máis. Gracias. Sí, bueno, parece que en este caso do que se trata a colaboración do Concello con esta iniciativa, con esta cooperativa enerxética, que se fai necesario cambiar a representación na mesma cara a cadar unha participación activa e non solamente de control, co cual estamos de acordo, porque estamos diante dun cambio de paradigma e non é un cambio menor, é un cambio moi importante, non? Ahora mesmo a produción e distribución de enerxía eléctrica está centralizada en máis duns lobbies tremendamente poderosos que, bueno, ás veces son os que mandan, os que fixan incluso as leyes, non? E temos exemplos palmarios deso, como o imposto ao sol, aínda reciente na nosa memoria, non? E temos que ir pulando hacia un sistema distribuído, que quere decir que a enerxía se produzca cerca dos sitios onde se consume, non? E este é un claro exemplo. Esta cooperativa enerxética contribuiría a esa non centralización, senón distribución polo territorio de esa produción, non? Por outra banda, aporta grandísimos beneficios á veciñanza, que, aparte de ser un modo de produción sostible, ¿no?, con enerxía renovable, como é a fotovoltaica, vai a supoñer un aforro considerable na factura eléctrica para a nosa veciñanza. Entonces, tal e como pasa con outros procesos de cambio, e este importante, insisto, descentralizado distribuído, non quere decir que nos vayamos a librar das compañías eléctricas porque van a estar detrás de porque esa enerxía hai que evacuala e aínda hai grandes presiones das eléctricas para a ti te dou evacuación, a ti non, con esta condición, con esta outra. Temos moito que mellorar en ese aspecto, pero temos que ir camino a eso, non? Entonces, o apoio da Administración, en concreto do Concello, a estes proxectos ten que ser decidido. Entonces, este cambio para unha participación máis activa e non tanto de control nos parece ben en ese sentido e vamos por ela. Por lo tanto, vamos a votar favorablemente. Gracias. Sí, simplemente anunciar tamén o voto afirmativo e, bueno, pedindo que se lle dé celeridade toda posible para que se poña en marcha pois este formato de utilización de enerxías renovables para poder, pois o que decía ao final Raúl, non? Poder ter un uso de enerxía máis sostible e tamén beneficiar tamén a todos os cidadanos de Arteixo que queran participar nun proxecto que pode ser moi interesante e que veremos como vai a circular porque temos pouca información todavía para saber. Nada máis, gracias. Ben, pois ante isto, si recordar que o 11 de novembro xa do ano 21 aprobarase o protocolo de colaboración con Equiluz como a resposta ao principio ambiental recollido no artigo 45 da Comunidade Europea a promover a implantación das enerxías renovables, non? A fotovoltaica, dando un pequeno pulo á descarbonización da economía, ao tempo que se facilita que a nova economía vencellada ao cambio do modelo económico sexa máis accesible e común dos cidadáns, non? Artellando un modelo cooperativista que permita o investimento nesta actividade productiva a suxeitos que noutras condicións e debido a barreiras financeiras e tecnolóxicas existentes non terían acceso a este eido da liberdade da empresa, non? Logo tamén xa o 1 de febreiro do 2022 constituírase a cooperativa enerxética, xa ante notario. E logo tamén recordar que no pleno xa do 26 de xaneiro do 2023 aprobárase o contrato para participar como socio colaborador da cooperativa da Enerxía Cidadá de Arteixo, cooperativa galega. E entón, precisamente, traemos hoxe aquí ese cambio no que era unha representación pactada do Concello de Arteixo na Asamblea
xeral da cooperativa e se sustitúa, como xa comentaba Raúl, pois esa participación no órgano de goberno de maneira activa pois no Consello Reitor, non? Pois para que acadar unha participación moito máis de xestión e non solamente de control. Precisamente, a finalidade de todo isto e os obxectivos pois é o acompañamento á cooperativa nos procesos asociados aos desarrollos daqueles proxectos fotovoltaicos que a cooperativa dese emprender, pois con determinación de compromisos económicos que den apoio á viabilidade financiera da cooperativa, se así fose preciso nesa promoción inicial, a realización das labores de información pública necesarias para o coñecemento dos habitantes do municipio de Arteixo dos proxectos que promocione pois a cooperativa, tamén participar activa nos términos recollidos no presente acordo nos órganos de xestión, pois aportando labores de control e tamén de tutela da súa xestión, non? Así como nos análisis. É unha determinación de propostas de aplicacións a fins públicos, vale? Os membros, como saben, está composto por a presidenta, a vicepresidenta e 7 vocais e desta maneira nos permite, pois, 3 membros do Concello pois, poder participar en estos órganos de control. Pois, moitas gracias por a súa votación favorable. Sí, bueno, reiterar a nosa aposta decidida por axudar a que estes proxectos, estíos que podan vir despois, se materialicen axudas por parte do Concello, non? E unha pregunta, xa que imos ter 3 representantes nese Consello Reitor, decir como preguntar como se van a nomear esos 3 representantes, non? Gracias. Lo trasladamos el otro día también en comisión. Son 3 representantes del Concello. La propuesta es que un representante sea del Grupo Gobierno del Partido Popular, que esté en este caso Álvarez Campana, que fue el impulsor también y trabajó de manera muy intensiva en este caso sobre lo que era la comunidad, y la propuesta que en este caso se traslada también a los grupos de oposición. Nosotros hacíamos una propuesta que estuviera Raúl como representante en este caso de los grupos de la oposición presente en lo que es la cooperativa, bueno, el consejo de la cooperativa. Creemos, sobre todo por la implicación que tú tienes, que siempre ha sido un tema que has estado pendiente de nosotros, a nosotros nos gustaría que pudieras estar, o que en este caso hubiera un acuerdo por parte de los otros 2 grupos de la oposición, que pudieras tú ser el representante. Outro terceiro, un da oposición, Campana. Un grupo de gobierno, un compañero o alguien del grupo de gobierno, Campana, que debe estar, sobre todo por el trabajo desarrollado y la colaboración en todo de manera muy intensa que ha hecho para que esto pudiera también salir adelante y ayudándolo a la propia cooperativa, y en este caso la propuesta de que estés tú en representación de los grupos de la oposición. Bueno, me gustaría si se me propone como representante sí, de los sí. Pero bueno, esto iremos debatiéndolo, pues seguramente a lo mejor en una junta de portavoces, pero la propuesta ya la hemos hecho anteriormente en comisión, que la hemos trasladado aquí públicamente a los compañeros, y oye, pues nuestra propuesta la mantenemos. Vale. Vamos entonces a la votación. ¿Votos a favor? No, Sobre o desenvolvemento dos debates nos plenos municipais e a capacidade dos grupos municipais de poder realizar unha exposición inicial das súas mocións antes das quendas de debate que lles corresponden por dito regulamento. Efectivamente, o artigo 30 do Reglamento Orgánico Municipal baixo titúlase exposición do punto da orde do día e o artigo 31 titúlase desenvolvemento e duración de debate. O 30 regula a exposición das propostas presentadas ben polo equipo de goberno, ben pola oposición, e neste último suposto, no suposto de propostas e mocións presentadas polos grupos políticos, a exposición realizarase un prazo máximo de 5 minutos polo voceiro do grupo propoñente ou pola concelleira en quen delegue. Se ninguén solicitase a palabra tras a exposición, o asunto someterase a votación. En caso de debate, desenvolveréase de acordo co establecido neste regulamento, que é o artigo 31. Entón, hai 2 fases, unha exposición, despois o debate, e na fase de debate, pois xa hai que actuar de conformidade co orde que se establece aquí, que son 2 quendas, e que se establece por orden decrecente de representatividade no pleno.
primeiro sería Alternativa aos Veciños, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e Partido Popular. Así túas quendas. Vale, lo que pone el RON sobre la presentación de ruegos y preguntas. Vale. Y ruegos y preguntas. A ver, ¿dónde está esto recogido? Pregunta de calquer cuestión formulada aos órganos de goberno no seo do pleno, poden formular preguntas de resposta oral ou resposta escrita a todos os membros da corporación ou grupos municipais a través dos seus voceiros. As preguntas deberán formularse de forma clara e concisa no Registro Xeral de Entrada con 48 horas de antelación á celebración do pleno, especificándose a solicitude se son de resposta oral ou escrita. En ningún caso habrá de desenvolverse debate motivado dunha pregunta. O alcalde non admitirá a trámite as preguntas nos seguintes supostos: as que se refiren a asuntos alleos a competencias municipais, as que sexan de exclusivo interese persoal e as que supoñan unha consulta de índole estrictamente xurídica. E despois ¿Y cuántas son las preguntas que están permitidas? Poderán presentarse por cada grupo até un máximo de 3 preguntas de resposta oral en cada pleno ordinario, que serán contestadas xeralmente polo seu destinatario na sesión seguinte, sen prexuízo que o preguntado queira darlle resposta inmediata nesta mesma sesión. Rogos. A ver, está. E a formulación dunha proposta de actuación dirixida a algún dos órganos de goberno municipal. Poden presentar rogos todos os membros da corporación e dos grupos políticos municipais a través dos seus voceiros e voceiras oralmente ou por escrito, sempre que o anuncien na presidencia mediante escrito presentado no Registro Xeral do Concello con 24 horas de antelación ao comezo da sesión. O presidente non está obrigado a abrir unha quenda de intervencións neste punto, sendo a norma xeral prescindir do debate neste punto de orde do día. En ningún caso os rogos poden ser sometidos a votación e o número máximo de rogos a tratar por sesión ordinaria será de 3 por grupo, respectándose o mesmo número por concelleiros non adscrito. Así mesmo, non se pode exceder de 5 minutos a exposición de todos os rogos que presente un mismo grupo político ou membro non adscrito. Aquí di que non se poderá, literalmente. Así mesmo, non se poderá exceder de 5 minutos a exposición de todos os rogos que presente un mismo grupo político ou membro non adscrito, pero non di que ten que facer a exposición. O número máximo de rogos a tratar por... Sí. Poden formularlos. Claro, non di que teñen que expoñelos. É dicir, terán que presentar, porque poden ser orales ou escritos. Porque a duración da exposición dos rogos, a totalidade dos rogos, non pode exceder de 5 minutos. Claro. Pero non está dicindo o voceiro, está dicindo que a exposición dos rogos non pode exceder de 5 minutos. También está en tramitación lo que es la aprobación de un nuevo RON, y acordaros que en el nuevo RON ya se especifica todo. Aquí la interpretación, igual que la interpretación sobre la presentación de las mociones, se os da la razón. Sobre los ruegos va a seguir haciendo y leyendo los ruegos, en este caso lo que es el secretario. Continuamos lo que es la intervención del Pleno. Facer un inciso. Me parece ben que os rogos teñan un tempo determinado na súa exposición, pero que me parece tamén importante e ademais me parece que sería unha falta de respeto se así non se fixera, é que as contestacións a rogos e preguntas se fagan de forma clara e concisa e non con mítines de Carlos Calvelo, como no último pleno, de casi 45 minutos en un solo punto. Vale?
creo que é importante, é un respeto tamén hacia as persoas que estamos aquí, que como xa repetimos en reiteradas veces, tamén temos que vir a este pleno, temos dereito a él, e tamén temos que ir a traballar. E no último pleno se alargou este pleno en exceso moitísimo, superou, e de acordo con todos, porque así o acordamos, pero é que cronometramos as súas respostas, que ademais lles debiu facer algún técnico porque usted se dedicou a lelas, e algunha chegou a 45 minutos. Sí, efectivamente, por la importancia o la trascendencia que puede tener alguno de los puntos, alguno de los ruegos, pues sí que, por supuesto, nosotros como son preguntas muchas veces dirigidas a lo que son los servicios de este concello, pues hay, en este caso, las personas que participan en ese servicio hacen las contestaciones y ante la importancia, en el caso, porque se refiere usted a la pregunta que habían hecho por el tema del desabastecimiento del depósito de Pastoriza. Creemos que era un punto relevante donde cual el servicio de Sumarte hizo un esfuerzo brutal en contestar a todo lo que ustedes pidieron, que además fue una contestación muy extensa, y como comprenderán, ante una situación tan importante que ustedes han solicitado la respuesta, pues el servicio ha trasladado lo que es la propia. Yo creo que ahí, en ese caso, si podemos también contestar por escrito, tampoco pasa nada. Claro, y aparte de los incumplimientos reiterados que está haciendo siempre el Partido Socialista a la hora de plantear preguntas, que no plantean 3, que plantean siempre 9, y luego lo que es el enunciado de las propias preguntas y los ruegos, que no son preguntas ni ruegos, que son mociones, con lo cual eso ya va a quedar regulado en lo que es el nuevo reglamento, el nuevo RON, y a partir de ahí, bueno, pues nos adaptaremos a los tiempos que sean precisos. Y a la legalidad, por supuesto. Continuamos. O seguinte punto da orde do día é a declaración institucional da FEGAMP do 25 de novembro de 2024, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Comemoramos o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres tendo coñecemento dunha nova muller asesinada pola súa exparella en Baiona. Condenamos este novo crime e queremos achegar o noso apoio e solidaridade á familia da vítima, ao tempo que confiamos en que o asasino sexa detido e xulgado o máis cedo posible. Os concellos e as diputacións somos conscientes da urxencia para conseguir que a violencia que aínda sofren as mulleres polo feito de selo deixe de ser estrutural na nosa sociedade. Reafirmamos o noso compromiso para poñer fin á violencia contra as mulleres sendo un obxectivo irrenunciable e prioritario. Como parte activa da nosa sociedade, compartimos ese compromiso, como parte do esforzo colectivo imprescindible que ten que transformar as estructuras que seguen a manter o machismo e a desigualdade dende discursos e accións negacionistas. Desgraciadamente, e a pesares dos avances, é evidente o moito que aínda queda por facer. A condena da violencia machista en todas as súas manifestacións e o traballo colectivo na construcción dun presente no que ningunha muller sexa víctima desta violencia ten que reforzarse desde un compromiso activo que poña fin a estas actitudes patriarcais. 1.284 mulleres asasinadas por homes que eran ou foron as súas parellas dende 2023. Isto está mal. 40 mulleres asasinadas no que vai de ano 2024. Máis de 95.000 denuncias presentadas por mulleres víctimas da violencia machista. Unha sociedade democrática de dereito debe ser incompatible con unha situación de criminalidade constante contra as mulleres. Violencia na que homes non só acosan, feren ou matan a mulleres. Violencia económica que priva as mulleres da súa independencia económica ao ter que depender de quen as maltrata. Violencia vicaria, na que fillos e fillas tamén son vítimas para facer aínda máis dano ás súas nais. Violencia digital das ameazas, acoso e chantaje na contorna virtual, ademais da cousificación das mulleres na pornografía, a que se accede de xeito xeneralizado desde móviles, tablets e ordenadores, prostitución pola que as mulleres son obrigadas a ser escravas sexuais. Non podemos obviar a violencia que padecen as mulleres de países en situacións de regresión cultural e social, nos que os integrismos religiosos ademais lles privan dos seus dereitos e liberdades fundamentais, como en Afganistán, en que as mulleres están recluídas nas súas casas, sen acceso á educación, ao traballo,
nin a ningunha relación social. Tamén en sociedades occidentais as mulleres que deciden abortar son acosadas e criminalizadas por extremistas que din defender a vida. E nas situacións extremas de violencia que padecen as mulleres en zonas de conflicto armado, sendo obxeto de abusos, violacións e escravitude sexual con total impunidade. Estas atrocidades deben levarnos a reforzar a defensa dos dereitos humanos e a protección das víctimas, exixindo respeto, xustiza e reparación. Por iso, tamén temos que salientar a Directiva Europea sobre a loita contra a violencia contra as mulleres, que establece medidas para combater a violencia machista e garantir o acceso á xustiza e á protección das víctimas, obrigando os Estados membros a reforzar os servizos de atención e apoio, a que aseguren unha axeitada resposta penal, tipificando novos delitos como ciberacoso, e a que promovan a cooperación transfronteiriza para evitar a desprotección. Urxe que se inicie a transposición desta directiva no noso ordenamento xurídico e normativo en reforzo e a protección das mulleres víctimas. Todas as administracións, dende o Goberno de España, a Xunta de Galicia, os concellos e as diputacións, temos que seguir a promover avances na loita contra a violencia machista e a protección das víctimas, incidindo na prevención. Dende a Federación Galega de Municipios e Provincias, tamén reforzamos o noso compromiso de loita contra a violencia machista, promovendo máis coordinación entre as administracións para que as mulleres víctimas reciban atención e apoio integral, especializado e que cubra todas as súas necesidades. Dende o municipalismo galego, facemos un chamamento para que se denuncien todas as formas de violencia contra as mulleres. Non pode haber máis silencios cómplices. Xa é tempo de que a vergoña que ata agora recaía sobre as vítimas que sofren a violencia cambie de bando e recaia sobre os agresores. Punto 11º da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista sobre os orzamentos da Xunta de Galicia para 2025 en Arteixo. Entonces, Ana, Sí. intervienes leyendo la moción, ¿eh? Vale. Vale, y después continuamos con el debate. Expone la moción. Paso a ler a exposición de motivos da moción que presenta o Grupo Municipal Socialista sobre os orzamentos da Xunta de Galicia para 2025 en Arteixo. O Goberno do PP na Xunta de Galicia presentou os orzamentos da Administración Autonómica para o 2024 e nestes momentos está sendo tramitado no Parlamento de Galicia. O Grupo Socialista de Arteixo analizamos dito documento coa esperanza de que se atendesen as necesidades que ten o noso Concello en materias de competencia autonómica como son as infraestructuras, portos, sanidade, educación e servicios sociais. Unha vez máis, observamos que as cantidades que dedica o Goberno galego ao noso Concello non son, na súa maior parte, recursos para o desenvolvemento do polígono de Morás. Como sucedeu o ano pasado, non hai unha partida para a construción dun novo centro educativo en Arteixo, que xa non é unha necesidade para a Xunta de Galicia e tampouco para o noso Concello. Unha inversión que tampouco temos nas inversións dos centros educativos existentes, como é a rehabilitación do IES Manuel Murguía. No eido do social, o Goberno galego non presenta nin unha soa inversión pese ás necesidades para a ampliación dun saturado centro de saúde de Arteixo e con fallas de persoal e especialistas neste e noutros centros como de Vilarrodrís e Meicende. Tampouco vemos como se incrementa a oferta de prazas nunha nova residencia e centro de día para os nosos maiores no norte do noso Concello. No ámbito das infraestructuras, seguen sen chegar as actuacións necesarias para mellorar a seguridade viaria e a mobilidade na estrada AC552, propiedade da Xunta de Galicia, cunha necesidade prioritaria para a parroquia de Larín e o barrio de Candame, no que vemos como se instalan unhas equipadas paradas de bus, pero non existe un camiño seguro para aqueles que as utilizan, entre eles maiores e estudiantes. E volvemos a pedir unha inversión para a mellora do Porto de Suevos, que melloraría nas súas condicións cun novo dique. Dende o Partido dos Socialistas de Galicia en Arteixo, aplaudimos que se aposte polo solo industrial no noso Concello, pero os nosos mandatarios non deben de esquecer que teñen a obriga de dar resposta ás múltiples necesidades sociais e de infraestructuras que ten a nosa cidadanía. Unha poboación que soporta as cargas propias dun concello industrial sen que isto supoña unha caída na calidade dos servicios que reciben por parte da Administración. Cunha sanidade cada día máis feble, unha educación con menos recursos e saturada,
unha atención aos nosos maiores deficiente e unha infraestructura viaria cada día máis insegura e colapsada. Os socialistas arteixáns introducimos enmendas nese senso aos orzamentos da Xunta, tal e como fixemos en anos anteriores, con pouca esperanza de ver que sean aceptadas polo Goberno galego, que mira para Arteixo como unha zona de sacrificio industrial sen poñer as medidas para que a implantación de novas empresas veña con solucións aos habitantes que aquí residimos. Unhas enmendas que afectan directamente a cidadanía arteixán como son o proxecto de mellora integral de seguridade viaria de AC 552 ao seu paso por Vilarrodrís, Candame, Larín e Lañas, o proxecto do novo centro educativo, o proxecto de rehabilitación do IES Manuel Murguía, o proxecto de construción de día e residencia de maiores na zona norte do noso concello, o proxecto de construción do dique do Porto de Suevos, o proxecto de ampliación do Centro de Saúde de Arteixo, maior dotación de profesionais en todos os centros sanitarios do concello e apertura do de Meicende polas tardes. Tamén fixemos unha emenda transversal para pedir a liberación da peaxe da G55, unha liberación necesaria que só pode facer realidade o Goberno da Xunta de Galicia ao ser a súa propietaria. Unha eliminación que segue a ser esencial para o futuro da nosa actividade económica e da mobilidade da nosa veciñanza. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Arteixo presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno Municipal o seguinte acordo. A Corporación Municipal de Arteixo insta o Goberno galego a aceptar as enmendas presentadas polo PSDG-PSOE aos orzamentos da Xunta de Galicia para o 2025 antes enumeradas, poñendo énfase nas de carácter social como son a construción dunha nova residencia de maiores na parte norte do noso concello e as melloras de servizos sanitarios. O noso grupo, por suposto, vai apoiar esta moción, xa que nós tamén consideramos que a Xunta de Galicia debe invertir moito máis no noso concello e non só nun polígono industrial. As enmendas solicitadas polo Grupo Socialista son competencias directas da Xunta e son moi necesarias para o noso concello. Moitas das aquí mencionadas deberían ser unha prioridade non só para a Xunta, sino tamén para o Goberno do Partido Popular de Arteixo, que, aínda que non son da súa competencia, teñen a obriga de transmitirllas e demandarllas con insistencia aos seus compañeiros do Partido Popular da Xunta. Dende o noso grupo fixemos chegar estas demandas dos veciños e veciñas de Arteixo reiteradamente a este equipo de goberno. Fixémolo antes de formar parte da Corporación Municipal, fixémolo unha vez dentro e seguiremos insistindo e apoiando estas demandas hasta que se teñan en conta e se leven a cabo. Expresei moitas veces a necesidade dunha nova residencia que dé cabida á demanda existente. Non son quen de marcar o lugar onde situala, pero si a necesidade. A mellora dos centros de saúde, tanto a nivel infraestructura como a tema especialidades e profesionais. A Xunta de Galicia e o Goberno de Arteixo debe velar por unha sanidade pública de calidade, onde aquí as cores políticas somos todos e todas. A Xunta debe deixar de maltratar algo que debe ser intocable, e nós, como representantes públicos, temos a obriga de que iso sexa así. Importante tamén, expresado polo noso grupo, a creación dun novo centro educativo. Os existentes atópanse masificados e a creación dun centro de formación profesional que imparta ciclos formativos donde os estudantes teñan posibilidade de incorporarse ao mundo laboral, xa que contamos cun concello totalmente industrial. En resumo, nós apostamos por esta moción de forma positiva para o noso concello e para todos os veciños e veciñas de Arteixo. Nada máis, moitas gracias. Sí, bo día a todos e a todas de novo. Ben, nun principio estamos de acordo coa moción, estamos de acordo con que a Xunta de Galicia, bueno, pois os orzamentos ningunean Arteixo. Evidentemente non hai ningún proxecto que, digas ti, da Xunta que, bueno, pois van evidentemente a meter 2 millóns de euros, van a mañar o Instituto de Pastoriza, etc. Pero non hai ningún proxecto que tantos e tantas obras que Arteixo merece que se lle cuide un pouquiño por parte da Xunta de Galicia, non? Entendemos que esta moción trae aquí as alegacións do PSOE, cousa coa que non estamos en absoluto de acordo. Nos alegamos tamén os orzamentos da Xunta como BNG de Arteixo a través da
da nosa comarca e do noso territorio. E a verdade non traemos aquí para que sexa un debate aquí no Concello, donde se teñen que debatir estas cousas no Parlamento Galego e, bueno, entendendo que as obras son necesarias e tamén entendemos que, por exemplo, o proxecto dun novo centro educativo poderíamos discutir se é un CIP, un IEIS ou se é outro tipo de centro educativo, en que consiste o proxecto de rehabilitación para o IES Manuel Murguía, porque, bueno, para que máis aulas, un polideportivo, etcétera, etcétera, non? Entón, bueno, entendendo que as obras sí que podemos ver que son acaídas e necesarias, bueno, habería que tamén priorizar. Nos fixemos as nosas con outro tipo de obras que tamén entendemos que son prioritarias en este sentido, e eu creo que é un clamor dende hai decenios que as torretas de Solemar esteñan aí. Por iso antes tamén no debate de orzamentos lle pedimos ao Concello que liderase pois unha mesa ou un encontro entre administracións coa rede eléctrica que leva este tema e que se poñan as pilas neste sentido. Non é no ano 2024-2025 xa que imos entrar, non é de rigor que as torretas de Solimar esteñan aí diante de miles de veciños miles de veciños, infinidade de veciños de Solimar e a verdade é que non entendemos todo isto. E isto tamén é a Xunta a que debería poñerse as pilas neste sentido e por iso, aínda que vamos a votar a favor da moción do PSOE, entendemos que, bueno, as nosas prioridades serían outras, de feito foron outras para alegar e emendar aos orzamentos da Xunta, pero, bueno, tamén entendemos que estas obras poden ser ben acaídas e por iso vamos a votar a favor, nada máis. Vale, bueno, para dar unha explicación e sobre todo para que os veciños e veciñas de Arteixo conozcan, nós traemos isto aquí porque queremos que eles o conozcan, que cada partido poida traiga o que lle parezca oportuno. Evidentemente, pode que non coincidamos en todo, pero seguramente que tamén coincidiríamos coas emendas dos compañeros do BNG. Tampouco nos recollemos aquí todas as que creemos, por exemplo, faltaría poñer aquí algo moi importante e moi candente neste momento como é o tema da vivenda social, que a Xunta de Galicia tampouco ten ningún proxecto nin ningún para Arteixo, para dotar Arteixo de vivenda social tal e como está o tema da vivenda actualmente, que é terrible. Polo tanto, se podría, entre outras cousas, pero nos puxemos prioridade en estas. E o que quero decir hoxe aquí, que quede ben claro, decirlle ás veciñas, darlles as gracias e felicitalas pola recollida de firmas que fixeron, de máis de 5.000 firmas, para aportarlle á Xunta de Galicia a demanda dos veciños e veciñas de Arteixo que están preocupados para ter unha nova residencia en Arteixo, que a Xunta nunca fixo unha residencia en Arteixo, a que temos está feita pola Fundación Amancio Ortega, e eses veciños e veciñas quero que sepan hoxe aquí que nos presupostos do 2025 non hai ningunha dotación da Xunta de Galicia para iniciar a construción dunha residencia en Arteixo. Felicitar as dúas veciñas que se ocuparon de recoller esas firmas e xa ven que non hai ningunha prioridade polo goberno local de Arteixo en presionar a Xunta de Galicia para que esa residencia se faga. Creemos que é importantísima tanto a residencia como o centro de día como para os nosos maiores, que hai unha lista de espera para poder acceder a esa residencia actual, non? E é algo importantísimo e creemos que é prioritario. Tamén decirlle aos pais, nais e estudantes do Manuel Murguía que tampouco hai ningún presupuesto para que a rehabilitación que tanto eles desexan dese instituto que leva feito fai moitísimos anos, tampouco aparece. E decirlle tamén a veciños e veciñas de Arteixo que se manifestaron algunha vez diante do Centro de Saúde de Arteixo
que non hai ningunha dotación para ampliar o persoal sanitario nos centros médicos de Arteixo, nin para abrir o centro médico de Meicente polas tardes, nin para o segundo médico do PAC de Arteixo, o PAC de urxencias, que todos coñecemos e somos, ademais, usuarios cando nos toca e que cando o médico ten que acudir a un domicilio ou levar, incluso, acompañar na ambulancia os pacientes, o CHUAC, quedamos aí esperando, porque non hai máis que un médico. E Arteixo merece ter un segundo médico no PAC de urxencias. Por lo tanto, e logo, se falamos do tema da seguridade, pois seguimos esperando por esa inversión da Xunta de Galicia, que ademais a solicitou o goberno local e lle pasou un proxecto no ano 2019, cando os veciños e veciñas, pais e nais, sobre todo de escolares, en Larín se manifestaban e salían na prensa pedindo, por favor, un paso de peóns para cruzar de forma segura cos seus fillos cando van a coller o autobús escolar ou cando regresan da escola. O mesmo sucede na zona de Candame, que os nenos e nenas teñen que atravesar, imaginadevos o que é atravesar esa carretera, con nenos e nenas, ou con persoas maiores que van pola súa idade, camiñan pois máis a modo, no que é o cruce da carretera, é xogarse a vida, realmente xogarse a vida. E tamén na parroquia de Lañas, que sucede exactamente o mismo, que os veciños e veciñas de Lañas de Baixo teñen que ir a recoller os seus fillos a parte de arriba da parroquia porque é un suicidio cruzar a carretera e porque teñen un carril de adiantamento que nunha poboación onde xa hai casas, onde é unha zona, digamos, urbana, residencial, que non debería habelo. Tamén poderíamos falar de outras cousas. Seguimos esperando as aceras de Lañas, seguimos esperando a mellora viaria en moitas zonas como Vilarrodrís ou Pastoriza. Sí, moi bonitas as paradas de autobús, as marquesinas, pero se temos marquesinas moi bonitas, pero temos que xogarnos a vida para cruzar de unha a outra, pois non sei que é o que é máis importante. Depois falar tamén do que nos poñemos aquí, que eu di que do Porto de Sogos, que non é unha cousa que levamos reiteradamente traendo, porque reiteradamente non se fai. Entonces, pouco máis que dicir. O tema de vivenda, que non o recollemos, pero que nos parece crucial tamén, temas como comentaba o noso compañeiro do BNG, como as líneas de alta tensión, evidentemente que tamén nos parecen cruciales, pero pois nos aportamos estas enmendas e creemos que son importantes todos os temas. Agora, sin nada, comentar, adiantarlles que o noso voto vai a ser favorable ante esta moción, porque é un traballo que vimos desenrolando dende fai moitos anos. Non queremos utilizar o populismo, a demagoxia, nin nada disto, porque realmente son temas que traemos aquí dende fai moito tempo, no que estamos todos de acordo e no que estamos traballando e estamos dando pasos pois de maneira segura para a mellora tanto sexa no tema sanitario como no tema educativo, como xa sexa nas carreteras e demais. Estou de acordo, e xa o dixemos máis veces, como xa dicía Xurxo, que é un tema a debatir no Parlamento, non é un tema a traer aquí pois para realmente, o que digo, facer dramatismos e demagoxias e demais. Pero, bueno, os veciños, efectivamente, saben o que se está a facer, tanto a Xunta de Galicia como o que está a facer o Concello de Arteixo, e efectivamente poderíamos falar de moitos máis temas, pero centrándonos en estos e non meténdonos en máis temas, pois dicir eso, que vamos a seguir traballando co tema sanitario, na mellora dos 3 centros de saúde que temos, e en canto ao tema educativo que mencionaban vostedes aquí, de que non estaba previsto un presuposto para o centro educativo e que o ano 2019 xa se falara diso, precisamente porque xestionamos, planificamos e dependendo no momento no que estemos haberá prioridades. E como xa lle dixemos fai plenos anteriores, a necesidade real do Concello de Arteixo a día de hoxe non é un CEIP, porque fora titular nun momento determinado ou porque o PSOE en este momento queira outro centro educativo sin ningún criterio, simplemente porque o quere aí ter un edificio baleiro,
ter un edificio baleiro, pois non nos parece que sea o máis aceitado, senón que realmente o que temos que facer é manter os edificios que temos en boas condicións, optimizalos e prestar un servicio de calidade. Estamos a traballar en esa liña. Polo tanto, na reorganización educativa, precisamente non ven a cantidade dos 50.000 euros para un CEIP, pero se ven a cantidade de 2.100.000 euros para o que é a ampliación do IES de Pastoriza. E iso sí é garantizarlle calidade aos nosos nenos e nenas e ás súas familias que non teñan que desplazarse. Os nenos da zona norte tiñan que vir aquí ao Concello de Arteixo, aquí ao núcleo, e agora poden dar a continuidade dos seus estudos en aquel centro educativo. Con eso gañamos espazo aquí en Arteixo que nos vai a permitir seguir reorganizando o alumnado do centro de Arteixo para poder dispoñer dun centro de formación profesional que é o obxectivo clave que queremos agora, debido a que temos un polígono industrial e queremos darlle saída aos nosos alumnos e alumnas. E, por suposto, que non nos esquecemos da ampliación do IES Manuel Murguía, porque non é que o trae aquí o Partido Socialista, é que realmente o Goberno estamos a traballar desde fai tempo que a Consellería directamente nun proxecto integral de todo o edificio, que vai a consistir en o que é a rehabilitación de toda a súa fachada, o que é toda a súa cuberta e o que é todo o cambio das ventás das fiestras de todo o edificio. Vai ser unha rehabilitación integral que xa dispón a Xunta de Galicia do proxecto, estáse validando, ten unha valoración de máis de 1,5 millón de euros e isto consideramos, e así nos lo transmiten, que de cara ao ano de 2025 se poda xa licitar ese proxecto e sexa xa unha realidade. Polo tanto, non falamos de fume, de noticias de prensa, que din e que non din, senón que traemos realidades. Nas próximas semanas, no IES de Pastoriza vais a realizar a obra. No IES Manuel Murguía estamos dando os pasos precisos para que se sea e tamén no Ponte dos Brozos está prevista o que é o cambio de toda a cuberta do pabellón 3, que é o máis amplo do centro educativo. Toda a cuberta dese pabellón tamén está previsto realizalo e que poida efectuarse a ser posible no vindeiro ano. Polo tanto, esas son as nosas prioridades, son realidades, non é fume, non é demagoxia e, polo tanto, en canto o que son, poderíamos seguir falando do que traen vostedes aquí tamén, das aceras, das sendas e todo isto que poderíamos mencionar as inversións que tamén fixo a Xunta de Galicia, como pode ser a Avenida da Deputación, entre outras moitas, pero, sobre todo, a súa moción vai máis enfocada na área social e sanitaria, que non é competencia municipal, como vostedes din, e, polo tanto, así lle exiximos a Xunta de Galicia de que se poña as pilas e que, efectivamente, ten que cumprir cas súas obrigas. E vamos a seguir traballando para ter unha residencia de maiores aquí en Arteixo. E non por ter unha firma de 5.000 persoas, que está moi ben, pero somos xa coñecedores da demanda que hai. Polo tanto, insisto, a demagoxia, manifestar que as 5.000 firmas, as 10.000 firmas, mobilizar a poboación, pancartas, con esos movimentos non se consiguen as cousas, consíguense traballando, yo digo sempre, e polo tanto, aquí lle vamos a pedir a Xunta de Galicia que poidamos dispoñer dunha residencia máis no Concello de Arteixo. Gracias. Bueno, simplemente dicir que estou de acordo neste caso con Xurxo que o orzamento da Xunta debe debatirse no Parlamento, pero como citei anteriormente e tendo clarísimo que non son competencias do noso Concello, nos consideramos que son emendas que melloraría a calidade de vida dos veciños e veciñas de Arteixo e dende o noso grupo pensamos que o debatan donde queiran, pero nós temos a obriga de solicitarllo de todas as maneiras posibles. O noso grupo non ten representación no Parlamento, pero pensamos que non é necesaria tela para loitar por dereitos e servicios que son de todos e de todas. Nós consideramos esta moción moi oportuna e, independientemente de que a presente o PSOE, o BNG ou mesmo o Partido Popular, nós como grupo coherente e que queremos o mellor para o noso pobo, para Arteixo, contarán co noso apoio. Nada máis. Gracias. Sí, nada máis o que argumentei na primeira intervención. Simplemente comentarlle pois algo a Inés que comentou que dixo que as obras iban a empezar en Pastoriza en breve e comentar que invertir en facer máis aulas ou ampliar o instituto
non é sinónimo da calidade do servicio que se debe dar en educación, non? E simplemente eso, o noso voto favorable. Habería que ver, porque moitas das propostas son así un pouco xenéricas, habería que miralas polo miúdo, pero imos votar favorablemente. Ben, bueno, gracias polo voto favorable de todos, pero matizar, non é demagoxia, señora concelleira, non é demagoxia. O que fai a xente de forma individual ou de forma asociativa, o que fai a xente sexa manifestarse, coller firmas, é unha forma de protesta por problemas que están a sufrir. E non é unha demagoxia desta concelleira que está a transmitilo aquí. É o que me transmiten os veciños e as veciñas e o que vemos todos. E non só falan con nós, tamén falan con vostedes. O que é demagoxia é que o señor alcalde reciba a quen fai estas cousas, lles prometa que vai facer todo o posible e logo non fagan nada porque aquí non aparece nada. Nos presupostos de Xunta non aparece nada. Polo tanto, non é demagoxa, é traballar en prol do ben dos veciños e veciñas de Arteixo, que son eles que nos demandan. Non somos nós solamente. Como veciños tamén o facemos e como representantes públicos tamén. Polo tanto, non é demagoxa. Falo de centro educativo. Eu non falei dun CEIP. Falei dun centro educativo. E vostede, que é concelleira ademais de Educación, debe de ter valorado xa cal é necesario, que tipo de centro é necesario. Nos parece moi ben que o faga. En canto ao tema da seguridade, non é que o digamos solamente nós, sino que vostedes, no ano 2019 presentaron un proxecto a Xunta de Galicia para facer unha rotonda na parroquia de Larín, a altura de Casas Novas, para que os nenos e nenas de Larín e veciños e veciñas de Larín cruzasen de forma segura. E polo que vexo, a Xunta de Galicia non lles fixo nin caso, porque vai co presupostos do 2025 e non aparece absolutamente nada. Nós, ademais, pedimos que o mismo suceda para os veciños de Lañas, para os veciños de Candame e para outros veciños que tamén sufren inseguridade para poder cruzar as carreteras. A carretera AC552, que é unha carretera con moitísimo tránsito, desgraciadamente, porque teñen pechada con un peaxe, unha autovía que foi construída libre de peaxe, a AC55, que me esquecín antes na miña argumentación de nombrala, que tamén a pedimos, que liberen de unha vez a Xunta de Galicia as peaxes que metiu a saco aí a dedo, porque lle diu a gana, porque expropiou para unha autovía libre de peaxe e pagou ben pouco polos terreos que lle deron os veciños, e logo meteronlle as cabinas de peaxe e cobranlle a todo o mundo. O que fai que os demais veciños desta zona centro de Arteixo, de Vilarrodríns, de Pastoriza, suframos un taponamento de tráfico terrible, de contaminación e de inseguridade, que é o peor. Eso é o que pedimos. Nada de demagoxa. Pedimos solucións aos problemas reais e pedimos que o solucione a quen tenga competencia, que é a Xunta de Galicia, como a ten tamén nas inversións que ten que facer non solamente nos institutos, senón nos colexios públicos, cousa que está asumindo os veciños e veciños de Arteixo cos seus impostos. Vostedes fan as obras, pero quen pagamos somos os veciños e veciñas de Arteixo cos nosos impostos. Obras que tiña que ter feito a Xunta de Galicia nos colexios públicos de Arteixo. Vale. Bueno, o que xa lles dicen, realmente o noso voto vai a ser favorable, efectivamente, porque hai que seguir mellorando en estos temas, Ana. Entón, me ciño o que vostedes expoñen na súa moción e non en todo o argumento que está a dicir agora. Por iso digo que utiliza a súa demagoxia, que serían outros terrenos e outros frentes que poderíamos estar a falar. E en canto a Xurxo, cando falaba da calidade do servizo, refírome a que o espacio é necesario, dai que se fai ampliación, os desdobles de aulas, de como estén ubicados o alumnado, como poida traballar pedagóxicamente os docentes co alumnado, pois eso require de maior espacio e por iso se fai, senón a prioridade sería outra. Efectivamente, que esa é outra prioridade, efectivamente. Vale, pois o noso voto ser favorable, gracias. Bueno, por lo menos agradecemos que en este caso la petición de la construcción de una residencia sea dirigido a la administración que tiene la competencia. Agradecemos, ¿no? Y efectivamente, yo creo que todos los que estamos aquí presentes compartimos la necesidad de tener una
residencia o más residencias, no solo en Arteixo, sino también en los otros ayuntamientos y ayuntamientos limítrofes que también tienen más necesidades. Y yo creo que en este caso sí que la Xunta de Galicia está haciendo por una planificación por la creación de residencias. Que o PP non fai nada, que nosotros nos reunimos y no hace nada. Pues mira, lo dijo anteriormente mi compañero Emilio en la aprobación de presupuestos. Este concello ha invertido en sus vecinos 7 millones de euros, 7 millones de euros para garantizar que el 50% de las plazas en la residencia pública que tiene Arteixo puedan estar los vecinos de nuestro concello. 7 millones de euros. No hay ningún solo ayuntamiento que haya puesto esa cantidad a disposición de sus vecinos. Y todos creemos efectivamente en la importancia de tener residencias públicas y la importancia de tener residencias públicas en este caso y que la gestione la Xunta de Galicia. Y, oye, apoyamos cualquier tipo de recogida de firmas, entrega de firmas, pero también tenemos que ser conscientes que la construcción de una residencia pública o otra residencia pública aquí en Arteixo no garantiza que todos los vecinos de Arteixo tengan plaza en esa residencia. No lo garantiza. Porque el sistema de residencias es un sistema mancomunado, es un sistema que se tramita y que a día de hoy pues tiene seguramente el mismo derecho pues un vecino que viva, pongámonos en Betanzos, que un vecino que viva en Arteixo a si existe una residencia pública gestionada por parte de la Xunta aquí en este concello. Y ojalá pueda haber una residencia pública, porque nosotros apostamos por la creación de residencias, y una residencia con más plazas de las existentes. Pero ¿qué va a pasar cuando a lo mejor en esa residencia no puedan atender a todas las demandas de las necesidades de Arteixo? Pedimos una tercera residencia también aquí en Arteixo. Es un tema que debe dar reflexión, vuelvo a decirlo, siendo el concello el único concello que invierte 7 millones de euros para garantizar que el 50% de las plazas puedan estar los vecinos de nuestro concello. Y ustedes hablan, oye, por los derechos de los vecinos de Lañas, de Larín, de Villarrodrís, por la carretera. ¿Y cuáles son los derechos de los vecinos y los ciudadanos de esta provincia cuando por parte de la Diputación saca un plan de construcción de residencias que no tiene la competencia, y qué casualidad, la primera residencia pública que se va a construir es en el Ayuntamiento de Aspontes? Aspontes, la primera. Aspontes, la primera. La primera, bueno, yo no interrumpí ninguna intervención, me gustaría que se interviniera. Es Aspontes. Qué casualidad que la primera residencia pública que va a pagar la Diputación sin tener la competencia, sin tener los informes y sin tener la legalidad por parte del secretario y del interventor, sea Aspontes, con una inversión de 6 millones de euros para Aspontes. ¿Y los demás ayuntamientos? Claro, no, sí, podemos solicitar aquí, pero bueno, ya habrá tiempo a traer distintas mociones que traeremos aquí de, oye, buscar el apoyo del Partido Socialista, en este caso, para que apoye la petición, porque se trajo en moción aquí a este pleno, se trajo una moción de apoyo a solicitar a la Diputación lo que es la creación también de una residencia pública aquí en el concello de Arteixo. Pero qué casualidad, Aspontes. Yo también quiero ver cómo son capaces de gestionar ese proyecto. Porque lo voy a decir, sin competencia. ¿Qué pasa con los otros 93 concellos de la provincia? ¿No tienen derecho a tener una residencia pública o no tienen derecho a tener una ayuda pública para, en este caso, hacer un programa parecido como el concello de Arteixo de 7 millones de euros que está pagando a sus vecinos por estar en la residencia pública? No tiene derecho. Decían ustedes, pues hombre, yo creo que los criterios objetivos para hacer la primera residencia en Aspontes creo que no existen. No existen. Es un criterio única y exclusivamente, oye, yo la quiero allí, soy el presidente y la voy a hacer. Y, oye, pues las necesidades de los demás concellos de la provincia, pues no me importan. Entonces, en ese sentido, pues oye, yo creo que no es la cuestión adecuada por parte de, en este caso, de tramitar
y lo que pedimos es colaboración y ayuda de todas las administraciones. Creo que tampoco, también a lo mejor es una información sesgada, pero no está totalmente informada, oiga, que la Xunta de Galicia, en su apuesta por la vivienda social, la vivienda pública, pues acaba de aprobar lo que es la redacción de los proyectos de los PIA para hacer vivienda en este concello, 160 viviendas en este concello. Está aprobado. Está aprobado. 160 viviendas, en este caso de promoción pública, que va a hacer la Xunta de Galicia en el concello de Arteixo. Aquí al lado. No en cualquier sitio, ¿eh? Aquí al lado del concello. A 100 metros, a 200 metros del concello, y es más, en un suelo que es propiedad y titularidad la Xunta de Galicia, en un suelo que es de Sestur. Esto no es el plan de viviendas que hizo el bipartito de expropiar los mejores terrenos en todos los sitios. No, no, no. Esto es un suelo que existe, propiedad de la Xunta de Galicia, un suelo residencial, propiedad del Instituto Galego de Vivienda Solo, que se aprobó el otro día la redacción de los proyectos para hacer un PIA y la construcción de 160 viviendas públicas en el concello de Arteixo. Creo que no hay ningún concello fuera del ámbito de las grandes ciudades que tenga, en este caso, la posibilidad de construir o que la Xunta vaya a invertir en vivienda social. Yo creo que es muy importante pues, esa tramitación. Y efectivamente se tiene confirmada por parte de la Xunta de Galicia que va a hacer lo que es la continuación de las aceras de Lañas hacia Candame, en la AC 552, eso sí que está confirmada, que se ejecutará probablemente pues, en el año 25, lo que habló mi compañera sobre el tema del IES, Manuel Murguía, y bueno, yo creo que aquí difiero de las palabras, en este caso, de Xurxo, del portavoz del bloque, cuando dice de invertir en la creación de máis aulas en Pastoriza non é sinónimo de calidade. Para nosotros sí. Por qué? Porque se consigue que el IES de Pastoriza pueda implantar el bachillerato y hacer el ciclo completo de educación en lo que denominamos zona norte. Y yo creo que es una actuación importantísima que supone también un salto de calidad en lo que es todo el sistema educativo de aquí de nuestro concello. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Punto 12º. Moción do Grupo Municipal Socialista rexeitando a instalación dunha estación ferroviaria de mercancías en Uxes e apoiando a petición do Concello de Culleredo para facela en Ledoño. Sí, moitas gracias. Vou a empezar a expoñer a moción dicindo antes que deberían de ser un pouco máis rigurosos na exposición das cuestións. É certo que a primeira se fai en As Pontes, nun acordo no cual se construyen 3 primeiras residencias de maiores, unha en As Pontes, outra en Órdenes gobernada polo Partido Popular e outra en Rianxo gobernada por Rianxo en Común. Por certo, un reparto precisamente para que non xurdise ese tipo de suspicacias como fixo aquí o señor alcalde. A experiencia xa non é nova, porque na Diputación de Lugo xa se fixeron varias residencias de maiores ante a incapacidade da Xunta por dotar a cidadanía desas residencias de maiores. Por certo, que se poden ao final xestionar como se fixo con o anterior. Con todos os respetos, con todos os respetos. Pois entón non entro o debate. Non busque debate cos grupos da oposición porque non temos capacidade de darlle a contestación. No, Martín, pero con todos os respetos... Vou a pasar a expoñer entonces... Espera un momento, Martín, con todos os respetos, y a mí non me parecería mal que en el turno de intervención que tengáis sobre esta moción hicieras esas matizaciones o aclaraciones, pero acaba de decírtelo lo que es el secretario, que la primera intervención es para la exposición de motivos de la moción que vas a presentar. Vale. Que después en el segundo turno puedes, intervenir y referirte a lo que quieras, pero hazlo en el segundo turno. Ahora, a la intervención sin problema de ningún tipo, pero rogaría que non se cerrasen os debates abrindo máis debates todavía. O Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible publicou unha nota de prensa na que se falaba de iniciar o estudio informativo para construir un ramal sur de acceso ao porto exterior de Langosteira e a posible construción dunha nova terminal de mercancía en Uxes. O Ministerio afirma nesa nota de prensa que o citado estudio informativo analiza como mellorar a conexión de acceso, actualmente en construción, co eixo atlántico,
en dirección sur para mellorar a conectividade ferroviaria do porto de Punta Langosteira para o tráfico de mercancías nesa dirección. No mesmo anuncio, sinala que estudiará a viabilidade de construir unha nova terminal de mercancías que sitúa en Uxes, na parroquia de Morás do noso concello. Esta nota de prensa ao Ministerio certamente nos colleu por sorpresa a todos que non éramos coñecedores da posibilidade de que se instalase en Uxes esta infraestructura e tampouco entendemos que o goberno local do Concello de Arteixo non tivese dita información pese a ter a un dos seus concelleiros na dirección da Autoridade Portuaria de A Coruña, un estamento que sí tiña coñecemento deste proxecto. É algo que nos chama a atención que o grupo de goberno non tivese comunicación e para que está nese Consello de Administración. Os socialistas de Arteixo entendemos que dita estación de mercancías non debería de estar planificada en Uxes, xa que non é o lugar idóneo para dita infraestructura, que estaría encaixada en unha zona que posiblemente sexa inundable e moi preto dun núcleo de poboación importante para o noso Concello. Ademais, sabemos que o Concello veciño de Culleredo reclama a construción de dita infraestructura no seu territorio na parroquia de Ledoño, un lugar máis axeitado para establecela. Non só eso, senón que xa contemplaba no plan sectorial do ano 2000 a construción deste terminal de mercancías nese mesmo lugar e, por tanto, o seu alcalde saliu a reclamarlo. Por todo iso, o Concello de Arteixo e a totalidade da súa corporación municipal debera de comunicarlle ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a súa oposición a construción de dita terminal de mercancías en Uxe e mostrar o seu apoio á reivindicación realizada polo alcalde de Culleredo para que esta se instale na parroquia de Ledoño. Por iso, pedimos o acordo de que o Concello de Arteixo envíe ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a súa total oposición á instalación dunha terminal ferroviaria de mercancías en Uxes e o noso apoio e o apoio do noso Concello á proposta realizada polo Goberno local de Culleredo para a súa instalación na parroquia de Ledoño. Por que facemos isto? Facemos isto porque no anterior pleno foi unha pena que non se centrasen os tiros precisamente nesta cuestión e se abrise a un debate xeral sobre outras cuestións que generan máis polémicas, cando deberíamos demostrar toda a oposición toda a oposición de todos os grupos, de toda a corporación municipal, pois esta posición tan clara que debemos mostrar ao Ministerio dicindo que non queremos a terminal de mercancías en Uxes e darlle apoio, ademais, á posibilidade que nos dá, neste caso, o Concello de Culleredo de querer solicitala para o seu Concello. Nada máis, gracias. Bueno, referente a esta moción, o noso grupo vai se abster. No pasado pleno do mes de outubro votamos a favor dunha moción presentada polo Partido Popular, onde rexeitábamos o modo de proceder do Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible e do seu ministro Óscar Puente, xa que nós tamén consideramos que un Ministerio do Estado debe contactar previamente cun concello antes de anunciar un proxecto que afecta a dito concello e do cal non se tiña constancia. Evidentemente, seguimos mantendo a nosa posición e non temos inconvinte en que o Concello transmita esa decisión ou postura ao Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible, aínda que tamén penso que todo era unha proposta no aire, cun traballo largo antes de ter algo definitivo. Pero, bueno, quitando iso e a falta de comunicación manifesta que supostamente hubo, nós votamos a favor desa moción. Neste caso, mantemos e apoiamos ese punto, pero abstémonos a apoiar a instalación en Culleredo porque é algo do que eu non teño suficientemente información, creo que carece dun estudo e tamén é algo que compete directamente a Culleredo dita instalación e que eu considero que non debo interferir nin a favor nin en contra. Nada máis, moitas gracias. Sí, bueno, aquí anuncio que non imos entrar. O sea, hai que ser serios de unha vez. O sea, no pleno do anterior mes, o PP presenta unha moción con unha redacción por ser suave, desafortunada, ¿no? Unha redacción bastante desafortunada, e ben o PSOE presenta a súa réplica en esta moción con outra máis ou menos o mismo, reproducindo nas liortas madrileñas, entre eles, que queren trasladar aquí, que a nós nin nos van nin nos veñen, no seu continente, non no seu contido, no seu continente. O sea, xa estamos un pouco fartos do espectáculo que están dando nos plenos o voceiro do PSOE e o alcalde en todos os terrenos. Entonces, se eu presento a moción, presento a contraria, porque non sei quen, que non sei cuánto, eso xa está ben, que ser serios. Claro que estamos en contra da estación de ferroviaria de mercancías en Uxes. Claro que estamos en contra. Por eso presentamos unha pregunta no pleno no Congreso
deste xeito, na que preguntábamos, primeiro, en base a que consideracións decidiu o Ministerio de Transportes valorar Uses no Concello de Arteixo como posible ubicación para a estación terminal de mercadorías. Segundo, cando prevé que estean terminados os estudos relativos ás dúas propostas e de analizar a viabilidade da estación de Uses e o relativo ao acceso ferroviario ao porto exterior a través do ramal sur. Terceiro, estudiou o Ministerio a opción de outras localizacións como Centro Logístico de Transportes de Ledoño, dado que reúne todas as condicións técnicas. E cuarto, que calendario de actuacións manexa o Ministerio en relación co proxecto. Isto se presentou desde novembro. Estamos á espera de que se conteste, non? Decimos, este é o camiño. Cando se nos conteste, cando se nos aclare todo iba a decir lío, pero todas estas suposicións que hai con respecto a esa posible estación en Uses, e cando vexamos o proxecto actuaremos. E se todos estamos en contra, se todos os partidos que configuran este pleno están en contra, como parece, actuaremos en consecuencia, actuaremos en esa línea. Unha vez que teñamos a resposta e coñezamos o proxecto e vexamos como é e de se considera ou non se considera, se patatín ou se patatán. No camiño non entramos en esas liortas, que xa está ben, o sea, non sei como non nos dá vergonza, non? Traer aquí estas cosas que non levan a ningures. Abstivémonos na moción do PP con este argumento e nos vamos a abster en esta moción, porque xa está ben. Hai que actuar como hai que actuar e así o seguiremos facendo. Gracias. Sí, vou a mostrar a miña sorpresa. A miña sorpresa porque se fora por o tema de liortas de Madrid, evidentemente, o Grupo Socialista non estaría reclamando o Ministerio e poñéndose en contra dun proxecto do Ministerio. O que está facendo o Partido Socialista de Arteixo precisamente é dicir que está en contra da instalación desa infraestructura en Arteixo. O sea, non é un tema de liortas en Madrid, senón sería, creo que o contrario. E precisamente o que tratábamos de buscar con esta moción é buscar esa unanimidade que non conseguimos na anterior vez por precisamente ser unha moción na cual se iba máis a confrontación e a pouca negociación, tal e como dixo o voceiro do BNG naquele caso Xurxo, que votou en contra porque decía que era unha moción que iba fora de sí, porque iba máis aló, mostraba fallas de respeto e mostraba pois unha situación que non era adecuada. E nós o que facemos aquí precisamente é dicir, saltarnos todo eso, saber que todos os membros da corporación, todos os partidos políticos estamos en contra da instalación desa infraestructura en Uxes e facelo con respeto. Simplemente dicir ao Ministerio, oi, nós non queremos a instalación esa ali, que por certo, o que anunciaron é un estudio de viabilidade da posibilidade de poñelo ali. O sea, non hai nada todavía proxectado. Entonces, me parece ben que haxe unha posición común de toda a corporación municipal na cual se dice, oye, en Arteixo non a queremos ali. Para que o teñan claro. En ese sentido, pois sale o Concello de Culleredo, que dice a voceira da alternativa que non lle consta que eso este estudiado. Claro que está estudiado, e que hai un plan sectorial que salió en prensa, só hai que ler a prensa, cando o alcalde de Culleredo sale dicindo que no plan sectorial do ano 2000 xa se contemplaba no polígono de Ledoño facer esa infraestructura dun terminal de mercancías, porque lle quedaba unha situación perfecta para ter a comunicación tanto cos portos, para ter a comunicación co aeroporto, nun polígono e ca autopista a Madrid. Entón, ese sitio estaba preparado precisamente para poder facer esa terminal de mercancías, un lugar, ademais, onde non afecta a poboación, porque tamén está estudiado. E, por lo tanto, eu creo que unha forma de decir ao Ministerio, oye, aquí non a queremos, aquí vai a facerlle moito daño aos veciños, que, por certo, o Grupo Popular xa se encargou de decirle a moitos veciños, o Partido Socialista e o BNG non votaron a favor da moción, sembrando esa dúbida de que non estuéramos en contra desa instalación. Dice, así podemos deixar claro, nós non queremos a instalación ali, non a queremos. Por qué? Porque molesta aos veciños de Uxes e ademais é unha zona que eu creo que pode ser inundable, por lo tanto, habría que decirlo tamén ao Ministerio, en tal caso facer os informes cando sexan pertinentes. E apoiar, porque además nos están dando o recorrido, apoiar a solicitude que fai outro Concello que sí que cree conveniente para o seu Concello e para o desarrollo dun polígono que está nunha situación que non creo que é a óptima, como é de Ledoño, facer esa instalación ali. Entonces, eu non estou aquí nin en fórmula de liorta, ni nada parecido. Que non estou buscando, esta moción non está pensada en buscar liorta con naide. E en tal caso, se buscase liorta, buscaría liorta co Ministerio, gobernado polo Partido Socialista. Por lo tanto, non entendo nin a posición de alternativa, nin a posición do BNG. Sinto, pero non a entendo, e a veces dá a sensación
de que se quere estar a contra do que propón o Partido Socialista de por sí, cando simplemente pois, é unha cuestión tan simple como mostrar o rexeitamento sin entrar en outras cuestións como a peaxe ou non sei que, decir que o ministro non sei canto, tal igual, simplemente falar desa cuestión. Non queremos que se faga e queremos apoiar a unha posición que xa está plantexada ante o Goberno de España, que é que se faga en Ledoño, onde pois, pode ser unha infraestructura interesante incluso tamén para o noso concello. Nada máis e gracias. Bos días. Se realmente estamos buscando unanimidade, pois podela conseguir se te estés. Porque nos vamos a absternos tamén. Creo que por motivos un pouquiño similares. Primeiro, quero explicar o tema de formar parte do Consejo de Administración da Autoridade Portuaria, que o Consejo de Administración da Autoridade Portuaria non ten esa información. De feito, ali hai varios membros do Partido Socialista, e así o poden corroborar. Entre eles, algún veciño daqui de Arteixo. Que se realmente tuver esa información, non sei por que non me la pasou, porque sigue sendo veciño de Arteixo. Dito eso, claro, a min gustame bastante o de que me respeten, entonces respetar a autonomía que ten que ter un alcalde no seu territorio como é o de Culleredo, pois é importante. Se el o di nunha nota de prensa, pois o que diga, se necesito o apoio deste Concello, e sobre todo do grupo de goberno, ten un interlocutor claro que é o alcalde de Arteixo, que lle debe comunicar e solicitar o seu apoio con unha idea firme e sólida. Non creo que debemos manifestarnos, ningún dos que estamos aquí, por unha noticia de prensa, porque, bueno, a noticia de prensa hai que entenderlas no seu contexto e posiblemente non sea máis que un por exemplo, non? Respecto a de que é o sitio máis idóneo ou non é máis idóneo, eu non me vou meter neso, porque en outros ayuntamientos limítrofes a este xa hai zonas de reserva para ese tipo de estacións, cunha superficie casi similar a que hai no Porto Interior. E o tramo, según eu vin por ali, que unía a antigua vía que se desmantelou, o me patar no plan 2000, posteriormente ao ano 2000 desmantelouse aquel tramo de vía. A previsión era, bueno, pero en cambio os pasos danos hacia outro lado. Eu creo que os veciños de Arteixo e as autoridades de Arteixo que aquí os representamos debemos absternos en meternos en terreno gallego, non? Porque as competencias municipales limítanse ao término municipal, e aí deberíamos estar quietiño, solo por cautela. O día que o pida o alcalde, pois posiblemente sí que teñamos unha unanimidade non de abstención, senón de apoialo, porque é o correcto, penso eu. Se alguén quere unha infraestructura que lle beneficie e a nós, en principio, sin conocer máis datos do que hai, aparenta que é moi perjudicial, pois sí que o debemos apoiar. Neste caso, pois, bueno, sentindo moito, temos que absternos porque tampouco é que para poñerse en contra, porque realmente a estación eu creo que a nadie lle interesa en Uxes, dos que aquí estamos. Moitas gracias. Bueno, quería aclarar, porque xa argumentei o meu voto, pero quería aclarar unha frase que dixo o portavoz do PSOE, dicir que eu e os meus compañeiros non estamos en contra do que presenta o PSDG do PSOE de Arteixo, ni moito menos. Creo que se veu manifestado en moitos casos, xa que eu non teño ningún problema en recoñecer públicamente que son unha persoa de ideoloxía de izquierdas, entón creo que compartimos moitas ideas e inquietudes e é absurdo dicir que eu estou en contra das cousas que trae o PSDG-PSOE de Arteixo aquí. Así que non comparto en absoluto eso que dixeches, porque creo que, bueno, que é unha cousa que non ten sentido. Tamén dicir que, aínda que unha persoa teña unha ideoloxía política ou outra, creo que é de coherencia apoiar, independentemente de quen veña a proposta, apoiar cousas que son coherentes. Se a proposta ven por parte do Partido Popular e é unha proposta coherente, o meu voto vai a ser favorable.
Si é por parte do BNG, o mismo. Creo que sempre utilizo, o intento utilizar a lógica e a coherencia para mirar polo benestar e apoiar os veciños e veciñas de Arteixo. Comparto con Alberto que son notas de prensa que non teñen fundamento firme, que hai que esperar. Unha vez que estea en firme, se sepa o que hai, onde se vai a poñer ou onde non se debería poñer, nos manifestarémonos tanto con o noso voto a favor como absténdonos ou o que faga falta para, por o que dixen antes, para apoiar os veciños e para beneficialos neste caso. Nada máis, gracias. A ver, cando falo de liortas madrileñas, creo que todos sabemos ao que me estou referindo. O sea, dá igual se estamos discutindo se a tortilla ten que levar cebola ou non a ten que levar, non? Ou se o polvo é mellor a galega ou a feira ou a brasa, non? O sea, dá igual. O sea, que sentido ten que no pleno pasado se presente unha moción e neste pleno se presenta a mesma moción? Pero decir, e ti máis, se eu digo algo máis que sin colleredo non sei que. Hai que ser un pouco serios. Por unha vez, que non sirva de precedente, estou de acordo con Alberto Castro no sentido de que son notas de prensa que non sirva de precedente. Que son notas de prensa, por eso presentamos unha pregunta, o noso voceiro no Congreso presentou unha pregunta que antes leín a este respecto. Queremos coñecer o proxecto. Os indicios son malos, non? E creo que estamos todos de acordo. Cando sepamos o proxecto na súa totalidade e podamos decir como o criticamos e por qué e con argumentos, entonces todos que estamos de acordo fagamos unha moción institucional que propón desde aquí para rexeitar esta estación en Uses, porque creo que estamos todos de acordo e os veciños están preocupados. Entonces, o primeiro, hai que saber de que estamos falando. Entonces, cando recibamos esa documentación, ese proxecto, cando coñezamos en profundidade, entonces o diremos. Pero non é serio en un pleno, e con eso tamén estou dicindo que o PP, o pleno pasado, se adiantou a ter o proxecto e a coñecelo. Se era unha noticia de prensa, pois era unha noticia de prensa, non era un proxecto, non? Entón, tanto estuvo mal a moción presentada polo PP como ahora a moción que presenta o PSOE. E máis en esa batallita de que, pois é máis, pa aquí, pa adelante, pa atrás. Eso non é serio. Hombre, aquí tratemos dos temas que realmente interesan a veciñanza. Se a veciñanza ten unha preocupación que efectivamente a ten do que poda pasar en Uses, informémonos ben. Cando estemos ben informados, todos a unha, e creo que estamos todos de acordo, rexeitaremos esa estación de mercancías en Uses, tal e como a plantesen, a ver como a plantesen. Nada máis, gracias. A ver, hai unha evidencia, non? Supoño que todos estamos de acordo en que o Ministerio, nese anuncio que fixo, nos medios de comunicación, dixo que iba a estudiar a viabilidade da construcción dunha terminal de mercancías en Uxes. En eso estamos de acordo, non? Todos, me imagino. Que non hai proxecto, que non hai tal, o sabemos todos tamén. Eso o sabemos todos tamén. Eso é unha evidencia. Entonces, se nós temos claro, todos os grupos desta corporación, que non queremos a terminal de mercancías en Uxes, cal é o problema? Hai que preguntarlle no Parlamento Estatal ao Goberno como vai ser o proxecto? Non. Podemos mostrarlle se queremos o noso rexeitamento a que se estudia a posibilidade de facelo ali, porque non é o lugar oportuno. Eso podemos establecelo agora mesmo. E tamén o podemos establecer no pleno pasado. Pero, se vostede fala de seriedade, se Raúl fala de seriedade, pois entón fala con toda a seriedade. Nesa moción non só se presentaba eso, Raúl, ou estou mentindo. Se presentaba só se falaba da terminal de mercancías, ou se falaba de outras cousas. Ou se falaba de rexeitar o comportamento do ministro e do ministerio, e se falaba tamén da peaxe do acceso por vía carretera. Non se falaba deso, porque igual estou equivocado, estou aquí mentindo. Entonces, era unha moción, en certa maneira, trampa para facer que igual o resto dos grupos non pudésemos votar a favor, porque, evidentemente, non é o mismo decirle ao Ministerio que rexeitamos o proxecto ou a posibilidade de que haxa ese proxecto que decirle ao ministro que se comporta dun xeito desafortunado, sin antes falar con el. Creo que é diferente, non? Entonces, me parece moi ben que cada un establezca a votación que lle dé a gana, que lle venga ben. Eu sí, nese sentido, collo a bandeira do que di o voceiro, neste caso
do Partido Popular, estou disposto in voce a facer unha modificación do acordo no cual pois non se fale de nada de Culleredo, se ese é o problema. Refiro que o Concello de Arteixo envía ao Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a súa total oposición á instalación dunha terminal ferroviaria de mercancías en Uxía. Eu propoño deixalo así, única e exclusivamente, se eso favorece o que viñemos a favorecer aquí, que era mostrar, se pode ser, a unanimidade de todos os grupos desta corporación para decirlle ao Ministerio non a estudies porque non a queremos. Busca outro sitio, porque ademais hai outros concellos que a queren. Eu decía, o de Culleredo, pois se hai outros reservas noutros sitios, tamén que as estudies se fai falta. Culleredo saliu a decilo. Entón, se para buscar esa unanimidade, sin problema, sin que cada un vote unha cousa diferente, e que o Ministerio reciba unha carta na cual dice a unanimidade de todos os grupos, absolutamente todos os grupos votan a favor desta iniciativa, nós, evidentemente, facemos unha modificación en voce do acordo no cual se pida única e exclusivamente esa declaración de que non queremos a terminal de mercancías na parroquia de Morás na zona de Uxes. Nada máis e moitas gracias. Hombre, podíamos haber hecho lo mismo el pleno pasado. Quitábamos todos los puntos que tanto le molestan, que es el enlace de Meicende, la eliminación del peaje de Pastoriza y solicitar una reunión. Eran puntos gravísimos. Pero bueno, oiga, el contenido de la moción está usted aquí, no lo ha propuesto a nadie. Yo creo que sí que le pediría una actuación en la línea de reflexión que está haciendo también Raúl y Noelia, que es retire esta moción y presentemos una moción institucional todos los partidos, porque todos los partidos estamos de acuerdo. Puede retirar hoy la moción y es en este sentido, porque ya no tiene sentido su moción porque ya, oye, lo que le interesa lo quita o no lo quita. Y tanto Alternativa dos Veciños como el Bloque Nacionalista Galego, como el Partido Popular y, por supuesto, como el Partido Socialista, todo el mundo receita la construcción de la estación de mercancías en Uxes. Yo creo que si usted realmente quiere llegar a un acuerdo y un entendimiento con toda la corporación, le pedimos directamente que retire la moción y en el próximo pleno traeremos una moción institucional apoyados por todos. Yo creo que es lo más lógico y lo que tiene más sentido común. Se me fai unha alusión directa. Eu volvo a repetir, retiramos esa parte da moción na cual podes crear suspicacias por involucrar a outra administración do noso entorno, pero creo que o restante creo que é claro e conciso para poder ter unha posición clara que se queredes convertir incluso en institucional nos parecería correcto. Que o Concello de Arteixo envía ao Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible a súa total oposición á instalación dunha terminal ferroviaria de mercancías en Uxes. Só lo deixamos así, esa nosa proposta en boche, que podes facerse institucional, a nós non nos importa que sexa a iniciativa nosa, a nós o que nos importa é que esa posición sexa conxunta e lle chegue ao Ministerio de Transportes precisamente para que teña claro cal é a posición deste Concello, nada máis. Lo vuelvo a reiterar, porque aparte lo que se dice, este es un proyecto que hace un anuncio, el Ministerio, creo que es suficientemente importante también el tema, y no es que sea ahora un tema que sea inmediatamente que el Ministerio lo va a construir, y yo creo que puede ser que en la siguiente Junta de Portavoces, los que estemos aquí presentes, los portavoces de los partidos, pues consensuemos un texto, no solo un acuerdo, un texto en común y, en este caso, pues aprobemos una moción institucional porque, lo vuelvo a reiterar, yo sé que Alternativa dos Veciños, Noelia, Xurxo, Raúl, el Partido Popular, el Partido Socialista están en contra de la construcción de la estación de mercancías en Uxes. ¿Qué problema hay de preparar un texto consensuado en la siguiente punta de portavoces y traer para el siguiente pleno una moción institucional? Yo no le veo ningún problema. La declaración institucional que quieran y será apoyada, además, ya lo digo aquí públicamente, por parte del Partido Socialista, pero la moción se mantiene en los términos en los que acabo de decir con esa alteración en voce. Sí. A ver, eu dicir que se a moción se cambia, se cambian os puntos de acordo, xa non ten nada que ver unha cousa con outra, eu, evidentemente, votaría a favor, porque non ten sentido que eu vote no pleno do mes pasado unha cousa a favor, que votei a favor co Partido Popular, e agora diga de absterme ou votar en contra da mesma cousa, porque, bueno, a lógica é a que é. Yo no digo la votación, yo digo que proponerle, en este caso al portavoz del PSOE, que retire la moción presentada hoy, el debate
fue en el entorno que hemos comentado y que se aproveche la Junta de Portavoces y el siguiente pleno para traer una moción institucional. No tiene que haber ningún tipo de problema. Eu non teño problema de que para o próximo pleno se traiga unha institucional ou esta que teñen eles se faga institucional, porque non é a miña moción e tampouco son quen de pedirlle a eles pois tirade a vosa moción á papelera porque non me quero poñer nesa tesitura. Que o decidan eles e arreglade o voso rollo, por decirlo de alguma maneira. Sí. A ver. Non, estamos acordando a ver como se aceptamos ou non. Bueno, pois ti cambias a moción, entonces teremos que intervir nós a ver se aceptamos os cambios que ti propós ou non. Ou non. Bueno, pois eso, pois ese é o turno de intervención. A ver, nós estamos de acordo que o mellor é ter unha moción institucional, pero non o mes que ven, se o mes que ven mellor, senón cando dispoñemos de información precisa e necesaria para poder ter unha opinión fundamentada, non antes, non antes. Por eso, aceptaríamos, se se retira o punto de Colleredo, que se engadira a este punto que propón o PSOE, que se solicitar tamén do Ministerio de Transportes que se remitira ao Concello a maior brevidade posible toda a documentación precisa para coñecer o proxecto. Esta engádega, se fai esta engádega, vamos a favor. Proxecto, borrador, o que ten? Sí, como se redacte mellor, pero para ter esa información, para poder ter unha opinión fundamentada. A previa xa a temos, porque as noticias non son boas. Lo vuelvo a decir, y esto no es suficientemente importante, pero una junta de portavoces, debatir entre todos y acordar una moción institucional entre todos, porque uno quita, otro propone. ¿Qué problema hay que se apruebe en el siguiente pleno una moción institucional? Porque estamos todos de acuerdo con esto. Es que yo no le veo el problema, pero bueno. Sin problema ningún admitimos o que di Raúl, non ten ningún problema, está en línea da mesma sintonía que queríamos mostrarnos. Eu vou repetir, claro que estamos de acordo en que se faga, se queredes, unha declaración institucional. Tamén se podría facer o mes pasado, non se fixo, señor alcalde. Pero es que te lo está pidiendo el bloque. Nosotros, la verdad que, oye, ni nos va ni nos viene. Claro, decidís vosotros, a nosotros... No, eu repito, se se engade iso que acabamos de decir, porque para ter unha opinión ao respecto fundamentada, entonces votaríamos a favor. Preferimos unha moción institucional o mes que ven, pero se non a retiran e engaden isto que acabamos de decir, votaríamos a favor. Sí. Solicitar ao Ministerio a maior brevidade posible, solicitar, bueno, dentro de, viendo o contexto que diga aquí, e solicitar ao Ministerio que remita a maior brevidade posible ao Concello, non sei se repito a palabra Concello, que remita toda a información posible e disponible a respecto deste proxecto. Os proxecto, bueno, ou se non hai proxecto ainda, ou esta proposta, ou esta suxestión, ou esta non sei como sería a palabra máis aceitável.
toda a información existente a respecto do mesmo. Se pode poñer entre paréntesis proxecto porque a información igual en 2 líneas te dicen non, estamos mirando, senón documentación. Queda mi intervención. Bueno, yo creo que la postura del Partido Popular y del alcalde de Arteixo está clarísima sobre este tema. Clarísima. Y así lo ha reflejado, en este caso, cuando ha tenido oportunidad con el máximo representante del Gobierno del Estado aquí en el puerto exterior, que es el delegado del Gobierno. Y es más, podemos afirmar que la estación de mercancías no se va a hacer en Uses. Es imposible, porque es un espacio de 10.000 metros cuadrados que quieren hacer una estación de 100.000 metros cuadrados, no coge. Y que hay una montaña y que hay viviendas, con lo cual yo creo que ellos mismos se han dado cuenta, y así me lo han reconocido, del error que en lo que es el planteamiento, que fue como, oye, pues vamos a decir así, un planteamiento como una idea inicial, pero sin ser conscientes de la situación y la ubicación del sitio. Y efectivamente, como mi postura es tan clara y se la he trasladado tan clara, y les he trasladado reiteradamente, les he dicho que basta ya de planificar infraestructuras en el territorio de Arteixo sin contar con el conocimiento del propio concello. ¿Les ha quedado clara? Yo creo que todos los vecinos de Uses saben perfectamente cuál es la postura del alcalde de Arteixo y del gobierno de Arteixo. Y ahora refrendamos también con la postura de los grupos y un poco lo que se sigue y vamos a pedir siempre es que cuando de verdad, cuando haya alguna idea de esta sin ningún tipo de estudio ni valoración previa y que sea como una idea, un globo sonda, que antes, que lo comentaba mi compañero Alberto, ni la autoridad portuaria ni el Consejo de Administración del puerto tenían conocimiento de eso. Claro. Y desde aquí, por supuesto, si el alcalde de Culleredo solicita el apoyo para hacer una estación de mercancías allí, nosotros, con la presentación del proyecto que pueden albergar, no tendríamos problema en apoyar. Pero lo volvemos a decir, que, ojo, el proyecto sectorial de Ledoño contemplaba una estación de mercancías. Es del 2003, lo dijo usted, Martín, antes de que se construyera el puerto exterior. Y para lo que es Ledoño, tiene que cruzar una vía nueva. Se tiene que hacer una vía nueva. No sé si enterrada, en superficie, en túnel, no sé por dónde puede cruzar y que puede tener afectaciones importantes a los vecinos de Culleredo y al territorio, porque además cruza por allí las parroquias de Orro y de Ledoño sin saber. Yo creo que es muy prudente lo que ha observado en este caso Raúl y Noelia, sin saber exactamente cómo va a ser el proyecto, traer aquí una moción diciendo que vamos a apoyar que se vaya para ir para Ledoño, a mí era muy aventurado también decirlo. Entonces, ojo, cautelas. Nosotros no, si nos pide el Ayuntamiento de Culleredo, mediante la asistencia de algún proyecto que no perjudique, por supuesto que le damos su apoyo. Lo que está claro que en Uses no se va a hacer la estación de mercancías. Eso lo tenemos clarísimo. Procedemos entonces a la votación de la moción. ¿Votos a favor? Punto 13º. Moción do Grupo do Bloque Nacionalista Galego para a mellora da xestión de residuos no Concello de Arteixo. Vale, pois a ver se me dou prisa. Moción para mellora en xestión de residuos no Concello de Arteixo. A xestión aceitada dos residuos é un dos grandes retos para os concellos, especialmente nas zonas con alta densidade de poboación e actividade industrial, como é no caso de Arteixo. A correcta recollida, tratamento e reciclaxe dos residuos non só axuda a reducir o impacto ambiental, senón que tamén contribúe
a un desenvolvemento máis sostible e a mellora da calidade de vida da ciudadanía. É preciso dar un paso máis cara a mellora da xestión integral dos residuos, aumentando a reciclaxe, reducindo a xeración de residuos e promovendo prácticas máis sostibles entre a poboación. Nos últimos anos, hubo unha serie continua de novidades normativas de diferente rango e alcance. As máis importantes son a Directiva 851/2018 da Unión Europea, a Lei 6/2021 de Galicia de Residuos e Solos Contaminados e a Lei 7/2022 do Estado de Residuos e Solos Contaminados para unha economía circular, que é a transposición da Directiva Europea antes comentada. Ademais, como documentación, dispoñemos do Plan Sectorial de Xestión de Residuos Municipais de Galicia 2030 elaborado pola Xunta. Resulta evidente que o modelo Sogama en Galicia é un modelo fracasado e a evidencia móstrase na Memoria Anual de Xeración e Xestión de Residuos de Competencia Municipal 2021, editado polo Ministerio para a Transición Ecolóxica, onde Galicia aparece nos últimos postos entre as comunidades con un 21% das operaciones computables para a consecución do 50% de preparación para a reutilización e reciclaxe dos residuos domésticos e similares. En Sogama, a actualidade, o 60% vai para a incineración e o 20% vertedoiro, un dato alucinante. O 18%, solo o 18% reciclase e o 2% son residuos directos. Podemos decir que é un modelo fracasado, obsoleto e centralizado, mas obviamente na procura do modelo máis eficiente temos que convivir con el no intermedio. Mais na nosa man do Concello está a facer máis sostible esta transición e o novo marco normativo distingue entre competencias e obrigas, limita os tipos de residuos que poden xestionar os concellos e aumenta a capacidade de actuación e as competencias municipais, que fixarse ben en este punto. Os residuos non son lixo, poden e deben ser recursos e as tradicionais 3 Rs, reducción, reciclaxe e reutilización, pasan a transformarse por esta normativa en prevención, preparación para a reutilización e reciclaxe. A incineración e a eliminación en vertedoiro teñen que ser minimizadas e evitadas no posible. A cuestión de Sogama a outros sistemas está mal orientada. Temos que fixar o que se fai en cada concello. Se se fai ben, calquera alternativa será aceptable. Se se fai mal, todas serán malas. Cada concello require unha solución distinta. As bases sobre as que temos que actuar son un programa de xestión, se pode ser formalizado, que é o que se pide nesta moción, que permita acadar os objetivos e logo inspección, información e control, cando menos de produtos singulares. Nun segundo plano de importancia, teríamos a aprobación da ordenanza de xestión obligatoria por lei e a aprobación da ordenanza económica, tamén obligatoria, normativa recén aprobadas polo pleno deste Concello. O objetivo que hai que fixarse é o de aproveitar o 80% dos residuos que se tiran, incrementando a separación de fraccións implantadas, como vidrio, papel cartón, envases de lixeiros, aceite, pilas e coa fracción orgánica producir compost. En Arteixo no ano 2023 recolléronse 1.014 toneladas de orgánico, o 7,36%, 532 de vidrio, 669 de papel e cartón e 353 envases de lixeiros e 11.202 do resto. En total, 13.770 toneladas, constatándose que o porcentaxe de residuos reciclados supone soamente un 18,65% do total, manifestamente inferior ao objetivo a acadar. Debemos dividir a compostaxe en doméstica, composteiro máis cubo, a comunitaria en cubo e porta a porta con compostaxe en planta, que son cos contenedores. Todo elo segundo as características das vivendas e grandes produtores. A individual para o rural, a comunitaria para núcleos rurais e os contenedores para o urbano e industria. Hai que apostar polos principios de proximidade e economía circular. Compostaxe doméstica ten que ter un seguimento de formación continuada apoiando a vicinanza no correcto tratamento para acadar a compost. A compostaxe comunitaria debe chegar como límite dun 200 metros de vivenda a recollida do orgánico con unhas líneas de compostaxe a súa posta a disposición. Na recollida en contenedores orgánico debe ser tratado nunha planta de compostaxe para a produción de compost que logo será posto a disposición de veciñanza, observándose unha grande demanda nos concellos que así se está implantando, que o quitan das mans, como Allariz e todos os concellos da zona do Morrazo. Hai que subliñar a intención do Concello de dotar de pechadura electrónica os contedores de materia orgánica na recollida porta a porta, incentivando convenientemente con unha rebaixa no recibo do 15%
para aqueles que se dan de alta neste sistema de reciclaxe. A mellora na xestión de residuos é unha prioridade para o futuro sostible de Arteixo. A adopción desta moción supera un avance na reducción do impacto ambiental e unha contribución significativa á saúde e benestar da poboación local, garantindo un entorno máis limpio e respetuoso co medio. Por estes motivos se propoñen os seguintes acordos. Primeiro, a actualización do sistema de recollida... Te voy a dejar acabar, pero llevas ya 6 minutos de exposición. 6. Lo que te pido... No, lo que te pido es que para la próxima moción que se presente intenta cortar un poco el texto. Bueno, es que este tema es fundamental. Actualización do sistema de recollida de residuos, revisar e mellorar o sistema de recollida de lixo no municipio, ampliando os puntos de recollida selectiva e asegurando que todos os veciños teñan acceso a contenedores de reciclaxe de papel, vidro, envases e residuos orgánicos. 2. Redactar e levar a cabo un plan municipal de xestión de residuos con unha vigencia 2025-2031 que debe incluir os postos nesta moción e debe estar en continua adaptación das circunstancias variables do Concello. 2. Fomento de separación en orixe, desenvolver campañas continuadas de concienciación cidadá para fomentar a separación en orixe dos residuos, con especial atención á reciclaxe de residuos orgánicos que representan unha parte importante dos residuos xerados nos fogares. 3. Instalación de puntos limpos. Aumentar o número de puntos limpos no Concello para facilitar o depósito de residuos especiais, electrométricos, pilas, aceites, garantindo que os cidadáns teñan opcións accesibles para xestionar estes residuos de forma responsable e horarios compatibles así mesmo cos horarios laborais. 4. Implantación do sistema de compostaxe de 3 niveis, tanto en áreas urbanas como rurais, para aproveitar os residuos orgánicos e reducir o seu impacto ambiental. Estas serían doméstica, comunitaria e en planta. 5. Reducción de plásticos de un solo uso, fomentar a eliminación dos plásticos de un solo uso no Concello, promovendo o uso de materias reutilizables en eventos municipais e incentivando as empresas locais a seguir estas boas prácticas. 6. Economía circular e reutilización, apoiar iniciativas de economía circular que promovan a reutilización de materiais e obxetos, establecer colaboracións con empresas e organizacións locais para crear redes de intercambio de materiais, evitando que acaben como residuo. 7. Control e penalización, mellorar os sistemas de control e sanción sobre a xestión incorrecta de residuos, como de vertido ilegal ou incorrecta separación do lixo a través do maior seguimento e vixilancia. 8. Formación e sensibilización, ofrecer programas de formación para todos os sectores da sociedade, escolas, empresas, comunidades veciñais, sobre a importancia da reciclaxe e a correcta xestión de residuos. Estes programas teñen que ser continuados. Bueno, por suposto, o noso voto vai ser favorable. Entendemos de forma moi positiva a moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. A xestión de residuos é un traballo complicado que vai facer falta anos de traballo e esforzo para concienciar a poboación de algo tan importante como é o reciclaxe. Pero, evidentemente, para que se poida levar a cabo, hai que ofrecer aos veciños e veciñas os medios necesarios para que estos o poidan facer e tamén moita campaña para que a xente teña presente a importancia da reciclaxe. Estamos totalmente de acordo que hai que dar un paso máis cara a mellora da xestión integral dos residuos, hai que aumentar a reciclaxe, reducir a xeración de residuos e promover prácticas máis sostibles entre a poboación. Aprobouse un plan municipal de xestión de residuos que esperamos que sea un plan vivo e que se leve a cabo as iniciativas e melloras plasmadas nel. Dende o noso grupo apoiamos todas as melloras que se poidan incorporar a dito plan e por ese motivo o noso voto vai ser favorable. Nada máis, gracias. A ver, eu teño que coñecer a opinión de todos os grupos para poder repartila. O sea, creo que está mal interpretado, que dice o Ron. Eu interveño todos os outros e logo terei eu, objetivamente, posibilidade de intervir sabendo cal é a opinión do resto, non? Agora que vou a repetir. Volver a seguir a ler outra vez o que acabo de decir. Non ten sentido ningún. Que non ten sentido ningún esta intervención.
Non, o RON non dice eso, é unha interpretación que se fai do RON. No, pero non hai ningún problema. A ver, pero se eu non coñezo o que opina o resto dos grupos, o sea, se paso me quedo sin intervención. No, te quedas con intervención. Continúas tú y después continúa Inés y termina la primera intervención, en este caso, Raúl. ¿Vale? ¿Vale? Lo pidió Martín, de que el primero expone, se puede leer y después hay dos intervenciones. Yo no, es que no lo tengo. Tengo el teléfono cambiado. No tengo ninguna clave aquí. No tengo. No tengo. Es que no tengo. Se cambió. Eu pediría que fora que se fixera así, me refiero que nos acabamos de debatir dúas mocións sin saber, por exemplo, a posición do Partido Popular, que é interesante, porque o lógico é que en cada punto cerre o que presenta o punto para poder debatir, eso o debate real, e logo, evidentemente, o alcalde pode cerrar o debate. Eso creo que é o que pasa en todas as institucións do mundo, e aquí, como sempre, vamos un pouco raro. Ben, con relación a este tema, nos decir que na liña que falaba Noelia, nos todo o que sexa propostas para estudios de mellorar o sistema de recollida do lixo, o noso grupo vai estar a favor. Creemos, ademais, que no seu día, que se fixo en teoría un esforzo importante para municipalizar un servicio e con elo casi o que se repetía continuamente era tres cuestións. Unha, o trato dos traballadores, dúas, o custe que iba a supoñer o servicio, e tres, evidentemente, a importancia de ter un mellor sistema de recollida do lixo. Creo que algunha das cuestións ahora mesmo está máis que en cuestión, no sentido de que hai evidentemente unha mellora sustancial do servicio, porque logo se dice que non digo estas cousas, pero digo, no sentido de que se fai unha mellor recollida, sin duda alguna, pero non se puxeron tampouco os mecanismos despois para que isto mellore nunha mellor reciclaxe, este tipo de cuestións. Creo que hai un déficit importante. Co tema do precio, evidentemente, todos vimos como se subía ahora sustancialmente, chegando aos 120 euros anuais no doméstico. E logo hai unha terceira cuestión que tamén me quero referir, porque logo vai ir a rogos e preguntas, pero creo que é oportuno, que é tamén a situación dos traballadores, que creo que neste pleno tamén hai que falar dela, porque eu atopeime primeiro cunha manifestación aquí abaixo outro día, despois me atopei cunha nota de prensa que fala de cuestións realmente graves que o Concello e o Goberno do Concello debe de explicar, non? Cando falan de que hai graves incumprimentos en temas de saúde laboral, e, polo tanto, incluso tamén afirman de que hai represión sindical. Entonces, estas cousas sí que me preocupan moito que digan que as quendas non se reparten entre todos os traballadores por igual, que se fan a gusto do concelleiro. Estas son cuestións que sacan na súa nota de prensa. Se fala de que non se está respetando eso, a rotación equitativa, que non se respetan a situación dos camións pois non é a correcta, que non cumpre coa normativa a nivel de seguridade laboral e pon en risco, por certo, a seguridade dos traballadores e, polo tanto, eu creo que tamén esta é unha cuestión que involucra tamén ao Concello no sentido de que é unha parte tamén do sistema de recollida do lixo, garantizar que os traballadores teñan as súas condicións laborais garantizadas, que se establezcan, que xa falamos fai pouco con este tema con algún outro servicio, que se establezcan as condicións para que tamén podan ter as súas jornadas, saber cales son as súas quendas e como son as rotacións. Estas cousas deberían de saberse xa a principio de ano en todos os traballos. Evidentemente, o que a denuncia máis grave para min, as dúas denuncias máis graves para min, que é o tema de que se poda estar facendo a recollida sin a seguridade oportuna nos camións do noso Concello, e a outra que é a posible existencia de represión sindical por parte daqueles que ejercen a súa labor como representantes sindicais. Eu creo que tamén é unha cuestión que o Goberno debe de aclarar e que, por lo tanto, xa no seu punto xa se presentaron iniciativas despois en rogos e preguntas. Vou repetir, nos vamos a apoiar esta
iniciativa no sentido de ser un recoller unha serie de cuestións que se poderían estudiar e decirle ao goberno local, ademais, que faga todo o posible para que este sistema, que volvo a repetir, que foi unha posta en escena, eu creo que interesante, creo que foi unha mellora substancial do sistema de recollida, tamén teña a continuidade oportuna para que sexa tamén canto mellorar os índices de recollida e de reciclaxe. Creo que temos que mellorar o tema da reciclaxe, creo que, bueno, moita xente non participa desto, e tamén mellorar os sistemas de recollidas en diferentes puntos, e implementando tamén na zona rural máis posibilidades para que eles que viven nese territorio. Creo que hai que facer todo o esforzo posible tamén por ser eficaces e intentar non subir moito as tasas que se cobran por o lixo. E, en terceiro caso, tamén creo que é importante, como en todos os casos que sempre fala o Partido Socialista desto, é tamén respetar as condicións e os dereitos dos traballadores dun servicio que é esencial para todos e que en ningún caso debemos poñer en dúbida a súa saúde e tampouco, evidentemente, ao seu dereito a poder reivindicar as súas condicións laborais, porque é o dereito que temos todos os traballadores neste país, nada máis. Ben, voume a ceñir a moción que presenta o BNG en canto a mellora da xestión de residuos no Concello de Arteixo. É unha moción recurrente, fai varios plenos e varios meses aquí neste salón, e do que estamos a falar, que ser o tema de Sogama, se xa, como dicía Raúl, trouxemos as ordenanzas pertinentes para a regulación do servizo. Entón non vou entrar como Partido Socialista ahora en populismos e en outros temas que conleva a xestión do servizo, pero sí quero poñer en valor, en este caso, que creo que se debe de dicir que o Partido Popular de Arteixo realmente creemos que apostou por un servizo de calidade na recollida dos residuos, non? Inicialmente municipalizando o servizo e intentando que a xestión do mesmo sexa de calidade, xa sexa para prestarlle un servizo aos veciños, como xa sexa para cumplir, dende logo, cos dereitos dos traballadores. Como dicía Martín, eso nos queda ainda por diante de falar e non me vou a meter aí, pero creo que hai que poñer en valor que o Partido Popular aposta dende logo por ese servicio, por a calidade tanto para os veciños de Arteixo como para os traballadores. Que todo é mellorable e que todo é para dialogar e falar e mellorar o servicio? Por suposto que sí. Pero as cousas soamente se solucionan dunha maneira, é dialogando e é falando, e así se melloran os servizos, e non con populismos, demagosias, con manifestacións e outras cousas que xa dixen en anteriores. Dende logo, a nosa maneira de traballar e mellorar os servizos é esa, e o queremos deixar de manifesto. E logo, pois tamén agradecerlle ao BNG e as reflexións e as contribucións que traixos aquí, Raúl, porque é algo do que estivemos a falar durante todo este tempo. A vosa moción recolle os puntos que tratamos durante este tempo, compartímolo. É unha materia de rexión crucial para a administración local e que afecta directamente a calidade de vida da cidadanía e a preservación do medio ambiente. As súas propostas e inquietudes son valoradas como un estímulo para continuar traballando, como dixen anteriormente, para que a xestión sexa o máis eficiente, sustentable e comprometida co futuro de Arteixo. E para centrarme nos puntos que vostede mencionaba da optimización do sistema de recollida de residuos, desde que esta administración asumiu a xestión directa, que foi o 1 de agosto do 2018, que somos un concello pioneiro en este sistema e da mellora en canto á área metropolitana, nos atreveríamos a decir que o dixemos aquí anteriormente en outros plenos, a nivel Galicia, a nivel comunidade autónoma e incluso a nivel Estado, e iso reforzado por todos os demais, que é mellorable, sin dúbida, pero creo que outros moitos teñen que tomar nota de nós. Implementáronse melloras continuas co obxectivo de optimizar a operativa, incrementar a eficiencia da recollida selectiva e controlar os custos económicos asociados. A día de hoxe contamos con 208 áreas de recollida que inclúen todas as fraccións de residuos ordinarios, tanto orgánico como papel e cartón, envases lixeiros, vidro e resto.
Nos núcleos urbanos, cada vivenda ou portal ten unha área de recollida a poucos metros, garantindo así unha accesibilidade óptima. E no rural, as áreas de recollida sitúanse en puntos de encontro ou tránsito estratégicos, adaptando as necesidades da poboación local. Estes esforzos responden a un compromiso do servicio público que prioriza tanto a eficiencia operativa como a comodidade á cidadanía. O Plan Municipal de Xestión de Residuos, pois o actual Plan Municipal está en vigor ata o 2025, pero xa estamos a traballar nas líneas estratégicas do próximo plan, enmarcando nos obxectivos de desenvolvemento sostible e nas directrices comunitarias e estatais. En este contexto resulta fundamental a tramitación da nova ordenanza reguladora e fiscal de residuos que servirá como base normativa para estas futuras líneas de acción. Este traballo reflicte o noso compromiso coa adaptación ás novas exixencias legislativas e ambientais, e sempre cun enfoque centrado na economía circular. En canto á sensibilización e a concienciación cidadá, a educación ambiental é un piar fundamental na nosa estratexia. A xestión eficiente dos residuos non sería posible sen o acompañamento das campañas de sensibilización e información. Actualmente estamos a desenvolver un contrato específico para explicar e promover os incentivos ambientais introducidos polas novas ordenanzas que entrarán en vigor no próximo ano. O obxectivo é fomentar a implicación cidadá e consolidar hábitos que impulsen a recollida selectiva e a correcta separación dos residuos. En canto a compostaxe, como prioridade, desde a municipalización do servicio fomentamos activamente a compostaxe como parte da nosa política de residuos. Organizamos xornadas de formación e entregamos composteiros para facilitar esta práctica en fogares onde é viable. A nova ordenanza reforzará este compromiso mediante incentivos ambientais. Ademais, estudiamos a viabilidade dunha planta local de tratamento de materia orgánica co fin de reducir os custos económicos. A reducción de plásticos, continúo logo, entón, por tema de tempos, continúo logo. A ver, eu expuxen a moción, non? Logo, teño que escoitar a todos, os acabo de escoitar, e ven a miña primeira intervención, non? Pero non sei como facíamos antes. Eso tamén, O problema é que son 8 mociones. O problema é as intervencións finais. Sin contar la mía. 8 mociones en ordinaria. 20 minutos, 25 minutos cada moción, más 12 la siguiente, 40 minutos. 40 por 8 son... 360 minutos. Son 6 horas solo las mociones. Bueno, ¿yo? Sigue, Raúl. Sí, bueno, antes de intervir, nós queríamos expresar a nosa preocupación por esa situación laboral, porque o principal deste servicio, o servicio de recollida de lixo, son os traballadores, que ao final poñen os seus esforzos, o traballo diario, día a día, con todo o que implica un servicio como este, para que funcionen ben. Sin eles, por moito que aquí, digamos, o divaguemos, o servicio non funciona, non? Entonces, os pilares fundamentais de que este servicio funcione convenientemente e atinse os objetivos os que aquí se podan fixar é que eles traballen ben e logo que estén en unha situación laboral correspondente. Por iso a nosa preocupación de que tal como se ve agora mesmo no pleno, se está protestando sobre unha represión sindical. Entón, o primeiro que queremos pedir é que o grupo de goberno se reúna con eles e que intente solucionar esta situación, ¿no? Cuando alguén dice algo, pues algún motivo terá, ¿no? Entonces hai que escoitalos, falar con eles e chegar unos acordos para que estén contentos. Que eles estén contentos e podan desenvolver o seu traballo como debe de ser, é o primeiro, antes que toda esta literatura que aquí exponemos, para que o servicio funcione convenientemente, ¿no? E por eso o pulamos, ¿no? Entonces pedimos, por favor, que se escoite e que se solucione
esta situación que aquí nos expresan hoxe. Gracias por vir e expresar as vosas preocupacións. Logo, agradecer o voto favorable, se non me equivoquei, de todos os grupos a esta moción, falar de que efectivamente estamos de acordo coa municipalización, é un dos nosos principios no municipal, desde o 1 de 8 de 2018, creo, que foi, tamén que se vai no camino asentado pouco a pouco, pois cos 5 contedores e ese avance no fraccionamento do lixo, que é o primeiro paso para que eses residuos teñan un lixo a menos cantidade posible, así é imposible falar, Repito que así é imposible falar. Se se pode parar o cronómetro... Un tema de una tramitación por una cuestión de sumarte y que tiene que ser urgente para proceder a hacer unos pagos. Bueno, en todo caso, se diga ao señor que preside este pleno, señor alcalde, que se pare o pleno un momento que ten que atender un asunto urgente. Pero ao mesmo tempo que se está falando, pois non resulta, non parece convinte. Decía que si se están dando pasos en este sentido, pero non tenemos que fixarnos en aqueles concellos que están peor que nós. O noso objetivo é o Concello de Arteixo. E aquí é onde temos que traballar. Se alguén se queda atrás ou non está traballando na línea na que ten que traballar, pois non é o noso problema. O que temos que mirar é para arriba. O sea, temos que avanzar. Por eso ese plan que se falaba é fundamental. O plan que hai agora, que ainda non sei se se aprobou ou non, porque o único que se cuelga da página do Concello é un posible borrador, e además caducado, porque caduca este ano, o ano que ven, entonces habría que redactar un novo proxecto para estos anos que veñen, E por último, insistir que en esa educación que se falaba e de formar a xente ten que ser continuada. A experiencia nos dice que no momento que se cesa un programa de actuacións de informativos decai ao que se recolle, o que se recolle para reciclar, Entón, hai que estar continuamente. Así como que non se pode coller, se vas a un curso te dou un composteiro, non, porque hai que ir logo ás casas da xente e asesorarlles no xeito de traballar con ese composteiro e seguir un control sobre como se fai, E con isto remato insistindo en que se debe atender ás reivindicacións laborais e que o pilar fundamental deste servicio, por encima de todo, son os propios traballadores. Gracias. Bueno, simplemente dicir que o que dixen anteriormente, que dende o noso grupo apoiamos todas as melloras que se poidan incorporar a dito plan, e por ese motivo parécenos unhas boas ideas as que veñen hoxe aquí plasmadas nestas mocións para poder añadir a este plan e que sean favorables para o noso Concello. Referente á situación que está aquí presente hoxe neste pleno, dende o noso grupo, apoiar o dereito a manifestarse de calquer persoa, sea o motivo que sexa, porque manifestarse é un dereito que está vixente e que non se debe permitir non leválo a cabo. Comparto con Raúl as súas palabras, diálogo entre Concello e traballadores, creo que o primer paso é o máis coherente, dende o noso grupo rexeitamento a calquer acto ou situación que non sexa acorde á normalidade. E a normalidade para nós é o benestar de calquer traballador, sexa cal sexa a categoría que desempeñe, estabilidade e manter os dereitos que teñen calquer tipo de traballador, como digo, sexa cal sexa. Nada máis e gracias por estar aquí tamén. Sí, volver a reiterar
que calquer cuestión que veña para mellorar o sistema de recollida de lixo vai ser ben recibida por parte do Grupo Socialista, que sería interesante que se falase, como se falou noutras cuestións, para que entre todos construísemos ese plan de cara ao 25. Eu creo que sería moi interesante para ver cales son as fórmulas oportunas para poder utilizar. Cando se falaron aquí agora se está empezando a falar de eso de cerrar un contenedor, eso de orgánico para reciclarse, eu creo que sería bon que formásemos parte de todo eso. Evidentemente o Partido Popular di que vota a favor unha iniciativa do BNG que pon en dúbida casi como se está facendo as cousas, o cual indica que algunha cousa non se debe estar facendo de todo correcto para mellorar un servicio que, vou repetir, que mellorou dende fai anos, pero creo que está estancado. E rematar co que estaban dicindo os compañeiros, e ademais dicindo que xa está ben por parte da voceira do Partido Popular de continuamente de falar de populismo cando os traballadores mostran o seu desagrado con algunha ou a súa denuncia por parte de algunha acción do goberno local. Eso non é populismo, é un dereito constitucional. E, polo tanto, os traballadores, cando chegan a ter que realizar algún tipo de movilización, é porque seguramente consumiron todos os cauces oportunos para poder dialogar. E, polo tanto, o respeto absoluto aos traballadores, independentemente de se estemos de acordo ou non nas súas reivindicacións, eu creo que é unha parte básica daqueles que decimos que respetamos a Constitución española. Polo tanto, os traballadores están denunciando cuestións moi graves. Non sei se teñen razón ou non a teñen. Eles as denuncian. Denuncian problemas moi graves en canto ás condicións laborais de seguridade que teñen que afrontar no día a día na recollida do lixo. E ir nun camión do lixo ten unha serie de perigosidades. E están denunciando que hai cuestións que non se cumplen. E, polo tanto, se están denunciando eso, están denunciando tamén que hai un problema no tema das xestións das quendas, que se están facendo non dun xeito negociado, sino que están facendo por capricho do responsable, eu creo que é moi grave. Non sigo que sexa realidade ou non sexa realidade. É a denuncia desta xente. Por lo tanto, se deben dar explicacións e, en tal caso, chegar a puntos de acordo para, precisamente, igual que falábamos no seu día co tema da situación que teñen os traballadores de Sumarte con respecto á auga, buscar fórmulas de traballo para que, precisamente, non haxa problemas con relación ás quendas. Porque, aínda que o alcalde veña a decir que se surge unha gravedade no servicio, quen a vai sustituir, hai fórmulas, todas as empresas e toda a administración teñen fórmulas adaptadas, e máis nas empresas públicas, para poder ter un sistema de quendas no cual, cando falta unha persoa, hai outra que pode acudir en menos dunha hora ao sitio ou incluso de media hora, porque eu traballo nesas condicións, unha empresa privada, na cual, cando non hai un compañeiro, hai outra media hora que ten que estar cubrindo o seu servicio. E se os representantes sindicais están denunciando que algo está pasando co sistema de quendas e que non se está actuando dun xeito negociado, dun xeito adecuado, eu creo que hai que escoitalos e despois, evidentemente, sentarse con eles e negociar. E nunca decir que iso é populismo, porque non é populismo, é o seu dereito constitucional a poder exercer o seu dereito a manifestación. Nada máis. Ubiquémonos. Estamos ca moción do BNG en canto á xestión de residuos. E me reitero, o Partido Popular somos pioneiros na xestión de residuos a nivel comunidade autónoma e a nivel nacional. E temos o servicio municipalizado e apostamos por este servizo. Entón, cando o voceiro do Partido Socialista di o populismo, reitérome, Martín, populismo. Eu dirixome a vostede, non me estou dirixindo a ninguén máis, a vostedes, como grupo. Polo tanto, están facendo demagoxia. Aquí ninguén está falando de todo o que vostede comenta. Non sei a que ven esas cousas que vostede comenta en esta moción, concretamente. Polo tanto, vamos a pedir respecto ao que falamos. E logo fala vostede dunha iniciativa do BNG. A iniciativa do Partido Popular, reitero, e en pasados meses, nos plenos, trouxemos as ordenanzas municipais, tanto as reguladoras como as legislativas. Entón, vamos a votar a favor porque entendemos que o que trae aquí o BNG ten sentido e coherencia. E estamos a falar co mesmos términos que falamos nos anteriores plenos, na boa xestión do servizo. E digo, non por manifestarse, e non por facer malos ruídos, vamos a xestionar de outra maneira. O Partido Popular está disposto a dialogar e a nosa forma de traballar. Xa falamos aquí, se vostede quere comparar incluso co servizo de axuda no fogar. Vostede non o quere municipalizar? Funciona ben de maneira externalizada ou municipalizado? Según lle conveña. É populismo, non é populismo, é demagoxia, é manipulación. Non vamos a entrar en isto. Vamos a seguir ca moción e vamos a dicir que estaba na reducción dos plásticos dun só uso e xestión de eventos públicos que, en consonancia coa normativa autonómica estatal, a nova ordenanza integrará medidas específicas para minimizar o uso dos plásticos de un só uso.
En eventos públicos, conscientes das dificultades que poden presentar polo contexto de festividades, seguiremos apostando por accións como a entrega de vasos compostables, así como outras iniciativas que reduzan o impacto ambiental. A pesar de que estes eventos son puntuais na xeración de residuos, considéranse estrategias para sensibilizar a cidadanía sobre a importancia da reciclaxe e a separación. Incentivos ambientais, e tamén que facía mención a economía circular, decir que os incentivos ambientais que se introducirán nas novas ordenanzas, hasta logo, Martín, estarán aliñados cos principios da economía circular, promovendo a recollida selectiva e a valorización dos materiais. Estes incentivos combinan vantaxes económicas e ambientais con obxectivos de aumentar a participación cidadá e reducir a xeración de residuos. O control de prevención e educación ambiental, que tamén mencionaban vostedes, dicir que a nova normativa estará acompañada dun sistema de vigilancia preventiva e dun réxime sancionador no caso de incumprimentos. Non obstante, esta administración prioriza a educación ambiental como a medida preventiva máis eficaz e consideramos que a educación fomenta unha sincronización positiva entre a cidadanía e a administración, facilitando unha xestión de residuos máis eficiente e sostible. En definitiva, que continuaremos traballando ca responsabilidade e transparencia, buscando o equilibrio entre as necesidades da veciñanza e os desafíos ambientais globais, e seguiremos abertos ao diálogo, a propostas e a colaboración para facer desta xestión de residuo un exemplo do bo facer para o conxunto dos cidadáns de Arteixo. E aí, por suposto, estamos de acordo que para que todo este proceso teña unha boa calidade, evidentemente temos que contar con bons profesionais, con un bo equipo de traballo, que temos que cumprir con todos os seus dereitos e eles teñen que cumprir con todas as súas obrigas e, dende logo, a posición do grupo de goberno é que o persoal este satisfecho cas súas condicións e que funcione ben. E para iso estamos de acordo en que eles teñen que ter os seus traballos, os seus dereitos, as súas vacacións, pero non con manifestación se van a cumplir e se van a conseguir obxectivos, senón con bo diálogo e con un bo facer. Moitas grazas. No, nosotros, es verdad que hay una pregunta presentada en este caso por el portavoz del Partido Socialista sobre el tema de la situación de residuos. Nosotros vamos a esperar en el turno correspondiente a responder a esa pregunta. Reitero, en este caso, las palabras también de mi compañera en el sentido de que en agosto del 18 se toma un paso muy complicado, muy decisivo de hacer este servicio público. Pues no sé si nos habremos equivocado. Y bueno, pues me gustaría que ustedes, como representantes, en este caso de partidos políticos, que tuvieran la oportunidad de escuchar las distintas partes de este conflicto, que yo creo que también es muy importante que se escuchen las distintas partes. Yo tengo todos los expedientes, me da tristeza esta situación que está pasando en este servicio, porque, bueno, pues por ciertos condicionantes vamos a esperar a contestar a la pregunta que se haga, pero sí que yo creo que todos tenemos que ser un poco en ese sentido ecuánimes y por lo menos tener la versión y escuchar a ambas partes, porque es verdad que los informes y los escritos son terribles por ambas partes, Me gustaría que se hiciera ese ejercicio. No hay ningún problema en este caso a proceder al diálogo, nadie nos dijo nada, se trasladan directamente lo que es hacer una manifestación y, bueno, pues luego lo voy a decir, hoy que es 28 de noviembre, y creo que las palabras queden aquí reflejadas. Creo que nos hemos equivocado en la gestión pública del servicio. Nos hemos equivocado. La gestión pública se compone del esfuerzo de muchas personas, se compone también del esfuerzo de trabajadores, técnicos, muchos medios, y luego lo voy a decir, es leer estos escritos que se presentan por ambas partes, ha sido una de las cuestiones más terribles que he visto y he vivido en los años que llevo gobernando. Terrible
porque los escritos son para leer. Ustedes, dentro de los expedientes que tengan y permitan el acceso, se le dará traslado completo de los expedientes de la situación de ambas partes, que lo vuelvo a decir. Esto no es que unos sean buenos y otros sean malos, no es represión sindical a una parte ni represión sindical hacia otro trabajador. Yo esto creo que merece ese análisis de que lean exactamente todo lo que es el expediente y que después hagan las valoraciones. Aquí nunca ha habido represión sindical hacia nadie, nunca. Y lo vuelvo a decir. Y quizá a lo mejor el error que se ha cometido es que este servicio sea servicio público. Es un error. Ha sido un error ante esta situación. No por el esfuerzo de esta corporación ni de este concello, pero sí por el esfuerzo en ese sentido de los enfrentamientos continuos que se ha vivido este servicio en los últimos tiempos, que lo vuelvo a decir. Solo hay que leer los escritos para que reflexionar y decir que esto es inviable, totalmente inviable. Procedemos a votar la moción. ¿Votos a favor de la moción? Punto 14, moción do Bloque Nacionalista Galego relativo á situación do idioma da Galiza e a adopción de medidas para a súa normalización. Ben, pasamos a expoñer. Pon o tempo. Pasamos a exposición de motivos. Os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estadística sobre coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación, que podemos cualificar de emerxencia, é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos do goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. Neste período prohibiuse a impartición en galego de varias materias no sistema educativo, caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianças á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís. Mudouse a lei da función pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento do galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta da programación infantil ampla e actualizada na TVG, entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e medios de comunicación, nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual, perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% das nenas e nenos entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, mais non falalo, aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico desas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galiza para mudar a actitude sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro se o compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, comezando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas, e por estes motivos o BNG propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo e incalculable valor e no seu dereito inalienable a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar sen discriminación de ningún tipo. O Concello de Arteixo cubrirá inmediatamente a praza vacante da normalizadora lingüística aún cunha categoría non inferior a 26. O Concello de Arteixo revisará a súa actuación en materia lingüística e se adaptará ao previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galicia, Estatuto de Autonomía, artigo 5, e o establecido nos preceptos aprobados
por unanimidade das forzas políticas como a Lei de Normalización Lingüística do ano 83 e Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega do 2004. Cuarto, o Pleno do Concello de Arteixo acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha amplia resposta popular á prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa de afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantizados pola actual legislación e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda da presencia desexada. En coherencia con esta decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas por esta plataforma. Quinto, trasladar este acordo plenario ao Parlamento da Galiza, Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e á plataforma Queremos Galego. O noso grupo vai votar a favor desta moción. Somos coñecedores da situación que está a atravesar a nosa lingua e tamén somos defensores dela como galegos que somos e nos consideramos. Debemos normalizar o noso idioma na sociedade, defendelo e, por suposto, usalo. Apoiamos os acordos desta moción e, sin duda, o voto vai ser favorable. Gracias. Anunciar tamén o noso voto favorable a esta moción, ca cal estamos totalmente de acordo. Creemos, somos conocedores do problema que sufrimos no noso país, ca nosa lingua, donde moita xente a desprecia, pero que é increíble que non o faga, a veces, porque cando o seu máximo representante, como é o señor presidente da Xunta, acude a actos públicos ou privados, pero sempre como representante da Xunta, como presidente da Xunta, e neles fala en castelán, pois é evidentemente que hai un desprecio total e absoluto da lingua que falamos todos os galegos, ou que deberíamos falar máis todos os galegos e galegas. Por lo tanto, todo o apoio a esta moción, e eu, como o vou dicir en primeira persoa, me asombra que se teñan que traer mocións deste tipo a concellos de Arteixo ou de todo o noso país, pedindo que se fale a nosa lingua, que se mellore o uso da nosa lingua. Me parece increíble, me parece asombroso, porque eu vivín durante moitos anos da miña vida nun país onde había 4 linguas oficiais, unha delas moi minoritaria, e que eran respetadas por todos os seus cidadáns e, sobre todo, polos gobernos, tanto autonómicos como, sobre todo, polo goberno federal. Pero, incluso, obrigaba a lei a que todos os nenos e as nenas aprendesen unha lingua, a segunda lingua propia de outra zona dese país. É dicir, como se aquí nos tuveran que obligar a aprender o catalán ou o vasco, que é o normal, aparte de falar linguas estranxeiras, pero principalmente a túa propia lingua. O desprecio pola lingua que fan dende representantes que deberían de falala sempre en todos os actos é terrible. E xa non é só do presidente da Xunta actual, o anterior tamén o facía. Polo tanto, bueno, un pouco máis queda que decir, totalmente de acordo cos puntos de acordo que traen os compañeros que traen aquí os compañeros do BNG, e ao Gallá, a CETE, o equipo de goberno, pero non solamente que aprobe, sino que os leve a cabo. Nada máis. Inés? Bueno, eso de desprecio, non sei de onde sae, Ana, pero bueno, temos que dicir que as normas as que se fai alusión, en este caso na moción, a Lei de Normalización Lingüística e o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, pois foron aprobados cos gobernos do Partido Popular, se yo recordo, por si fala de desprezo ou fala de que non queremos falar galego, non sei, creo que está un poquinho perdida. Dende logo no Parlamento de Galicia, que é o que vostedes tamén expoñen aquí, pois todos os grupos do Parlamento están traballando pois para cadar un pacto pola lingua. Entón, haberá que deixalos tamén traballar e poder chegar a acordos e non dar bandazos e extremistas e que vamos dun extremo a outro, porque iso non é bo.
Dende logo, o noso modelo pois é moi claro que o bilingüismo cordial sen imposicións, non? E creo que aí as urnas o deixou ben claro tanto a nivel municipal como tamén a nivel da comunidade autónoma de Galicia, non? E logo, xa non, falando só de datos, dicirlle que 7 de cada persoas comunícanse en galego, é dicir, o 69,25% comunícase en galego. Só un 29,20% da poboación manifesta utilizar únicamente o castelán. Os datos avalan a política lingüística da Xunta ao reflectir que o galego é o idioma cos niveis de competencia máis elevados de todas as comunidades autónomas ca lingua cooficial, é dicir, co 93,37% da poboación enténdeo. Non é que estemos falando outro idioma, Ana? O 96,35% sabe o ler. O 94,62% sabe o falar e o 84,35% sabe o escribir. Vostede que facía mención cando iba, era inmigrante, iba a outros países, eu tamén son filla de inmigrantes e a miña familia, e eu recordo que o pasaban moi mal, porque cando iban ali non se podían comunicar, ni siquiera para freír un ovo nunha sartén non sabían como dicirle se tiñan que buscar a vida, porque non sabían falar os idiomas. Por as franxas de idade, compre destacar que, en canto á ensinanza do galego, aprenderon a falar a lingua na escola o 95,74% das persoas entre 5 e 29 anos. Ademais, no tramo que vai dos 15 aos 29 anos, a enquisa reflicte que saben falar moito ou bastante galego no 84,52% dos casos. E son 16,60% das persoas manifestan saber falar pouco ou nada o galego. O aumento do castelofalantes recollido na enquisa, que falo da enquisa do Instituto Galego, o número de persoas non nacidas en Galicia aumentou en 115.000 nos últimos 5 anos. E somos conscientes desta nova realidade, por iso ofrecemos máis de 100 cursos para este colectivo, a Xunta de Galiza, claro. E o galego segue a ser a lingua maioritaria entre as persoas nacidas en Galicia. En Galicia a lingua pois non é un problema, e iso din as enquisas, e por iso nos aquí hoxe, como non queremos ser extremistas, nin queremos realmente opoñer, e logo tamén, cando comentábamos Xurxo, o tema da plataforma, que isto si yo comentei, non recordo se foi na Xunta de Portavoces ou na Comisión Informativa, sí que expusen a necesidade de coñecer máis en detalle en que consistían estes acordos, porque é un acordo tan xenérico que non sabemos a que nos pode comprometer, vale? E tamén en canto a normalizadora lingüística, que aparece cunha categoría inferior do 26, aparece no que vamos a aprobar hoxe aquí da RPT, que está nun 22. Polo tanto, como non vemos ese acordo claro, o noso voto vai a ser abstención na moción. Gracias. No, incluso menos. Ben, a ver, non se trata de ser extremista. Non se trata de ser aquí ninguén extremista coa lingua, nin vamos a facer obligatorio o galego. Non, non, non. Aquí do que se trata é, e mesma ti acabas de falar, dunhas porcentaxes. O 30 e pico por cento sabe escribir, o 30 e pico por cento sabe... A ver, estamos falando dunhas porcentaxes que cada vez van a menos. 93, 96... Falache... Pero di, volve a repetir, por favor, as cifras. Repito as cifras. O 93,37% da poboación entendo, o 96,35% sabe o ler, o 94,62% sabe o falar, e o 84,35% sabe o escribir. É unha porcentaxe moi elevada. 84,35%, que o sabe escribir. Bueno, mira... cando falamos desas estadísticas, estas porcentaxes, que cada vez van a menos, como decía, implican non só o galego. Aí está, hai unha diglosia clara entre o castelán e o galego. O galego está sendo, vamos a decirlo así, absorbido, está comendo palabras o castelán ao galego. Cada vez falamos un galego máis castelanizado, o que se chama a calidade do galego. Entonces, nesa calidade do galego, que cada vez está máis castelanizado,
ti podes dicir, pois eu falo galego, pero se utilizo, pois mañana vou cun cuchillo, estou falando galego, pero non estou falando galego, a calidade do galego está baixando, e o que está baixando é todos estes tramos, como ben dixen antes, de idade, sobre todo nas crianzas, que xa non teñen ese coñecemento do galego, nin pensan en galego, nin falan en galego. O tramo de 5 a 14 anos. Aí ese é o futuro, e é onde hai que poñer as alarmas. Por tanto, non se trata de ser extremistas, se trata de sentarse seriamente, porque isto imos perder un idioma. Dentro de 50 anos imos perder un idioma. E non imos perder calquer idioma, imos perder o noso. O que nos dá a nosa identidade, o que nos dá o noso valor. E, por tanto, eu creo que hai que ser serios en este sentido. E non somos extremistas, somos serios. E polo que atinxe, sabemos que na RPT hai un posto de normalizadora lingüística ou A1 con un nivel 22 que, a ver, todos os A1 que hai na RPT teñen un nivel 26 mínimo. 26, 28, 30. Porque o da normalizadora lingüística ou un normalizador lingüístico ten un nivel 22. É de menor categoría. A ver, pois eso témoslo que mirar e, a ver, eu a verdade que desexaría aquí un compromiso do goberno local en que se quite esa praza, que se reforme a RPT para que tivera un nivel 26 e, a ver, poñer un pouquiño fin a todo este desbarajuste que, xa digo, dentro de 50 anos vai facer que o galego sexa casi exclusivo de xente de guetos, vaya, e pouco a pouco que se perda, nada máis. Pero por que nivel 26? Non, falamos mínimo nivel 26. Pero por que mínimo nivel 26? Porque o nivel, todos os A1 que hai na RPT son nivel 26, 28 ou 30. É o mínimo. Pero non tiene por que ser así. Por que degradas ti o nivel do normalizador lingüística a 22? No se degrada, se mantiene exactamente como estaba cuando estaba ocupando su plaza la normalizadora. Se mantiene exactamente igual. No se degrada nada. Y un nivel por A1, A2 puede ser 22, 26, puede ser todo. ¿Pero por qué nivel 26? Mínimo 26. Porque é o propio dun A1. Mínimo 26. El A1 puede ser desde el 22 hasta el 30. Y así están en muchos ayuntamientos. Xa digo, na RPT os A1 todos son de 26 para arriba. No, es que no fue así. Bueno, menos a normalizadora lingüística, claro. Hay varios, y había varios, que estaban en esa situación. Mira, o temos no documento de orzamento. Sí, lo tengo, sí, lo sé yo. Si además las modificaciones y tanto la modificación de la RPT del 22 como la del 24 se hizo y se fueron adaptando los distintos puestos. Pero no entiendo en quién ahora, porque... No, lo que me refiero es, se puede cubrir la plaza con el 22, porque es que si hay que ahora ir a otra modificación de la RPT, es que no se va a hacer hasta el año que viene. ¿Te comprometes a quitar ahora? En el nivel 22, yo no me comprometo, hay que hablar con personal todos los procedimientos que están en curso. Todos los procedimientos que están en curso en personal, que están reventados. Aparte de recibir múltiples escritos de los sindicalistas, están reventados de trabajo. Entonces, ¿me voy a comprometer en el 25? Ni el 25 ni es que no lo sabemos. Está la carga de trabajo y saturación de trabajo que es imposible ahora comprometerse a decir un plazo. Lo que sí es, si queremos modificar el nivel de la normalización, hay que esperar al año que viene. ¿Quién le toca ahora? ¿Noelia otra vez? ¿Ana otra vez? Sí, bueno, decir que o coñecemento de todas as linguas é moi importante, axuda a culturizarse e incluso a aprender outras linguas.
A min, por exemplo, a geada axudoume a aprender alemán. Polo tanto, tamén quero decir que é moi triste, entristece ver que na sociedade hai xente, existe xente que parece que lle dá vergoña que os seus fillos falen o galego, non? Non consideran o galego, porque eso escoitamos na rúa a diario, non consideran o galego unha lingua imprescindible para a formación dos seus fillos. E están equivocados, eso é o que quería dicir antes, están equivocados, porque todas as linguas son importantes e ademais axudan a aprender outras linguas e a aprender culturas. Pero a miña reflexión é que se eu, como persoa, teño que acceder a un posto de traballo de público dentro de Galicia, da Xunta de Galicia ou de entidades locais, teño que saber falar galego. Se me pide un nivel medio de galego, non? Entonces, eu penso que os representantes públicos, tanto sean locais como o primer representante público da nosa nación, que é o presidente da Xunta, cando acude, polo menos, non digo a actos privados, que aí pode facer o que lle dé a gana, pero cando acude a actos públicos, como tal, debe falar galego. E tamén yo digo ao alcalde de Arteixo ou a calquer concelleiro cando acudides a actos públicos. É dicir, non é só promocionar, sino amosar o respeto á nosa lingua. E que darlle a sinal a xente de que debemos respetala e debemos coñecela e debemos falala. Isto sucede en outras comunidades que, de verdad, teñen un amor tremendo pola súa lingua e é admirable o amor que lle teñen. E creo que non é, como dicía Xurxo, non é extremismo, é respeto. E non deixar que o galego desaparezca, porque é a nosa lingua nai. É a nosa lingua nai. A nivel privado, cada un que faga o que queira, pero para min, como cidadana desta nación, é imprescindible que quen me representa, o primer representante, non acuda a actos públicos. Eu vivín aquí en Arteixo, non fai tantos meses, nun acto ao que nos convidaron e que veu tamén convidado o presidente da Xunta. E falou en castelán. E me pareciu noxento. Noxento. E unha falta de respeto para os galegos. Polo tanto, eso é o que eu quero dicir. E as linguas enriquecen. O galego tamén. As linguas enriquecen. Eu viví nas miñas propias carnes. Gracias a falar galego, foime moito máis doado aprender a falar francés e alemán. Polo tanto, é un erro que moita xente comete, e o digo dende aquí, se algún día o pode oír, para min é unha tristura inmensa no erro que está cometendo, que eu vivo a diario na rúa, dende que retornei da emigración fai 30 anos, e sigo escoitando o mismo. E me entristecía moito cando cheguei aquí, ver como moita xente despreciaba a nosa lingua. Tenemos que ajustar, porque va a ser, y son 4 mociones, el próximo pleno va a venir 8. Pero bueno, Inés. Bueno, eu non falo de desprecios, nin de equivocacións, nos falamos de un bilingüismo cordial e sin imposicións, non? Que a xente ten que decidir. Cando vostede fala que o presidente da Xunta ou o presidente do Estado fala en galego, teño que dicirlle que son persoas que naceron na aldea e seguramente se criaron falando galego e falan galego. Na maioría dos seus actos falan galego. Pero cando fala de respeto, temos que ter respeto á lingua e temos que ter respeto tamén aos oíntes e aos receptores do que queremos comunicar. Eso tamén é respeto. Ou eu, polo menos, cando acuda a un acto, se se dirixe nunha lingua que eu poida de alguna maneira entender, pois tamén yo agradezco. Entón, polo tanto, o que queremos en este caso é non que as persoas estén equivocadas ou desprecen a lingua, sino, polo tanto, que vayan decidindo. E cando Suso falaba das persoas de entre 5 e 29 anos, dentro destas enquisas que son datos, falamos que as ensinanzas na escola, en esas idades, o 95,74% saben falar galego. O sea, son cifras moi elevadas, vale? Non estamos a falar nin da metade, un 95,74%. Entón, reitérome que o noso sentido do voto vai a ser a abstención, pois polos puntos que comentaba, pero, sobre todo,
xa non tanto o punto da vacante, da normalizar o da lingüística, aí apuntar efectivamente o que decía o alcalde. Agora mesmo non é só este proceso de contratación, de estabilización ou demais, senón que o propio departamento está priorizando todas as demandas que ten no departamento e a medida que se pode adotar, por suposto que se vai adotar porque, como vostedes ven, está recollido. Un problema sería que non estivera recollido e esta figura desaparecese. Vale? Polo tanto, está recollido na medida en que se poida dotar esa praza, así se vai a facer. E se en algún momento o que vostede comenta que a categoría que a priori está asustada, pero se houbera que valorar ou dotala con outros criterios, o teríamos en conta. E en canto á plataforma que vostede comenta, o mesmo, como é de maneira moi xenérica, pois de momento preferimos absternos e ter datos máis concretos. Gracias. Bueno, yo sí que quisiera en este caso pues reiterar que la mayor parte de las visitas y actuaciones, e incluso en las que he estado yo con el presidente actual de la Xunta, con Alfonso Rueda, él habla galego seguido. Sí, pero hay que reconocérselo. Yo no podemos, si por circunstancias seguramente, en alguna reunión que ha tenido, algún acto que ha tenido aquí, y además en los premios Santiago La Torre habló parte en gallego y parte en castelán. Claro, está muy bien aquí hacer el homenaje, hacer da defensa da lingua, pero después cuando se sale del pleno se habla en castellano. No, lo sabemos todos. No. Salimos de aquí diciendo que hay que defender la lengua, hay que hablar galego y tal, y luego sales de la puerta del pleno, sales de la intervención de la Cámara y no hablas gallego. No sé, yo creo que aquí, en esta comunidad autónoma, no hay ese problema en el tema del idioma. Yo creo que cada uno puede ser libre de hablar en lo que quiera. Puede ser libre de hablar en lo que quiera. Vemos ejemplos de lo que está pasando en la situación en otras comunidades autónomas. Se ve Cataluña es el ejemplo. Yo no aspiro o no quiero que Galicia se convierta en Cataluña. No aspiro. Incluso hay muchos catalanofalantes allí en Cataluña que no saben hablar castellano. No lo saben hablar, no saben hablar. Claro, pero por eso yo creo que aquí, si hay una cosa que nos define, en este caso es que en Galicia la convivencia con el idioma y la defensa del idioma está completamente aceptada y valorada por todos. Aquí no hay problemas conflictivos de idioma, no lo hay. Yo no quiero que esto sea Cataluña. Procedemos entonces a la votación. ¿Vale? Sí. ¿Votos a favor? Espera. ¿Abstenciones? Sí. Vale. Noé, marchas. Vas a esperar menos cuarto. Vale. Después, de todas maneras, esto lo tenemos que tratar en la próxima Xunta de Goberno porque, lo vuelvo a decir, son casi voceiros. Que en el próximo pleno va a haber 8 mociones. 8. A 40 minutos cada una. Yo creo que en algún momento hay que replantearse, si queréis, si no, nosotros no tenemos ningún tipo de problema y pues lo que sea, pero sí que... Claro. Procedemos entonces, continuamos. Non hai asuntos de urxencia. Pero que es la solicitud de... Informe del secretario sobre el desenvolvimiento de los debates municipales de capacidad de los grupos municipales para poder formular ordenamientos de rogos presentados en tempo e forma para o pleno municipal, non podendo exceder 5 minutos na exposición de todos eles. Ya haré un informe para el próximo pleno. Sí, hará un informe para el próximo pleno y luego que está la modificación del RON. Sí, claro. Bueno. Sí, por eso. Bueno, seguinte. Parte control. Dación de conta dos decretos e bandos ditados por a alcaldía. Dase conta dos decretos 2914-2024 ata o 3213/2024, así como das actas da Xunta de Goberno Local, a ordinaria de 18 de outubro e a de 31 de outubro de 2024.
E a continuación, os rogos e as preguntas. Pues empezamos aí. A ver. Intenta ser breve, vale, por bien de todos. Ser breve, vete directamente al contenido da pregunta. Rogo presentado polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego en relación á periodicidade nas xuntanzas do Consello de Administración de Sumarte. Nas últimas xuntanzas, tanto o Consello de Administración como a Xunta Xeral quedou en evidencia a necesidade de establecer unha periodicidade concreta para as reunións do Consello de Administración e así aumentar o coñecemento dos conselleiros no funcionamento da mesma, así como da súa participación na xestión desta empresa pública. Por iso rogamos que na próxima orde do día Consello de Administración de Sumarte se inclúa un punto relativo á fixación periódica de xuntanzas deste órgano, así como outro punto, neste caso, para todas as convocatorias, tamén para as da Xunta Xeral, de rogos e preguntas, intervencións ou similar, para que os conselleiros poidan propor preguntar o que consideren conveniente. Outro rogo do Bloque Nacionalista Galego, en relación ao estudo da calidade do aire. Un concello como de Arteixo, cunha moi elevada capacidade industrial, precisa unha continuada vigilancia do aire para protexer a saúde da súa veciñanza. Por iso rogamos que se nos facilite, se se dispón del, dun estudo actualizado a calidade do aire no concello de Arteixo. Caso de non dispor del, pregamos que se solicite ao organismo competente. Rogo do Partido Socialista sobre acondicionamento e iluminación do túnel do paseo fluvial de Vilarrodís. Recibimos as queixas da veciñanza que transita polo paseo fluvial de Vilarrodís polas condicións nas que se atopa o túnel que teñen que cruzar durante as súas andainas, xa que dito túnel se atopa completamente a oscuras a partir das 6 da tarde, que cae a noite e non ofrece as condicións de seguridade necesarias para transitar nel. Por todo isto, o Grupo Socialista, o Concello de Arteixo, rógalle ao Goberno local, bueno, estarán detrás, que ilumine e condiciona con urxencia dito túnel para poder ser transitado con seguridade pola veciñanza que utiliza o paseo fluvial de Vilarrodís. Es que estos son os rogos, eu creo que van todos os rogos despois das preguntas. Rogo do Partido Socialista sobre as continuas avarías nas canalizacións de auga das inmediacións do lavadoiro de Borroa. Casi todas as semanas atopámonos con persoal de Sumarte que traballan para este servicio que realizan reparacións de canalizacións de augas no tramo onde se atopa o lavadoiro de Borroa. Resulta evidente que as reparacións continuas de ditas canalizacións, aperturas de zanjas e posterior asfaltado de estar causando un gasto importante para as arcas do Concello. Ademais, dentro do noso grupo, puximos fai poucos meses de manifesto o mal estado no que se atopa o pavimento da avenida de Borroa, que ademais dos problemas de seguridade viaria, pode influir nestas averías, a pesar de xa que se trata unha zona moi húmeda e dito mal estado pode afectar a ditas canalizacións. Por todo isto, o Grupo Socialista do Concello de Arteixo roga e o Goberno local que leve a cabo a renovación das canalizacións de auga de dito tramo en avaría continua e condicione o pavimento da avería de Borroa polo seu mal estado. Rogo do Partido Socialista sobre a rehabilitación e loita contra a inseguridade en Meicende. Do noso grupo queremos felicitar a Garda Civil e a Policía Local nas últimas actuacións que se levaron a cabo para erradicar puntos de venta de estupefaccientes en dito núcleo, tamén ao Goberno local por actuar e tratar de erradicar ese punto de venta situado no barrio de Petón que levaba denunciando a veciñanza. Ditos delincuentes buscan zonas de baixo valor urbanístico para establecer o seu negocio ilegal e dentro do Concello de Arteixo temos a obriga de converter todos e cada un dos barrios de Meicende en zonas atractivas para vivir. Polo exposto, o Grupo Socialista rógalle ao Grupo de Goberno do Partido Popular que avance con premura nas actuacións de humanización necesarias nos barrios de Meicende e continue coa coordinación necesaria entre os corpos de seguridade do Estado e local para que aqueles que realicen actividades ilícitas en dito barrio desistan de facelo en noso Concello. Pregunta presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Respecto á problemática tanto de vertedoiras como do peche da estrada DP 3002 nas inmediacións do Parque Empresarial de Suevos. E preguntan que se nos informe sobre o estado actual de execución das obras previstas na estrada, de cando está previsto o inicio destas e do prazo de execución das mesmas,
Así mesmo, en canto ás verteduras, si se concretou algo cos actores implicados sobre a posible nova canalización de tamaño adaptado aos requerimentos do volume de evacuación que terá que soportar. Outra pregunta do Bloque Nacionalista Galego en relación á inundación dos portais en Sol e Mar. A veciñanza da Rúa Calderón de la Barca, cita na urbanización Sol e Mar, denuncia as continuas inundacións dos seus portais debido á diferencia de nivel entre os mesmos e os xardíns exteriores. Comentan que, a pesar de que o Goberno Municipal asegurou a pronta solución deste problema, este continúa a producirse. Por isto preguntamos que actuacións realizou o Goberno Municipal para solucionar este problema, cando está previsto que quede totalmente solucionado e cales vai a ser as actuacións. Pregunta ao Bloque Nacionalista Galego en relación ao parque eólico no Porto Exterior. No recinto Porto Exterior de Punta Langosteira está prevista a instalación dun parque eólico de 3 muiños duns 115 metros de altura, promovido pola empresa Inditex, feito que causa certa preocupación na súa veciñanza pola afectación que pode producir. Por isto preguntamos cal é a postura do Goberno Municipal a respecto desta instalación, pensa presentar alegacións a fin deste proxecto é para consumo do propio Inditex ou está prevista a súa comercialización. Pregunta ao Partido Socialista sobre as actuacións levadas a cabo polo Goberno local dende setembro de 2023 para a mellora dos servicios que ofrece o CEIN de Arteixo. Estamos en datas de celebración do 25N, Día contra a Violencia de Xénero, e ademais dos actos públicos de conmemoración, o importante son as políticas que se levan a cabo desde as diferentes administracións para loitar contra esta lacra que golpea a nosa sociedade. Por este motivo, o Grupo Socialista presentou unha moción fai máis dun ano pedindo que se reforzase o servizo de información á muller, xa que en 2016 o CEIN de Arteixo contaba cunha directora, unha psicóloga, unha abogada e unha traballadora social asignada a este servizo. No mes de setembro de 2023, o noso grupo presentaba unha moción polo Centro de Información á Muller do noso Concello, moción que non foi aceptada de urxencia polo Goberno local. Esta mesma moción foi debatida no mes de outubro e foi aprobada por unanimidade co seguinte acordo, que a Corporación Local de Arteixo insta ao Goberno local a reforzar o persoal asignado ao CEIN de Arteixo, recuperando a independencia dos postos de directora e psicóloga, aumentando as horas de asistencia xurídica e as de atención psicolóxica para menores e a cobertura do posto de traballadora social asignada ao centro para ter unha mellor atención aos usuarios. Por todo isto, o Grupo Municipal pregunta: cales foron as iniciativas que levou a cabo o Goberno local dende o ano pasado para cumprir coa moción presentada polo noso grupo que pedía reforzar o persoal asignado ao CEIN de Arteixo, recuperando a independencia dos postos de directora e psicóloga, aumentando as horas de asistencia xurídica e os de atención psicolóxica para menores para ter unha mellor atención aos usuarios dun problema de vital importancia para todos e se teñen previsto levar a cabo as actuacións aprobadas xa fai un ano en moción presentada polo noso grupo? Pregunta tamén do Partido Socialista sobre as actuacións levadas a cabo polo Goberno local pola alerta naranxa do sábado 23 de novembro. Este fin de semana, a Dirección Xeral de Emerxencias e Interior da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes activou a alerta laranxa por temporal costeiro en todo o litoral galego polo paso da borrasca Bert, afectando tamén ao noso concello. Non temos constancia que o Goberno local de Arteixo tomase medidas de protección como o peche de parques, xardíns e praias e tampouco que se informase a poboación do risco existente polo vento. Ademais, observamos como, a pesar de estar en alerta naranxa o Goberno local, seguiu adiante coa andaina popular contra a violencia de xénero que circulou polas nosas rúas nestas condicións. Por todo isto, o Grupo Socialista pregunta cales foron as medidas tomadas polo Goberno local de Arteixo ante a declaración de alerta naranxa da Dirección Xeral de Emerxencias da Xunta de Galicia. E pregunta do Partido Socialista, este xa é o último escrito, sobre as denuncias do sindicato CIGA pola situación do persoal do Servizo de Recollida de Residuos Sólidos Urbanos. Do Grupo Municipal Socialista son descoñecedores da situación que están a vivir os traballadores do servizo e se as condicións de seguridade de ditos traballadores son as aceptables para realizar o seu traballo, e tampouco son coñecedores da suposta persecución laboral que o Goberno local pode estar levando a cabo contra os delegados sindicais de dito servizo por defender os seus dereitos. Por isto, o Grupo Socialista Concello Arteixo quere preguntar ao Goberno local cales son os problemas existentes no servizo de recollida de residuos sólidos urbanos para que se denuncie unha situación de risco laboral grave para os seus traballadores e por que denuncia dita central sindical a persecución do Goberno local
os seus delegados. Hay que modificar el ROM. Chema, empiezas tú con la pregunta sobre la alerta naranja, ¿vale? Muy bien. Bueno, pues buenos días, por no decir ya buenas tardes. Vamos a ver, por favor. Bueno, Martín, que fue el que me hizo la pregunta, ya se fue. Oye, sus motivos tendría, que tampoco nadie los discute. Y yo estoy abierto a contestarle personalmente esta pregunta. Si él quiere venir a hablar conmigo, tiene la puerta abierta para que me conteste. Perdón, yo a usted no le he cortado en toda la mañana. Por favor, tenga un poco de respeto. Es que no es Martín Seco quien hace las preguntas. Bueno, a mí me lo ha firmado él. Ya sé que es el grupo municipal. Me estoy personalizando en él y que estoy abierto a hablar con él si quiere hablar conmigo porque él no está presente. O sea que, por favor, tenga un poco de respeto, que es usted la primera que lo pide. Así que tenga respeto que en 5 horas no le he dicho ni hola. Así que, por favor. Bueno, en primer lugar, le voy a dar el informe que nos hace el jefe de seguridad del concello. Bueno, primeramente vamos a definir lo que es una alerta naranja. Según recogida en la propia página de la EMET, sabéis que es la Agencia Estatal de Meteorología, puede definirse de la siguiente manera. Alerta naranja. Existe un riesgo meteorológico importante, fenómenos meteorológicos no habituales y con cierto grado de peligro para las actividades usuales. Recomendación. Esté preparado. Nos dice que estemos ya en el sitio. Esté preparado. Tome precauciones y manténgase informado de la predicción meteorológica más actualizada. Por favor, Alberto e Inés, tengan un poco de respeto. Vale, os digo lo mismo. Tome precauciones y manténgase informados de la predicción meteorológica más actualizada. Las actividades habituales al aire libre pueden verse alteradas. Es decir, al establecer las medidas, no son carácter obligatorio por parte de las administraciones, simplemente son recomendaciones a la población. Sin embargo, si es alerta roja ya es distinto, porque la alerta roja dice el riesgo meteorológico es extremo, fenómenos meteorológicos no habituales de actividad de intensidad excepcional y con un nivel de riesgo para la población muy alto. Las recomendaciones que te dice son tome medidas preventivas y actúe según las indicaciones de las autoridades. Manténgase informado de la predicción meteorológica más actualizadas. Las actividades habituales pueden verse gravemente alteradas. No viaje salvo que sea estrictamente necesario. Esto es lo que dice la roja. O sea que reseñar que en Galicia, el Estado Central, a través de la EMET, que esto lo lleva el Estado Central, es quien establece las alertas climatológicas. Sin embargo, sin desmerecer a la EMET, yo creo que sería mucho más preciso y necesario que esto lo llevara la Xunta de Galicia, porque posee el triple de estaciones climatológicas en la red Meteo Galicia, contando con 160. Meteo Galicia cuenta con 160, lo que establecería un diagnóstico más preciso y detallado por zonas. En concreto, la alerta del día 23 de noviembre, me lo informa el jefe de Seguridad Ciudadana de Arteixo, se comunicó el día 22 de noviembre a las 20:54 horas a través de mail a este concello y en ella se indicaba la previsión de la EMET de fenómenos costeros de distinta intensidad en el litoral de la provincia de La Coruña, noroeste y oeste. En concreto, olas de 4 a 5 metros de mar combinada, combinación de viento y mar, con vientos de sur-suroeste, comenzando dicha alerta a partir del mediodía del día 23. Esto es, a partir de las 12 del mediodía. El proceder ante todas estas alertas que provienen del 112 de Galicia es la siguiente. La alerta recibida en el concello y gestionada por el jefe del área de seguridad municipal, el cual recomienda proceder a adoptar por los distintos servicios municipales. En caso de apreciarse el riesgo elevado, se cierran parques infantiles y se suspenden las actividades deportivas que se realicen al aire libre, no así las que se realizan a cubierto, como se han decretado en otras ocasiones, atendiendo principalmente a la cantidad de agua prevista o a la fuerza de la dirección de los vientos. En este caso, por parte del jefe de seguridad municipal, informa lo siguiente. Primero, no cancelar la andaina contra la violencia de género, dado que su horario previsto
de 10 a 11:30 horas queda fuera de la previsión del comienzo de la alerta naranja, que recuerdo eran a las 12. Segundo, Arteixo, por su configuración geográfica enfocada a vientos predominantes de norte, noroeste y nordeste, resulta amparada por su orografía en vientos de componente sur, como era el caso, lo que reduce el impacto de la altura de la ola, como así fue el caso. Tercero, la marea, con un coeficiente en bajamar de 1,3 metros y siendo la misma a las 16:46 horas, tampoco indicaba factor a sumar en el incremento de la peligrosidad del temporal. Normalmente, y según me indica el jefe de área, se apoya en otros índices meteorológicos, como en este caso las previsiones efectuadas por las estaciones meteorológicas emplazadas en una boya flotante y en el morro del dique exterior de Punta Langosteira, y que dan un fiel reflejo de la situación y previsión casi a tiempo real y para ese día para la costa arteixana, e indicaban previsiones de viento sostenido de 23 nudos, o sea, 42 km/h más o menos, y de 32 nudos en racha, 59 km/h, y altura de ola en torno a los 3-4 metros. No se adoptan las medidas con actividades deportivas al aire libre por las razones que ya antes enumeró. Aparte de que era un día lectivo y poca gente iba a estar fuera por los colegios que no estaban y todo. De todas formas, se alerta al Servicio de Emergencias Municipal para que estén atentos a las posibles variaciones en la previsión del temporal. Como saben, el 112 cada 10 minutos te está variando. Hora verde, hora roja, hora amarilla, vuelva roja. Entonces, tienen que estar previstos los nuestros, estaban previstos también para eso. Y reseñar que las incidencias recogidas por los servicios dependientes del área de seguridad para el sábado 23 fueron las siguientes. Parte 4.435 de la policía local. A las 16:15, Valles, New Jersey, en obra rotonda Avenida Arsenio Iglesias, se desplaza por el viento a no estar rellenas de agua. Parte 4.439 de la policía local. A las 18:37 horas, señal de circulación tirada en Platas Varela, nada más, y se hubo que quitar. Parte 4.442 de la policía local, 23:22. Avenida Finisterre, señal de paso de peatones en semáforo desplazada. Por parte del servicio de emergencias, se reportaron únicamente deficiencias menores como caída de ramas en viales, principalmente en la zona de Sorrizo, que fue donde más pegó. El árbol caído del paseo fluvial al que hacen ustedes referencia, en su escrito, ocurrió el domingo 24 sobre media mañana sin poder concretar exactamente la hora. Se decreta el fin de la alerta del 112 a las 22:05 horas del día 24, pasando directamente al nivel verde. Visto esto, nosotros hemos estado pendientes todo el tiempo, pero no hubo necesario pues, movilizar a nadie, con que estaban todos atentos. Muchas gracias. ¿Intervienes tú por el tema de las actuaciones en el CIN? Bien, en cuanto a las actuaciones en el CIN, bueno, cuando nos hablamos de tiempos, decir que esta pregunta son 2 hojas, parece una moción, o sea, realmente habría que ceñirse. Cuando hablamos de eso quería también... Hay que modificar el ROM. Claro. Hay que volver a modificar el ROM. Ana, respeta los tiempos, por favor. Si quieres que no nos liemos, te pido por favor que nos respetes. Entonces, respeto a lo que comentan aquí del CIN. Poco tengo que decir porque acabamos de aprobar una RPT en la que viene recogida, pero aún así lo voy a exponer, porque considero que es necesario volver a recordar todo lo que hablamos aquí. No relativo a independizar os postos, vou falar en galego ademais, os postos da psicóloga e da directora do CIN, cabe expoñer que pode ver nos documentos, como xa lle decía, que acompañan o capítulo 1 do orzamento municipal que se debatiu esta mesma mañán, tanto na plantilla como na RPT, ambos postos son independentes. Vale. E no pasado febreiro do 2024 iniciouse un expediente da cobertura do posto de dirección, que ao ser un posto de promoción interna, que é o que pretendemos, ou pretendíamos, que fose un posto de promoción interna para darlle posibilidade e cabida ao equipo de profesionais que temos no Concello, pois procedía a cubrirse por unha promoción interna que era temporal, que era a única maneira que poderíamos facelo, dado que a empregada que antes ostentaba ese posto ten en propiedade ata superar o posto da coordinadora de servizos sociais, non? Que a principio do mes de abril
a intervención municipal emitiu un reparo de carácter suspensivo sinalando a improcedencia de tal cobertura temporal, resultando necesario, con carácter previo ao procedemento da propiedade do referido posto, do coordinador de servicios sociales que tras os prazos de aprobación e publicacións precisamente realizouse onte o primeiro exercicio. Polo tanto, non podemos avanzar, aínda de ter unha vontade política desde o inicio con todo este tema, pois cada cousa leva os seus tempos e hai que coñecelos. Polo tanto, é unha xestión, como dicíamos antes de outras prazas, que está a xestionar o Departamento de Persoal, aínda así que a insistencia, porque recoñecemos que temos que seguir dotando o Centro de Información á Muller, se nos veu con esta dificultade que nos volve a atrasar o expediente, aínda así, paralelamente, a psicóloga actual está de baixa e se deron as indicacións pertinentes para a cobertura dunha bolsa de sustitución ca maior premura posible, pero o Departamento de Persoal xa fixo todo o expediente e demais, e agora está pendente da fiscalización en intervención, que estes días é verdade que levan atraso con todo o tema do presuposto, que estuveron enfocado con eso, e o expediente quedou aí un pouco pendente. Entendemos que a maior brevidade lle darán a prioridade pertinente pois para poder cubrilo, vale? Entón, para nós é unha prioridade dar cobertura e por iso tamén quero, de alguna maneira, poner en valor ao equipo do CIN que está facendo un esforzo para dar saída a todo o que nos ven encima e o están a facer moi ben, é verdade. Falan de listas de espera con axente de igualdade e asesoría xurídica, iso non é certo. Non hai listas de espera con asesoría xurídica e o axente de igualdade, ao igual que mencionan certas horas de contratación e son as que a día de hoxe co estudio que fixemos dan cobertura ás demandas que temos en esos servizos, se non teríamos a maneira de poder ampliar o contrato, pero a priori fixemos un estudio e non sería necesario. E logo tamén remitirme novamente ao expediente de orzamento cando falan de recortes por a nosa parte a nivel social ou incluso a nivel do Centro de Información á Muller, dicir que dotamos de 2 novas prazas de traballadoras sociais que non dispoñíamos, 2 novas prazas de traballo social, vale, para os servicios de base, tamén dunha educadora social para un proxecto dedicado á intervención de menores con problemas de saúde mental e 2 administrativos de apoio tamén para estes programas. Polo tanto, a aposta é clara para seguir dotando estes servicios e dar unha maior calidade do mesmo. Por tanto, ante isto, dar as gracias, dende logo, ao equipo. E logo aproveito para a seguinte, digo. Digo para a seguinte. Calidade do aire. A seguinte era a calidade do aire do BNG. En este caso, nada, dicir que a Lei 7/1982 do 2 de abril do réxime de bases locales establece que os concellos teñen competencias no ámbito do medio ambiente urbano e no noso caso concreto na xestión e control da calidade atmosférica. Complementariamente o que é a Lei 8/2002 do 18 de decembro de protección de medio ambiente atmosférico de Galicia contribúe a administración local a responsabilidades sobre varias áreas clave como a situación de alerta atmosférica, a potestade de inspección, a revisión de xeradores de calor doméstico, de oficinas e de servicios, así como a verificación e existencia de determinacións mínimas nas actividades potencialmente contaminadoras nas licencias municipais. Ademais, sinala que os concellos deben exercer o control sanitario sobre a industria, as actividades e servicios e tamén o transporte en relación coa administración atmosférica. Sabe que nos, nas liñas de actuación de cara a PEMUS e de cara a todos os proxectos europeos temos recollidas líneas de actuación de cara a isto. Tamén hai que dicir que os concellos con maiores de 50.000 habitantes é cando teñen a competencia en canto ao control do aire, da calidade do aire. E logo tamén dicir que no Concello de Arteixo contamos con 5 estacións de control de calidade do aire que están situadas en Larín, no Centro Cívico de Arteixo, en Sabón, en Pastoriza e en Meicende, vale? Que dependen da Administración Autonómica.
E estas estacións proporcionan os datos horarios e diarios sobre a calidade do aire, especificamente en relación con dióxido de sofre, materia particulada, ozono e oxígeno de nitróxeno, entre outros contaminantes, non? Entón, en Meteo Galicia ou incluso en outras plataformas do Ministerio, Miteco e demais, aí podemos conectar a diario e ver eses informes que son moi variables, non? Que un pouco as indicacións que nos dan os técnicos tamén municipales que se poden consultar a diario e que, que trouxer aquí uns datos, pois a semana que ven poderían variar. Gracias. José Camaño, es las que te corresponden a ti. Vale, procedo. Bos días a todos. En relación co rogo formulado polo PSOE sobre o acontecimento e iluminación do túnel do paseo fluvial de Vilarrodrís, pois citar que entendemos esta situación, que, bueno, nesta época do ano, pois as horas de luz pois van a menos e que se pode producir algunha incidencia nese sentido. Por iso que procedemos a estudiar o tema, tendo en conta que nas inmediacións da ponte non existe alumeado público e que tamén estamos condicionados pois a autorización as preceptivas autorizacións dos organismos. Está aí neste caso Fomento, Augas de Galicia e demais. Pero bueno, vamos a proceder a estudiar esta situación. No relativo á pregunta formulada polo BNG acerca da inundación de portais en Solemar, citarvos que esta mesma semana estivemos ali falando cos veciños para ver exactamente pois, bueno, que se estaba a producir e cales eran as súas preocupacións, e acto seguido pois, tamén enviamos por ali a un técnico para que valorase esas circunstancias e traballase na procura de solucións para solventar esa problemática. Vale? Neste momento estamos valorando as circunstancias e nos vamos a poñer a traballar a ver se podemos darlle salida a ese problema. Xa para rematar, no relativo a pregunta acerca da problemática en Suevos, pois, bueno, citar en relación cas dúas vertentes, a primeira é nos reboses do Areiro, pois a semana pasada tamén tuvemos reunión con Augas de Galicia, que nos dixo que está empuxando, digamos, ese proxecto para acometer esas melloras e que estes reboses se eliminen. E, por outra banda, segundo o previsto, que tiñamos citara xa en pleno anterior, que a finais deste mes iniciarían os traballos para solventar os problemas que hai no vial de Suevos. Efectivamente, firmamos o contrato o pasado día 25 e para a semana firmaremos a acta de replanteo e iniciaránse as obras segundo o previsto. Entonces, bueno, nada máis pola miña parte. Gracias. Sobre el ruego presentado, en este caso por el Bloque Nacionalista Galego, sobre establecer unhas quendas en Sumarte, ¿no? Pues damos por trasladado lo que es el ruego y el próximo Consejo de Administración pues ya debatiremos sobre este asunto. El ruego, en este caso del Partido Socialista, sobre las averías en el lavadoiro de Berroa, ha dado traslado también, en este caso, a la empresa municipal de servicios de Sumarte, para que proceda también a hacer lo que es la evaluación de esa situación, si tiene que hacer la renovación completa de ese tramo para evitar las roturas. ¿Vale? Sobre el tema de la rehabilitación y loita contra la delincuencia, bueno, pues aquí no es de extrañar, siempre en este caso el Partido Socialista hace lo mismo. En el caso que hay una intervención por parte de este Concello, que quiero aprovechar aquí para públicamente pues agradecer el trabajo realizado por la Guardia Civil y también el trabajo realizado por la Policía Local y el trabajo también realizado por los técnicos municipales implicados en después la realización del informe sobre la situación y estado del edificio, en el que han participado desde el secretario técnico jefe de urbanismo, jurídico urbanismo, hay mucha gente implicada que ha permitido que, por supuesto, gracias en este caso que la Guardia Civil ha habido las detenciones y pues de esas detenciones alguna de las personas que vivían allí está ingresada en prisión y que inmediatamente en caso por la actuación de los técnicos municipales y por la policía local ha procedido a tapiar las viviendas, el acceso a las viviendas debido al riesgo de la situación en la que se encontraban, ¿no? La policía local ha estado presente casi 24 horas continuas, aproximadamente durante 7 u 8 días, procediendo a lo que es la actuación
y que, bueno, pues hay que agradecer el trabajo y el esfuerzo presentado allí. Sobre el tema de las ARIs, pues lo llevamos también tiempo diciendo. Como ya se explicou en múltiples ocasións, as ARIs decláranse por resolución da Presidencia do Instituto Galego da Vivenda Solo a petición do Concello. O Concello está a facer o seu traballo, delimitou a ARI discontinua mecendo o petón e se está a espera da aprobación pola Xunta de Galicia. Es unha pena que en las peticiones a la Xunta de Galicia non pusieran la aprobación del ARI, non se dieron cuenta. Unha vez aprobada e cando se disporá o documento do marco para o desenvolvemento de accións de xeito integral, coordinadas ca rehabilitación por parque inmobiliario. Isto terá lugar, seguramente nas próximas datas, a continuación impulsarase a creación da Oficina de Rehabilitación de acordo co aprobado por este pleno. Claro, está moi ben pedir que o Concello faga, pero as ARIs tamén tiene que haber a implicación da propiedade privada. Se os propietarios non queren reformar e rehabilitar as casas, pois aí sí que temos tamén un problema. O Concello axuda, a Administración axuda, pero sen a implicación da propiedade privada, pois va haber un problema. O anterior, o que significa que estes pasos corresponden a unha estrategia de actuación perfectamente desenvolvida e non, en este caso, actuacións esporádicas e puntuais. Este grupo de goberno traballa para ofrecer solucións sustentables no tempo que garanten a mellora do noso espacio público e a calidade da nosa veciñanza. O que se precisa é dunha actuación coordinada. Este grupo de goberno é o que está a impulsar a demanda tamén en colaboración co resto das administracións. En este caso, la pregunta do parque eólico no Porto Exterior, bueno, queremos deixar claro que a postura do goberno municipal que é coherente ca liña trazada respecto deste tipo de infraestructuras tal como se trasladou reiteradamente, non? Primeiro, análisis deste tipo de actuacións compre facela de xeito integral e dende unha perspectiva que considere o conxunto do territorio e as distintas connotacións, contextos e marcos normativos aplicables. Este goberno municipal sempre sinalou que se precisa unha adecuada coordinación das actuacións no eido das infraestructuras e da enerxía e que se ten que ter en consideración o territorio e o seu grado tamén de transformación. A que nos referimos co anterior? A que non só se ten que avaliar a disposición dos aerosenadores, senón tamén as liñas de evacuación, as infraestructuras subsidiarias, en o que o seu conxunto sexan tamén aceitadas ao territorio onde se pretende emprazar, non? O Porto Exterior é unha gran infraestructura. Gustará máis ou menos a súa implantación ou ubicación ali, non? Pero xa transformou o territorio e está a catear unha actividade portuaria e industrial, ademais de tamén de traer novas infraestructuras como o acceso ferroviario ou acceso por carretera. Que quere dicir? A implantación do porto xa xerou moitísimas afección ao propio territorio. E máis, xa non é a implantación dos muiños eólicos no ámbito transformado do Porto Exterior e que moito máis preto dos veciños do Porto de Suevos vai a instalarse toda a infraestructura da refinería Repsol, co almacenamento dos distintos depósitos de gasóleo, gasolinas e todo o que conleva deste desenvolvemento. E tamén preto das vivendas de Suevos, do Porto de Suevos, van a estar seguramente a Maltera. Tamén preto, máis preto que os aerogeneradores, vai a estar o que é o proxecto do tema do hidrógeno e a produción de amoníaco. É dicir, é verdade que esa é a planificación e a actividade para a que se creou o Porto. Non se pode obviar, non? Atendendo o noso territorio, coincidiremos que compre preservar as zonas naturais e rurais e tratar de conter os novos desenvolvementos que expandan a transformación do territorio. O Concello de Arteixo, de acordo co anterior, cumprindo co procedimento e co marco aplicable e xa en anteriores experiencias o levamos facendo, o que vai a facer é presentar os informes medioambientais e urbanísticos. O Concello o que ten que facer é presentar os informes técnicos, tanto medioambiental como urbanístico, para dar a debida atención á solicitude formulada polo órgano sustantivo que é a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia. Quen é quen informa? O Concello ten que presentar os seus informes. Nos informes técnicos ponse de manifiesto que o Porto Exterior xa é unha infraestructura existente de primeiro orden. Está capacitada para aloxar as instalacións industriais, as instalacións enerxéticas, sempre en cando se asusten ao que é a normativa. Ademais, isto non é como un caso
como nos hemos enfrentado, como o Parque Eólico do Carboeiro, preto de aquí, o Picoto, Pedra Queimada ou o que é a tramitación da liña de evacuación do Parque Eólico de Monteagudo en Carballo. Aquí, a construción dos eólicos e a liña de evacuación vai toda soterrada. E tamén unha cousa que é moi importante é que a implantación deste parque eólico non fai ningunha expropiación, ningunha expropiación, e que ten tamén presentadas distintas medidas medioambientais. Por último, claro, entendemos que, esperemos que non sexa así, pois a actuación sempre que fai o Bloque Nacionalista Galego de que eólica sí, pero non así. Porque se tamén, se non pode haber a eólica nas zonas máis protegidas e tampouco pode haber a eólica nas zonas industriais nun porto exterior que vai ter unha refinería ao lado, pois, claro, xa é o non por o non, que xa non é nosa maneira de actuar. Por último, o que compre ler tamén ben os documentos sometidos á exposición pública e ler ben. É moi importante interpretar ben e, sobre todo, non mentirse á veciñanza. Non o digo que fagades vos, Isto xa é habitual, xa estamos moi acostumbrados, porque, claro, hai alguén de maneira interesada, deliberada, que, bueno, que traslada é que isto é para un lucro, para vender enerxía Inditex. Non. Inditex, ademais, está así, na primeira páxina do proxecto de execución, indícase literalmente que o obxectivo final é autoconsumo colectivo entre Inditex e a autoridade portuaria con excedentes, abundando na cuestión do anexo número 3 do estudio de recurso económico eólico de autoconsumo. Casi 80-90% é para consumo propio de Inditex. Hai un 10% que yo traslada o que é o porto exterior. Un 10%. E o único que fai Inditex é que cando pola noite non teña ese consumo ou o porto non teña ese consumo, a enerxía, a electricidade xerada, tense que evacuar. Non se pode quedar. Sí, é 80, entre 80 e 90. O pon, de verdad, o anexo 3, estudio de recurso eólico e autoconsumo. Isto é unha instalación de autoconsumo para, neste caso, pola situación e o traballo que fai Inditex do descarbonización e ir ao consumo de enerxías renovables. É dicir, que é prácticamente autoconsumo. Si que hai unha parte que lle venden ao puerto, que o puerto a destina tamén pois, o tema do hidrógeno, do manueco verde, é dicir, a desenvolver a súa faceta de Greenport, e logo, pola noite, que é o que din, pola noite, se non hai consumo e os molinillos están funcionando, teñen que verter a rede directamente. Non é a rede, non é que sexa a Naturgy, a rede. Claro, igual, e a máis, sí, pero probablemente aquí, nese sentido, pois ese pico que é menos dun 10%, claro, o verter a rede ten un precio que lle paga, en este caso a comercializadora, ridículo. Porque aquí está establecido que, neste caso, Inditex lle vende ao porto exterior en valor de produción que creo que é 0,35 euros, non? Se o megavatio hora está a 100, 35 euros megavatio, o que é o porto que é o que eles estiman valor de coste. Pois verter o excedente á rede, neste caso a comercializadora ou distribuidora, lle paga o 10% desa cantidade. É dicir, Inditex en ningún momento fai esta instalación para, neste caso, vender a súa enerxía. O que fai é para autoconsumo propio e ter, neste caso, unha instalación que sexa unha referencia e que, neste caso, pois, eles teñan totalmente unha produción sostible, non? Mira, só me queda o tema das denuncias dos sindicatos. É unha pena que non esperaran os sindicatos, neste caso, para enterarse. E o que dixen anteriormente, xa sei que non vai valer para nada o que vou dicir, pero, bueno, vamos a trasladar, neste caso, os distintos informes sobre a situación existente, porque, de verdade, hai que escoitar as dúas partes. Hai que escoitar a dúas partes. Se vostedes len o informe dunha parte o informe de outra parte, vanse botar as mans á cabeza. Eu entendo que
a atitude do Concello, en este caso dos representantes dos partidos, non é tomar partido interesadamente por alguén, senón que ver o desenvolvemento dos acontecementos, en este caso ter un criterio propio para decir, non? Que quero dicir con isto? Que quero que quede tamén constancia, que quede reflexado pola pregunta feita polo portavoz do PSOE. Pois mira, que hai unha solicitude da Alcaldía Presidencia pola que se chama ou se precisa o apoio ao asesoramento o servicio de prevención deste Concello. Servicio de prevención, De verdade. Tamén pido un respeto ao servicio de prevención deste Concello, non? Se remite, neste caso, unha solicitude da CIGA con data 9 de setembro. Da CIGA entra por registro expoñendo graves riesgos de seguridade no servicio de LISE. O 9 de setembro, non? No relativo a este asunto, e sen perxucio de actuacións posteriores, se comunica e tense realizado polos responsables do servicio o meu coñecemento como autoridade superior e con asesoramento legal se pediu o seguinte, non? Que o mesmo día 4 de setembro se solicitou á empresa que xestiona os vehículos, ou que xestiona os camións, un informe sobre respecto aos supostos desperfectos, non? Tense cursado tamén, por parte da Alcaldía e do Servicio, a orden de alquilar un novo vehículo. Un novo vehículo, dada esta situación, xa tendo 2 vehículos. É dicir, é para unha situación extrema cando o segundo vehículo poda estar averiado. Un vehículo de sustitución de outro vehículo. É incumplimento, é igual. A má brevedade para que se poña a disposición do servicio. Ordéase tamén o Departamento de Persoal e Recursos Humanos que se dé traslado deste expediente tamén ao Comité de Seguridade Laboral do Concello, non? Reunido o 4 de outubro. E se ordea tamén o Departamento de Persoal que, unha vez tramitado que é o expediente do presuposto, do capítulo 1 do presuposto, se prepare a elaboración, a negociación dun regulamento específico de funcionamento do servicio das condicións laborais do mesmo, non? Para que, con toda a sinceridade o digo, para que, polo menos, igual que na policía se establece un cuadrante, polo menos que se poda chegar a un acordo das vacacións. Porque é imposible chegar a un acordo das vacacións. Non pola nosa parte, non por, en este caso, o que se podía decir á empresa, polos propios traballadores. É imposible. É imposible chegar a un acordo das vacacións. Sí. Bueno, moi boas a todos, simplemente polo tema das vacacións. O tema das vacacións foi tratado nunha mesa xeral, e na mesa xeral se chegou a un acordo que iban ter unha reunión os traballadores, empresa e un representante sindical de cada sindicato con representación no Concello. Se celebrou esa reunión, se lle dou a posibilidade, sobre todo desde o servicio, máis do Departamento de Recursos Humanos, de que a escolleran por semanas, por quincenas, por 3 semanas ou por mes completo. Quedaron de darnos unha resposta fai 4 meses, ninguna. É así, e non quero falar máis, é así con todos os problemas que din que hai. O capataz ten un informe que calquera de vostedes lo deixamos ver sin ningún tipo de problema, de 500 follas. Non dixen 5 ni 50. 500 follas da persecución que lle están facendo a él, ao capataz, ao representante directo do servicio. O que fai os cuadrantes ao capataz. O que organiza o servicio ao capataz. Non sei como esa persona pode estar en pé traballando o día de hoxe. Pois ten un informe feito para intentar defenderse de todo eso de 500 follas que o podedes ver. Tedes que ter paciencia, pero podedes verlo. Nada máis. Sí que por eso convidaría, neste caso, os grupos da oposición a que, de verdade, primeiro lean e despois se fan a súa opinión. Pero primeiro, por favor, leer, porque igual que o escrito presentado pola CIGA pode conter cousas e actuacións que hai que remediar, arranxar ou poden ser preocupantes, o escrito por parte tamén do encargado do servicio, que é un traballador máis,
ten a mala sorte de non pertencer a un certo sindicato, ten a mala sorte deso. Simplemente esa situación que se dá, que volvo a dicir, sí que tamén se está, neste caso, co tema de activar o protocolo de acoso laboral, se solicita tamén, o que decía o meu compañeiro Pena, se ha solicitado o servicio aos propios traballadores unha proposta do cuadrante rotación de vacación. Mira, é tan injusto, e xa sei que a política, isto eu teño moita experiencia, que digan que nós cortamos a posibilidade de elegir as vacacións aos traballadores. É injusto, porque é unha mentira tan grande onde desde aquí se trasladou de que organícese entre os traballadores os 15 días que poden eles poder decidir libremente e decidan vostedes os 15 días. É injusto completamente todas esas actuacións que hai. Perdona, alcalde, de hecho, se amplían las vacaciones hasta el 31 de marzo por necesidades del servicio para que ellos puedan disfrutarlas. No ellos, sino todo el... Vale, termino. Los del ayuntamiento. Mira, con todo o exposto anteriormente, en a vontade do máximo cumprimento das obrigas en que materia preventiva corresponden á empresa ante calquel risco de seguridade e saúde das persoas traballadoras, seguridade, higiene industrial, vixianza, ergonomía, psicoloxía, solicito o Servizo de Prevención desta Administración, primeiro, que nos asesoren sobre as actuacións e medidas polo que agora adoptadas, así que propoñan calquera outra que consideren procedente, inclusive sendo non obligatoria legalmente, pero sí recomendable ao xuízo do profesional de prevención, e que consideren a necesidade ou non dunha urxente actualización da avaliación de riscos do servicio e nos postos de traballo e as medidas preventivas implantadas calquera outra actuación preventiva que consideren oportuna. E nós aquí temos que facer o exercicio de máxima prudencia, pero neste sentido non podemos aguantar e continuar sempre e soportar todas as mentiras. Aquí hai unha situación clave que se dá, que dende hai uns días se ha despachado a proposta, neste caso, da letrada municipal, que é a instructora dun expediente disciplinario por unha presunta agresión dun sindicalista da CIGA con outro traballador do servicio. Hai trasladada la propuesta de la letrada municipal como la instructora de un expediente disciplinario por una presunta agresión de un sindical representante de la CIGA del servicio contra otro trabajador del servicio. A partir del traslado de ese expediente se han producido una manifestación abajo y se han producido lo que es una concentración o han venido aquí a lo que es el salón de plenos. Este grupo de gobierno, este concello, en este caso, este grupo de gobierno que está gobernando, este alcalde, ante la denuncia o la posible presunta agresión entre trabajadores, si no adopta ninguna medida, lo estaríamos haciendo mal y no mereciéramos estar aquí en este caso. No quiere decir que el expediente se tiene que instruir, por supuesto, y tendrá un resultado o unas connotaciones. Y, oye, ya eso ya es una cuestión de la instrucción, pero ante la presunta denuncia de una agresión en un servicio, si el Concello de Arteixo, si en este caso este grupo de gobierno, el servicio no hace nada, entonces es que la situación es que no merecemos estar aquí. Procedemos a levantar la sesión.